todos. Celebramos el pleno municipal martes 30 de junio de 2026. Punto primeiro da orde do día. A aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior, que foi a sesión plenaria ordinaria celebrado o día 28 de maio de 2026. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto segundo. Reposición a situación de disponibles dos créditos orzamentarios correspondentes a actuacións do Plan de Actuación Integrado Arteixo en Positivo, financiadas con financiación afectada do FEDEREDIL mediante a súa imputación provisional a senda financiera asignada a resultas da selección formal de operacións e da formulación e sinatura do DECA. Sí, bo día a todos e a todas. A verdade é que este proxecto, este plan, sempre nos pareceu moi acaído e que, bueno, pois, entraba dentro das normas, por decirlo así, da Unión Europea e, por tanto, vimos desde sempre, desde o inicio, desde os primeiros plenos alá polo ano 24 xa, falábamos de que era un bo e un documento moi completo, non? E que valía non só para o presente, senón tamén para o futuro de Arteixo. Por tanto, bueno, aínda que hai remodelacións por culpa de cantidades e hai que axustar, pois entendemos que é un Arteixo en positivo, nunca mellor dito. Por tanto, o noso voto vai ser a favor. Sí, bueno, isto non deixa de ser un axuste ou un documento que se ten que ir pois, pouco a pouco pois, configurando con respecto pois, a aquela utilización que vamos a facer destes fondos europeos de cara pois, ás obras que vamos a realizar. Estamos falando de 6,5 millóns de euros de orzamento da Unión Europea, que creo que son moi positivos para o noso Concello. Xa dende o inicio, recordo como decía Xurxo, cando se falaba, buscábamos a fórmula de ir ás primeiras fondos DUSI e este tipo de cuestións. Eu creo que simplemente tamén agradecer pois eso, ese cambio de actitude por parte da Unión Europea derivado deste goberno central de España, de esa solicitud de que se ampliaran pois, os fondos europeos e todos estes plans de recuperación que chegaron gracias a esa negociación e que supoñen nada máis e nada menos que Arteixo vai a aproveitar 6,5 millóns de euros de orzamento que evidentemente nos dan para financiar moitas actuacións. Eu leía, non sei se foi esta semana ou a semana pasada, como o alcalde decía que a ver se algunha cousa do Estado pois lle viña ben a Arteixo. Son moitas obras nos últimos anos, en do ano 19, que se están financiando en Arteixo gracias pois, a fondos europeos negociados polo goberno do Estado e, polo tanto, creo que estes 6,5 millóns de euros de presupuesto que nos insuflan Arteixo son moi positivos e que sigan vindo, non? Esperemos que non cambien a tendencia da Unión Europea e se volva pois, a reducir pois, a inversión que fai nos países membros. Bo día a todos e a todas. Pois ben, o Concello de Arteixo aprobou a Axenda Urbana e Rural no Pleno de Corporación, en sesión celebrada o 27 de febreiro do 25, aprobou o Plan de Actuación Integrado, con un orzamento de gasto de 15 millóns de euros, acordando solicitar unha axuda FEDER por importe de 9 millóns de euros. Mediante a resolución de 16 de xaneiro do 26, a Dirección Xeral de Fondos Europeos estableciu unha senda financiera FEDER asignada de 6.547.000 euros, unha tabla rasa para varios concellos, minorando ese importe dos 9 millóns. Cunha taxa de cofinanciación do 60% e unha inversión pública correspondente de 10.912.000 euros. Non obstante, dita consignación orzamentaria non equivale
a crédito disponible, xa que todavía non se tramitou o procedimento de afectación financiera e de senda concedida a actuacións concretas. O que traemos hoxe a este pleno é unha serie de actuacións que non suponen un importe ese dos 6,5 millóns de euros, senón algo menos, e trátase de poder habilitar ese crédito e proceder á execución das mesmas durante este ano 2026. Trátase de obras que considera este equipo de goberno moi importantes, son as obras das repúblicas, cunha fondos FEDER de 420.000 e recursos propios do municipio de 280.000. No mesmo punto se encontra a travesía do Seiro, con fondos FEDER de 420.000 e recursos do municipio de 280.000. Está tamén unha mellora na seguridade importante, tema de tráfico de sensores, cunha aportación do Concello de Recursos Propios 86.000 e fondos FEDER 129.000. E está tamén a elaboración da estrategia verde, que é necesaria tanto para o plan que estamos a desarrollar e que se vai aprobar, como para estes fondos. A estrategia verde corresponde cun gasto plurianual, imputable ao 2026 57.000 euros e imputable ao 2027 65.679. Todo de acordo con vos que é positivo, que a Unión Europea nos achegue fondos, tal, pero si é verdade que debería de, o que vostedes sempre nos achacan a nós de falta de planificación e cousas desas, o Estado debería ter unha planificación pois acorde a estas situacións, dado que ainda non se sabe cando nos van facer o abono, exixe un porcentaje de execución elevado. No caso de Arteixo, porque moitas das obras xa foron comenzadas e van ser executadas, pero concellos que dependan realmente desa aportación, hasta que cheguen os fondos europeos, hasta que se ingresen na conta, non poderían facer absolutamente nada. Ese é o que voto eu un pouco de menos. Nada máis. Bueno, es muy importante aprobar este caso la reposición de créditos dentro de lo que es el proyecto y el programa de los fondos EDIL que nos concedieron, ¿no? Afecta también a obras importantes y totalmente necesarias y altamente demandadas, como puede ser la financiación para la humanización de las repúblicas. Yo creo que es un proyecto que requiere también su tramitación, licitación, toda su maduración, ¿no? También importante lo que es el proyecto de la humanización de la travesía do Seiro. Es decir, el Concello pues, lleva en este caso pues, años y años trabajando en, primero, yo lo digo abiertamente, ¿no? Es, aquí los fondos europeos no son fondos del gobierno. Los fondos europeos son fondos de todos los ciudadanos de Europa. Indistintamente del gobierno que esté gobernando, es un dinero que reparte Europa para, en este caso, proyectos tractores y proyectos un poco que signifiquen mejorar la calidad de vida de los vecinos. La presentación por parte del Concello de Arteixo a estos fondos europeos, Europa no te los da por dar. Europa lo que pide es que presentes una candidatura, que hagas una agenda urbana, que hagas un proyecto. Hay muchísimo trabajo detrás, muchísimo. Y quiero también aquí, en este caso, para aprovechar y agradecer el trabajo a muchos de los servicios que están implicados en la consecución de estos fondos. Probablemente seamos de los ayuntamientos, si no el primero, de los ayuntamientos de nuestra entidad de población que más fondos europeos hemos recibido, más de 24 millones de euros en los últimos años. Más de 24 millones de euros. Todos los proyectos, en este caso de estas subvenciones, presentados en concurrencia competitiva. Tenemos que competir, nos tienen que valorar, nos tienen que puntuar.
y la consecución de estos 24 millones de euros lo que respalda pues, es el trabajo que llevamos haciendo muchos años desde este grupo de gobierno. Creo recordar que anteriormente, en lo que era la senda financiera de Europa, pues, oye, había como un reparto de fondos, pero no había una concurrencia competitiva. En este caso sí que la hay. Proyectos como la anterior EDUSI, los EDIL, el PERTE, Proyecto Londra. Es más, esta misma semana, ayer, hemos recibido 1,8 millones de euros de fondos FID, que es de fomento de innovación. Que estos fondos solo optaron 4 consellerías y un concello. De toda Galicia, un concello se presentó. Y en este caso, que fue el Concello de Arteixo, con 4 consellerías. Fijaros en la dificultad de presentar un proyecto en donde al final se le adjudican a fondos a 4 consellerías que tienen una estructura de funcionamiento y un personal técnico superior al que podemos tener nosotros, y hemos tenido en este caso pues, el resultado de 1,8 millones de euros. Vamos a seguir trabajando en esta línea para seguir optando a conseguir más fondos europeos, a seguir haciendo más actuaciones, a seguir transformando el Concello de Arteixo y, como decía la reposición de los fondos, y sobre todo trabajando por un Arteixo en positivo, que yo creo que la transformación de Arteixo en los últimos años es una transformación positiva y muy valorada también por los vecinos. Procedemos también a la votación. ¿Votos a favor? Punto terceiro da orde do día, corrección da adenda ao convenio de colaboración entre a Consellería de Economía e Industria, Augas de Galicia, Autoridade Portuaria da Coruña, Xestión do Solo de Galicia Xestur e o Concello de Arteixo para a execución da actuación Novo Colector Interceptor Suevo-Bens. Sí, bueno, bo día a todas e a todos. Sabemos que se trata de unha obra fundamental e vital para Arteixo, tanto para Arteixo como nomeadamente para a veciñanza de Suevos, algo que foi longamente demorado e que felizmente parece encaminhado. Entón, agardemos pois que estas obras de canalización aceitadas rematen de vez, con todos os problemas que hai de verteduras, de destrozos de estradas, etcétera, etcétera, etcétera. O que se modifica hoxe é unha adenda que non influye no montante global, tanto o que aportan as distintas administracións como o que aporta o Concello de Arteixo en cantidades, senón con respecto ás anualidades e ao requerimento de unha das partes. Entón, por suposto, imos votar favorablemente. Gracias. Sí, simplemente creo que isto ven única e exclusivamente porque ao final pois o propio Consello de Ministros pois mete os fondos que viñan por parte do Ministerio da Autoridade Portuaria para este convenio e, por lo tanto, pois non hai máis cambios que os que aquí pois se establecen coas aportacións tanto de Xunta de Galicia como de Autoridade Portuaria, é dicir, o Consello o Estado, como o Xestur e o Concello de Arteixo. Bueno, aquí también decir, un poco en continuación, en coordinación con la aprobación del anterior punto, pues conseguir 2.800.000 euros y en este caso implicar a 5 administraciones, pues ha sido muy complejo, muy difícil también de gestionar. Hubo que, vamos a decir así, pelear, discutir, consensuar, colaborar y creo que también es una de las mayores inversiones en saneamiento del Concello de Arteixo en los últimos años, sabiendo la problemática que hay en el arenero de Suevos. Y esperemos que ahora con la terminación de esta obra, pues toda esa problemática pues se resuelva. Pero vuelvo a decir,
Sestur, Consellería de Industria, Autoridade Portuaria, Concello de Arteixo, Augas de Galicia, en un proyecto con una ejecución de 2.800.000 euros. Esto es un trabajo brutal de coordinar a todas las administraciones, de solicitar, de pedir, de trasladar la necesidad de tener que hacer y ejecutar esta obra, una obra con una gran dificultad, vamos a decir, no es que sea una gran dificultad técnica, pero sí una gran dificultad de ejecución, sobre todo por la situación de la extremada roca que había en la zona de la carretera. A día de hoy, la carretera de Suevos-Sabens ya está abierta. Tienen que terminar, creo que hay algún punto que tienen que terminar, sobre todo de instalación, y sobre todo lo que más nos, vamos a decir así, nos interesa, nos preocupa a todos, que seguramente pues en ver cómo funciona la incorporación de este arenero con esa tubería de amplio diámetro que va a ir a lo que es la Dar de Bens, principalmente en el próximo invierno, ¿no? Este invierno ha sido un invierno malo, bastante malo, con mucha cantidad de agua. Se ha terminado o se está terminando la colocación o los últimos tramos de lo que es esta tubería. Y lo vuelvo a decir, quisiera también aquí pues agradecer a los técnicos municipales implicados en este proyecto, pero bueno, aunque hubo momentos tensos, difíciles, de mucha discusión, pero bueno, también hay que agradecer en este caso la colaboración económica y técnica de Sestur, Consellería de Industria, Autoridad Portuaria y Augas de Galicia unidas al Concello. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto cuarto da orde do día. Proposta de modificación das bases reguladoras de subvencións para asociacións de veciños destinadas ao fomento da convivencia. Sí, vaya, traemos aquí, ou estamos no punto en que imos falar da modificación das bases reguladoras das subvencións para asociacións de veciños destinadas ao fomento da convivencia, como dixo o secretario. Eu xuraría que isto trouxemos e falamos del o mes pasado. Por que? Acaso estaba mal? Non sei se vostedes viron o vídeo do pleno do mes pasado neste punto. A verdade é que deberían pedir perdón porque todo o que ali dixeron. Deberían pedir perdón. Traen aquí esta modificación porque, ao fin e ao cabo, como digo o secretario no seu informe, evita un fraude de lei na concurrencia. E incluso, modificando isto, todo o que lle podimos desde o BNG no noso argumento, nin se molestaron en consensuar nin embarallar nada. Nos pedíamos que foran claros na partida que se corresponde aos cartos que había neste orzamento e a posibilidade de incluso de adiantar a subvención a estas asociacións. Nos falábamos o mes pasado de que se adiantaran os cartos precisamente porque xa non só as asociacións e as persoas que as compoñen traballan arreo para a convivencia coa súa parroquia, senón que, ademais, moitas veces teñen que poñer cartos. E vostedes falaban como se a xente destas asociacións fose irresponsable. Bueno, lles facemos un favor porque non se vayan a endeudar. Pero, por favor, adiántenlle os cartos. Adiántenlle os cartos. Se unha solicitude está aprobada, pois non fan nada de máis pois adiantando esses cartos. E voulles dicir, este adianto de cartos, vostedes votaron que sí nunha moción no mes de marzo, pero no mes de maio xa opinan de outra maneira. Eu eso sí que non o entendo. Por tanto, o noso voto vai seguir sendo o da abstención, como votamos o mes pasado, porque, ao fin e ao cabo, pois un avance que podería ser para estas asociacións e a súa xente que traballa e traballadora, perde o tempo
e os seus, moitas veces, cartos e de convivir coa súa familia após da súa parroquia. E aínda por riba moitas veces teñen que poñer cartos. Por tanto, o noso voto non vai, aínda que se modifique este punto, non vai ser a favor, senón vai ser o da abstención. Sí, decía Xurxo que hai que ser xusto e pedir disculpas. As dúas cousas. Eu creo que se debería de pedir disculpas despois das cuestións que escoitei eu aquí, porque tamén hai que ser xusto, Xurxo, isto se fai, como o informe, porque este voceiro, este grupo, presentou un recurso de reposición á línea de axudas na línea do que eu expresei aquí no pleno do mes pasado, que decía que se estaban incurrindo en cuestións de gravedade e que se estaba intentando modificar sobre a marcha unhas bases que non cumplían. Eso que dixe aquí. Aquí había un sistema que funcionou durante anos no cual se establecían unha serie de baremos e as asociacións podían todas ir ao concurso, é dicir, pois, tían tantos puntos por asociados, tantos puntos por ter mulleres na representación, tantos puntos polo que colaboraban cos concellos. Iban sumando puntos e levaban unha cantidade nunha concurrencia competitiva entre todas as asociacións. De repente aparecen unhas bases nas cuales se eliminan todos este tipo de baremos, se dice que se van a repartir os cartos e que no caso de que nunha parroquia haxan dúas asociacións que concurran á línea de subvencións, unha delas vai quedar fora, excepto as parroquias, decía ali, de Arteixo, de Loureda, xa non me acordo exactamente se era Arteixo, Loureda, Morás e Meicende, como se fora unha parroquia. Isto é a realidade do que se presentou aquí, que incurría en todo tipo de irregularidades. Eu advertino aquí, sen retirade o que presentades, e presentade o mes que ven, porque hai cuestións que se están facendo mal. Ben, aquí está, se contestan desta maneira ao recurso de reposición que presentou este voceiro e que ven, evidentemente, no informe que acompaña a este expediente. De todas maneiras, xa o dixen na comisión, sigo entendendo que non se está a levar a cabo a concurrencia competitiva tal como se debería levar. Aquí había un sistema de puntuación e agora o que se vai establecer é simplemente que na línea 1, porque esta subvención ten dúas líneas, unha de eventos e outra para realizar máis charlas, outro tipo de cuestións, e ao final o que establecemos agora con o novo sistema, o que ven hoxe aquí, é un reparto directamente por eventos. Ti faz un evento, depende do número de asistentes que teñas ao evento, te dan unha cantidade específica, 2.000, 4.000, o que sexa. Eu creo que, de outra forma, se premiaba máis cuestións tan importantes como as que decía antes, que fai a asociación, que fai durante todo o ano, como está constituída. Eu creo que era máis unha concurrencia competitiva, eu creo que máis sana que simplemente un reparto de fondos por eventos. A parte que se van a consumir, evidentemente non vai a quedar nada para a liña 2, porque tamén as subvencións di que primeiro se dan para a liña 1 e se non queda nada, xa non hai nada para a liña 2. Iso tamén é unha cuestión que o Concello non prima para que, de alguna maneira, tamén xurdan por parte das asociacións de veciños outro tipo de actividades que tamén poden ser positivas máis aló de cuestións que eu creo que tamén son positivas, como a pura convivencia de facer unha comida, cun baile, este tipo de cuestións. Eu creo que dentro do Concello deberíamos primar tamén que se fixeren outro tipo de cuestións máis alá de todo isto. E, polo tanto, dentro do noso grupo, decir, que o texto que pon aquí non é certo, non sei onde se sacou aquí, porque o recurso de reposición está aquí, ou está registrado, e eu non dixen o que pon aquí, dicindo que nós criticábamos o sistema de concurrencia competitiva cando había empate entre dúas asociacións. Non, eso non é o que pon as miñas, ao revés, nós decimos que non pode existir eso, pero, bueno, é igual. Ao fin e ao cabo, vostedes corrixen algo que fixeron mal. Non volvo a repetir, me gustaría escoitar por lo menos unha disculpa simple, dicindo que teña razón en algo de todo aquilo que propuxen, porque senón non estaría isto aquí hoxe. E volvo a repetir que creo que deberíamos devolver o sistema dun sistema de puntuación que primase que as asociacións tuvesen que demostrar máis alá de que un evento teña 2.000 personas ou 2.500, senón que fan como se organizan e deixar tamén algo para que haxa innovación e que aparezcan tamén outro tipo de actividades de fomento da convivencia que creo que tamén que son importantes, nada máis.
Bueno, pois, efectivamente, estas bases viñeron no pleno pasado, de maio, que poderían quedar aprobadas. É verdade que aquí se hai que pedir algunha disculpa, non temos ningún problema en desculparnos ao respecto. Foron malos entendidos porque estas bases se trataron na Xunta de Voceiros, se trataron na comisión informativa e, polo tanto, era unha aclaración en canto a si optaban todas as entidades veciñais a estas bases ou se non optaban. En este caso, temos dende o ano 2017 que se veñen ofrecendo estas bases, nunca houbo ningún problema ao respecto, nunca quisemos limitar a ningunha entidade veciñal, todo o contrario. Pois en este caso, si era confuso o que pasou no mes de maio, pois pedimos disculpas. Efectivamente, o voceiro presenta un recurso e en este caso modificamos o que ten que ver co tema das entidades beneficiarias, se non quedaba claro no pleno anterior e non chegamos a un acordo en ese mesmo pleno, e aí entón o que se introduce pois é de xeito expreso a técnica do levantamento do velo, é dicir que inadmitir as solicitudes presentadas por asociacións que pola súa composición constitúan unha duplicación de asociacións xa constituídas. É dicir, en este caso detectabas en algún momento que podería haber entidades que poideran ser os mesmos membros e con mesmos proxectos, e iso si se quería evitar. Si desta maneira agora queda máis claro, porque se especifica no artigo 5 as entidades beneficiarias no que pon en aplicación o principio de levantamento de veo coa finalidade de evitar a utilización instrumental ou fraudulenta da personalidade xurídica asociativa, non poderán obter a condición de beneficiarias aquelas entidades respecto das cales se aprecie de forma motivada que constitúan unha duplicidade artificial, continuidade encuberta, interposición ou fraccionamento dunha mesma realidade asociativa. E podería seguir lendo. Esta era a aclaración que queríamos facer, porque, dende logo, o noso goberno do Partido Popular non ten dúbidas que quere favorecer a todas as entidades veciñais, porque o vimos facendo dende o ano 2017 con máis de 244.000 euros. Pero desta maneira, bueno, os traemos aquí e as aprobamos. Efectivamente, son dúas liñas, como xa dicíamos, vamos a seguir cos mesmos criterios, e en este caso, en canto ás concesións, as actividades de 50 a 300 participantes poderán levar 4.000 euros, as actividades de 301 a 600 participantes 8.000 euros, de 601 a 999 participantes 14.000 euros e con máis de 1.000 participantes poderán levar hasta 20.000 euros. Polo tanto, vamos a seguir apostando por esas dúas liñas. É certo que as entidades, por a trayectoria e a experiencia que temos, efectivamente, están solicitando máis a liña 1, que son os programas de actividades que favorecen a participación entre a veciñanza con actividades de animación e fomento da convivencia, e menos nesa liña 2 que tamén financiamos actividades de formación, saídas ao entorno municipal, promoción da participación social, da convivencia. Polo tanto, o que queremos é favorecer a creación deses espazos e eses encontros veciñais, non? E aquí realmente o que agradecen, que falaba antes Urso incluso de si adiantábamos as cantidades, probablemente sexa máis un persuicio para as entidades que un beneficio, Urso, porque o falamos en ocasións con eles e realmente logo, en moitos casos, non poden justificar esta subvención e teñen que devolver. Polo tanto, se financia un 80% das actividades, que as entidades xa están acostumadas a esta forma de traballar, e unha vez se justifica, se lle abona esa cantidade. Vale? E en canto a partida, era que tiñamos 75.000 euros, está dotada esta partida económica para honorarios de proxectos técnicos, para publicidade, para aluguer de carpas, para instalacións eléctricas, animacións infantís, baños, música, animación, toda esa xestión que lle ocasiona todas esas dificultades ás entidades. E en canto a liña 2, financiamos honorarios de obradoiros, cursos, gastos de transporte, entradas a museos, campañas divulgativas, e o que restamos foi, o que eliminamos foi deso das entidades beneficiarias, o artigo 5, o que comentaba Martín do tema das parroquias, de que si viñan Loureda, Arteixo, todo se eliminouse por si creaba algún tipo de confusión.
E logo tamén Surso comentaba así a claro o tema da comisión, que en algún momento tamén falaba se viña, e sí que ben recollido a comisión avaliadora, non? Que en este caso son os dous técnicos do Concello, máis o concelleiro ou concelleira responsable, en este caso, deste área en quen se delega. E, polo tanto, esperamos que en esta ocasión quede claro, porque levamos apostando por esta subvención dende o ano 2017, como digo, con un importe de máis de 244.000 euros, e agilizaremos o máximo posible para que podan solicitalos ás asociacións. Gracias. Sí, a min asómbrame cando a concelleira portavoz do Partido Popular di o que deben ou non deben facer as asociacións. Porque xa lles di o que lles resulta mellor ou máis favorable para eles. Deixen que pensen por si mesmos. E non nos traten como irresponsables. Si eles deciden solicitar un adianto, iso é porque eles o deciden. Non, pero vostede dea esa posibilidade. Dea esa posibilidade. Pódolles decir que é mellor que lles adianten os cartos que teñen que pedir cartos a un banco, como algunha asociación xa fixo, para iso mismo, para esas mismas actividades. Por tanto, non veña aquí dicindo que teñen que facer as asociacións. Dé a posibilidade de que as asociacións decidan que son maiores de idade, son xente responsable, que non só aportan o traballo, que aportan o tempo dedicándolles ás súas parroquias. Non fagan que teñan que aportar cartos aínda por riba. Isto é o que lles decimos, o que lles dixemos na moción presentada en marzo, e que vostedes aprobaron, pero que no do mes de maio esquecéronse dela. Sí. Isto é como pido disculpas, pero casi non as pido. Que non é, o problema non é ese. Eu creo que é simplemente decir que cando alguén advirte dun erro fragante sobre algo que se está procedimentando mal, eu creo que se debía de escoitar, porque nada costa esperar cando se dice, oye, retirar iso do orden do día porque está mal, eu creo que hai este error. Eu creo que antiguamente se tiña máis tal hora da sensación de non querer nin tan sequera ceder ante o que é evidente. A evidencia é que, volvo a repetir, non hai criterios obxectivos para valorar as líneas de subvención. Simplemente hai un reparto de cartos por número de participantes en eventos. Eso é unha realidade que creo que non está ben, porque antes sí que había unha serie de criterios obxectivos que establecían un sistema de puntuación. Calquera pode acceder ás bases destas líneas de subvencións dos anos anteriores e ver as actuais. Xa non vou entrar nese tipo de cuestións que vostede di que tuveron que corrixir porque evidentemente incumplían a lei, o sea, era fragante o que estaba a pasar. E logo, o que me refiro é a liña de subvencións establece que os fondos se dan primeiro para a liña 1. Se para a liña 1 consumen os fondos que hai, xa non hai liña 2, é o que pon aquí. Entonces, ao final, deixamos de poder fomentar que as entidades veciñais fagan algo máis que comilonas. Eso que digo eu, que está ben e a todos nos encanta e nos gusta que as parroquias fagan comidas de convivencia, con baile, estas cosas. Claro que sí, por suposto que sí. Pero non fomentamos que fagan outro tipo de actividades como vostede di, porque se consume toda a liña 1 consume absolutamente todo e ten prioridade sobre a liña 2. E creo que debería de ser máis aberto, porque tamén está outro tipo de fomentos de convivencia, como decía vostede, actividades, charlas, viaxes e outro tipo de cuestións que non sexan únicas exclusivamente comilonas. Sí, bueno, a verdade é que Surso, que me digas que estou dicindo tema de irresponsables que decidan eles, a ver, eu non dixen en absoluto nada diso, nin quero que este espazo e este momento e este punto no que traemos as bases para as axudas veciñais se convertan en algo negativo, porque non lles vou a permitir, porque non é así. É dicir, hoxe traemos aquí para aprobar as bases de competencia de concurrencia competitiva para as axudas veciñais
que é positivo para os nosos veciños. Entón, non o queiran enmerdar, o vou a dicir así, xa, directamente, porque estamos destinando máis de 244.000 euros durante estes anos, 75.000 euros a disposición dos nosos veciños e veciñas, estamos favorecendo a que consideren e fagan o que eles consideren os seus proxectos. É unha liña de subvención e cada entidade veciñal vai a presentar o proxecto que considere oportuno e o Concello de Arteixo llo vai a financiar. Isto é unha medida positiva, non é unha medida negativa. E o que di Martín de si queremos favorecer cursos, obradoiros e demais, efectivamente a liña está aberta e cada veciño decide si quere para unha convivencia ou para unha festa ou para unha carpa ou si quere para un curso ou para un obradoiro. Non lle obligamos a solicitar en absoluto nada. Eles deciden. Por tanto, repito, non vou a permitir que queiran enmerdar este punto da orde do día cando realmente é beneficioso para todas as entidades veciñais do Concello, que vai a ser unha liña de financiación para que poidamos disfrutar das festas. E eles deciden, ninguén dixo aquí que lle chamemos irresponsables en absoluto, o contrario, estamos apoiando o veciño para que fagan as festas que consideren oportunas no momento que consideren oportunas. Estamos apoiando, vale? E non estamos chamándolle, nin estamos decidindo por eles. Polo tanto, que todo isto quede claro. Dicir que os veciños, a partir de hoxe, unha vez se publiquen as bases, poderán solicitar e presentar os proxectos que les consideren e o Concello de Arteixo lles vai apoiar como vimos facendo dende o ano 2017 con esta liña de subvencións. Gracias. Bueno, pedir perdón, pedir disculpas cando aproximadamente máis de 300.000 euros, en este caso de subvencións para as asociacións veciñais, para o asociacionismo, participación, impulso de actividades sociais e comunitario. A mí me gustaría saber cal é o Concello do PSOE, o Concello do Bloque Nacionalista Galego que dá tanta cantidad. Sí, bueno, lo volvo a decir. Sí, neste caso, os presupostos do Concello son xestionados polo Grupo de Goberno. Entón, a mí me gustaría saber que Concello do Partido Socialista, que Concello hai, que dá tanta cantidad, neste caso, asociacións ou entidades veciñais, para facer este tipo de actuacións. 300.000 euros. Nos últimos anos, a cantidad é máis elevada. 300.000 euros nos últimos anos. 75.000 euros na partida presupostaria deste ano. O que hubo que modificar, que, efectivamente, eu creo que temos que estarnos máis atentos, porque, efectivamente, se na comisión informativa modificáramos exactamente o texto, porque o único que había que modificar é que sí que poden pedir distintas entidades ou distintas asociacións de cada parroquia, foi o único error, o único erro que hubo. De matizar por escrito un pouco toda esa situación. A parroquia de Oseiro, que ten varias entidades veciñais, as poden solicitar todos. E estas son unhas bases onde se garantiza a subvención o 100% das asociacións que a pidan. O 100%. 100% das asociacións que pidan este tipo de subvencións. Se lle vai a dar a todas. Eu creo que tamén deberían un pouco ver a trayectoria e o traballo que están facendo as asociacións. A concelleira Fina está en contacto directo cas asociacións e a concelleira Fina, por petición das asociacións, sabe perfectamente que a maior parte da subvención é da liña 1. A liña 1. O piden as asociacións. Non o pedimos nós. Nós traballamos en colaboración directa cas asociacións e atendendo as súas demandas. Efectivamente, a liña 2, se houbera máis asociacións que piden, neste caso, facer actividades da liña 2, non hai ningún problema para o ano que ven volver a modificar ou volver a traer a aprobación ás bases e tamén modificar as cantidades económicas e facer unha maior aportación á liña 2. Ahora, vamos a probar, vamos a ver se este ano cantas asociacións piden a liña 2, que eu creo que van a ser moi poucas. E o que digo, isto é un traballo
conxunto e un traballo de comunicación e colaborativo e donde, neste caso, a Consellería de Participación Cidadá sabe perfectamente o que necesitan e piden as asociacións. O saben vostedes? Saben vostedes o que necesita ou precisan as asociacións? Porque se o saben, aporten algún tipo de sugerencia. E volvo a dicir, a liña 1, o 90% das asociacións queren financiar a liña 1. Non unha cousa que inventamos nós. Nós traballamos, neste caso, cunha colaboración moi directa cas asociacións e entidades vecinais. Procedemos a la votación. Votos a favor? Abstencións? Punto quinto da orde do día. Recurso a reposición contra a aprobación do proxecto expropiatorio para a execución das obras ordinarias de urbanización dun treito na Rúa Ecuador e de parte da travesía de Meirás. Execución da sentencia do procedimento abreviado 33/2019. Sí. Bueno, esta é unha historia que ven xa de vello, de hai máis de 8 anos. De feito, é un acordo plenario que se realizou no mes de febreiro de 2018. Un acordo plenario que agora, bueno, pois, falaba das expropiacións que había que facer para ese proxecto, pero o xulgado, o contencioso administrativo número 4 da Coruña, dicta sentencia ordenando retrotraer estas actuacións e admitir o recurso feito por Isolino Bardanca. Bueno, evidentemente nós estamos de acordo en que se cumplan os fallos do xulgado e, por tanto, haberá que executar as sentenzas. Ao mellor hai que facer un prezo xusto, ao mellor hai que poñerse a falar con esta persoa que vive xusto na confluencia da travesía de Meirás con Ecuador e, bueno, pois haberá que poñerlle remedio para solucionar esta obra que xa leva moitos anos agardando, bueno, pois a que se resolva, non? Entón, nada, nos imos votar a favor deste recurso de reposición e vamos a votar a favor deste punto. Sí. Ben, estamos falando de casi 10 anos. De unhas obras que se comezaron e se prometeron para darlle dignidade e humanizar unha zona que estaba deprimida como é o entorno das Eiras, unhas obras que de repente se paralizaron. Estamos falando ano 2018, que a día de hoxe seguen paralizadas. Esa é unha realidade. O sea, levamos 8 anos coas obras paralizadas sin saber por qué. Ora resulta que vemos que no proceso expropiatorio pois había un propietario que reclama dicindo que ele é o propietario dunha finca que non se lle daba a ele e todo eso. Vale. E dende o ano 19 temos unha sentencia que di que lle dá razón a este veciño e, polo tanto, pois que a propiedade é del ou que sexa. O pon aí. Hai unha sentencia dende o ano 19. Que pasa dende o ano 19 ata o ano 26, señor alcalde, para que non se continúe a humanización e o desarrollo e a posta en valor desa zona? Cal é o problema? Porque isto se reactiva ahora porque o abogado do propietario pide ejecución de sentencia, non porque o Concello decida. É o abogado do que ten a sentencia favorable dicindo que sí que é o propietario, o abogado que dice que se dé unha ejecución a esta sentencia. Pero por que o Concello non sigue avanzando e non pois se leva a cabo as obras pertinentes nesa zona da travesía de Meirás? Eu creo que é algo que ten que dar explicacións ao Concello, porque, volvo a repetir, hai moitos veciños que levan esperando dende o ano 2018 a que se continúen esas obras que se iniciaron e que siguen paralizadas dende hai 8 anos. Bueno, efectivamente, pues este se puede decir que es un caso interesante dentro de la jurisprudencia, ¿no? En el 2018
pues yo no puedo decir que el propietario de la vivienda en el 2018 no se podía presentó un recurso de reposición en el último día, bueno, sobre todo con la dificultad de que nunca acreditó la titularidad de la propiedad. Es que aquí, incluso en la propia ejecución de esta sentencia, vamos a tener un pequeño problema. El juzgado lo que dice es contestar el recurso de reposición, se le contesta el recurso de reposición, en este caso coincidió justo con el recurso de reposición donde Catastro, en ese momento que presentó el recurso de reposición, cambió el titular. Todos en Meicende sabemos que el propietario era Juan Ojorrión. Era así. Su casa era de Juan Ojorrión. Juan Ojorrión falleceu. Nunca quiso pelear por esta situación. No ano 2018, Catastro modifica a titularidade catastral. Modifica a titularidade catastral, vamos a decir, a modifica según unhas manifestacións de dous veciños que dixeron que estiveron fai 40 anos e escoitaron como os anteriores familiares de Juan Ojorrión lle facían, como se chama, non sei exactamente, se a vivenda era neste caso de Isolino, non era de Isolino, non? E ademais, o notario recolle, según din os veciños, o xuzgado, neste caso, o recurso, se lle di que o titular catastral, neste caso é Isolino, non? E, para rematar as obras da construcción das eiras, o único que hai que facer, o Concello, ademais, xa consignou o diñeiro que está na Casa Xeral, dende ano 2018. E o único que ten que facer, neste caso Isolino, é aportar as escrituras. Se as aporta, o Concello lle paga, o Concello expropia, o Concello fai a demolición desa casa que tampouco está en moi bo estado e se termina a urbanización das eiras. Pero o único que nos dio o xuzgado é que, a referencia catastral é Isolino. A partir de aí, vostedes fagan o que é o expediente de expropiación. Nun expediente de expropiación non só sirve traer a certificación catastral, hai que aportar a escritura. Que aporta a escritura? E ainda encima, por desgracia, o veciño Juan Ojorrión falleceu. Que aporta a escritura? Nós non temos ningún problema, porque así está reservado os cartos, de pagarlle. Isto non é pagarlle o precio justo que un considere. Aquí se lle vai pagar según o xustiprecio do xurado de expropiación. O mesmo que recibiron todos os veciños, neste caso, que foron afectados por esa obra, por esas expropiacións e por esas demolicións. Que vai a pasar a partir de agora ca aprobación deste recurso? Pois aí terá que tomar a decisión o propietario, se acepta a cantidade económica do Concello, se acredita a escritura de propiedade da vivenda, e nos, se isto toma determinación deses pasos, pagamos, terá que o propietario marchar de ali e demoler e terminar de executar a urbanización das eiras. É unha situación xurídica que agora ten, vamos a dicir así, unha posibilidade de resolverse, non o temos moi claro, o temos moi seguro de que queira, neste caso, acceder a esta situación. Xurxo? No? Martín? Sí, eu creo que, ou non se entendo, non se quero entender o que eu decía. Eu non vou entrar no procedimento de
no procedimento do propietario que terá do propietario ou da persoa que leva ali vivindo os anos que leva vivindo. Isto é un tema que está dictaminado pola Xustiza. O Concello, esta persoa que vive ali presenta un recurso, se lle denega por extemporáneo, vai ao juzgado e o recurso gana dicindo que ten, según o que di a sentencia, di que ten dereito sobre esa propiedade. Non vou entrar no trasfondo de se ten razón ou non ten razón, porque se nos paramos a valorar todo o que ten razón ou non que ten razón na Xustiza, estamos fastidiados. Teremos aquí, podemos estar todo o día debatindo mil historias. A realidade é esa, pero que esta sentencia do ano 19, é o único que establece se hai que pagarlle ou non hai que pagarlle por esta expropiación a este señor. Pero que a obra, o que me preocupa a min, e o que lle preocupa aos veciños da zona é porque a obra leva paralizada dentro do ano 2019, que a sentencia é do ano 19. E agora para que se execute é porque o abogado desa persoa dice que se execute. Porque o Concello non moveu ficha dentro do ano 19 ata o ano 2026, 7 anos paralizada, deixando os veciños das eiras sin finalizar esas obras. Eso que a mí me preocupa. E, por certo, se van a facer? Ora, coa execución vamos a facer as obras, porque iso que me preocupa, se estableceron unha serie de obras ali porque se dixeron que se lle iba a poñer en valor a zona das eiras, que me pareceron estupendas. Vamos a finalizalas, porque leva paralizado dentro do ano 19 non porque se poida ou non se poida, por saber de quen é a propiedade, que o xudgado xa o dixo. Outra cosa é como haxe que pagarlle... A mí eso me preocupa pouco, é un tema que teñen que resolver administrativamente dentro do Concello. Pero o que me preocupa como veciño e me transmiten algúns veciños desa zona é cando se vai a finalizar e cando se van a facer as obras para poñer en valor as eiras. Eso é o que me preocupa e o que debe de contestar o señor alcalde. O volvo a decir, o xulgado recoñece, neste caso, que o titular catastral é Isolino. O Concello, como todos os concellos, xa non é un tema de interpretación da xusticia, xa a sentencia di claro, oiga, está inscrito catastralmente a nombre de Isolino, entón a xustiza considera que o titular é Isolino, sen ningún problema. Claro, para pagar unha expropiación, eu creo que a lei de expropiación é clarísima. Para pagar unha expropiación non vale que a certificación catastral, ten que aportar a escritura. Eu creo que isto tenemos que entender todos. Isto de primeiro de dereito. Primeiro de dereito. Neste caso, como se resolve este problema? Isolino, o propietario, que aporte a escritura e o Concello que lle pague o xustiprecio. Creo que tamén ten intereses dende o ano de que está consignado ali na Caixa de Depósitos. Sen ningún problema. O Concello o fai, que abandone a vivienda e o Concello remata as obras. E se non o fai, se non quere, se non está de acordo ca cantidad, se non pode acreditar a titularidade a escritura, é que o problema é iso. É moi fácil resolución. Aporta a escritura, o Concello lle paga, abandona a vivienda e se termina toda a urbanización. Eu creo que non é tan difícil de comprender. Isto non é un laufar, ou laufer, como se di agora. Creo que sería unha actuación, neste caso, importante, que se pudera facer e que se pudera concretar, pero volvo a decir, se o propietario non pode acreditar a vivenda, se o Concello non lle pode se non pode acreditar a escritura, o Concello non lle pode pagar o que é a expropiación, que hai que facer? Votalo. Votalo. Hai que votalo o propietario. Non sei. Pero nós non fixemos expropiacións en ningún sitio onde non houbera, vamos a dicir así, un certo acordo. Que é así. Agora, se non, porque eu entendo que a xustiza dictaminou, recoñece a titularidade catastral do propietario, que acredite. Creo que é fácil poder acreditar, neste caso,
a escritura, unha escritura de obra nova, tivo 2 testigos que dixeron que fai 40 anos lle firmaran a compraventa desa casa. O notario o dixo. Pero ainda así, seguramente, sobre o expediente de expropiación, a cantidade ofrecida, vai estar de acordo o propietario? A ver, eu creo que este é un problema máis administrativo que político. Pero E administrativo hai está. uns pasos, evidentemente, que hai que dar. Pero xa, Hai unha sentenza está dado. judicial? Sí, pois o Concello ten que cumplila. A cumple, a cumple. O Concello a día de hoxe a cumple. Efectivamente. Sí, sí, sí. Pero deixa de lucubrarse no futuro No, don no, no, Isolino Bardán no, que no, vai aportar a No, escritura. No. Sí, pero o Concello cumple perfectamente o que a sentencia. O Concello, neste caso, acepta o recurso de reposición e recoñece que o titular catastral é Isolino. Pero eso xa o sabían dende o principio, señor. Non, Que vivía, non é que verdade. vivía, pero Non que é vivía, verdade. que vivía ali Isolino, sí. Pero non é verdade. Entonces, si sabían dende o No, principio que non vivía é ali verdade. Isolino, vostedes Non é decidiron verdade. expropiar esa Non é vivenda. no, Por lo non tanto, é- por que non sigue non é adiante? É unha verdade. cuestión que non entendo. Non Porque é Isolino verdade. leva vivindo ali Non é- moitísimos anos. Inician un proceso de expropiación, independentemente de se Xa se acaba fixo o fora proceso del de ou non. expropiación. E dice vostede, que o facemos ou votamos? Sí. Pero se iniciaron vostedes o proceso de expropiación. Iniciamos Non o o- iniciou outra persoa diferente. Iniciamos o proceso de expropiación e se consignou os cartos na Caixa Xeral porque non se acreditou quen era a escritura do veciño. Neste caso, o xulgado di referencia catastral, a persoa que está certificado catastral é Isolino. O volvo a decir, para pagar unha expropiación hai que facer a aportación da escritura. E non hai escritura. É que non hai escritura. Ora, se nos queremos saltar a expropiación, incluso, podemos pedir perfectamente un auto solicitando ao xulgado que nos diga como executamos a sentencia. Pero, ainda así, imagínate que a sentencia nos di non creo que diga que sen aportar escritura se poda pagar. Pero, oxalá que o diga. Vale, vai aceptar, neste caso, o propietario a cantidad consignada na Casa Xeral, vai abandonar esa vivienda e despois vai, se abandona a vivienda, se remata a urbanización. E se non abandona a vivienda, procedemos a la votación. Votos a favor? Abstencións? Punto sexto. Moción do Bloque Nacionalista Galego de Arteixo sobre a apertura en quenda de tarde dos centros de saúde de Vilarrodís e Meicende. Sí. Paso as... Asústate o tempo. Mira, vouche dicir unha cousa. Nin lle puxeche o tempo cando falamos das subvencións de concurrencia a Inés e ti te pasaches casi o doble, Tiña o tempo. No, mira, No. eu non me pasei casi o doble porque a última intervención collín os 2 minutos meus da intervención como Mira, representante no. do partido e os 3 minutos de peche do alcalde. Mira, E non- asustei aos 5 minutos, A Inés non lle puxeche o tempo siquiera. A No, Inés, no. A Inés sí que lle puxen o tempo. O que No. pasa que o tempo correu No. e estaba aquí. No, E cando o tempo está aí, está ali. O sea que... Xurxo, A ver. asústate o tempo, vale? Asústate o tempo. Tedes todos tempo. se pon, Se asustémonos se todos pon. o tempo. Eu intentarei... A ver, O Concello de Arteixo é un dos Perdona, municipios con maior crecemento demográfico e industrial de Galicia. Este incremento da poboación non foi acompañado dunha mellora suficiente dos recursos sanitarios públicos, provocando unha crecente presión asistencial sobre os centros de saúde do noso Concello. Os centros de saúde de Vilarrodís e Meicende prestan actualmente atención en horario de mañá, situación que dificulta o acceso á sanidade pública para milleiros de veciñas e veciños que traballan ou estudan durante esta franxa horaria. Desde hai anos, o BNG ven reclamando a implantación das quendas de tarde nestes centros como unha medida necesaria para mellorar a accesibilidade, desconxestionar as consultas e ofrecer unha atención sanitaria máis próxima e eficaz. Xa no ano 2020, o BNG de Arteixo demandaba expresamente a incorporación das quendas de tarde en Meicende e Vilarrodís para evitar a concentración da atención sanitaria nun único horario
e recentemente no Parlamento de Galiza presentou unha pregunta e unha proposición non de lei, ademais de sendas mocións en xaneiro e maio neste Concello. Porén, a Xunta de Galiza e os Sergas continúan sen atender esta reivindicación histórica mantendo unha política de recortes e insuficiencia de persoal que limita a capacidade de atención primaria. Esta falta de planificación tradúcese en maiores dificultades para conseguir cita, saturación das consultas e unha peor atención á cidadanía. Resulta especialmente incomprensible que o Goberno galego siga negándose a habilitar a atención de tarde en 2 centros situados en zonas densamente poboadas e cun importante peso industrial onde moitas persoas traballadoras teñen serias dificultades para acudir ao médico en horario matinal. A Xunta non pode seguir escudándose na falta de profesionais cando leva anos en adoptar as medidas necesarias para fidelizar persoal sanitario e reforzar a atención primaria. A realidade é que a sanidade pública galega sofre as consecuencias dunha política continuada de infrafinanciamento e abandono por parte do Goberno autonómico. Por estes motivos, o BNG propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos: instar a Xunta de Galiza e ao Servicio Galego de Saúde a implantar de maneira inmediata a atención sanitaria en quenda de tarde nos centros de saúde de Vilarrodís e Meicende. Segundo, demandar da Xunta a dotación do persoal médico, de enfermería e administrativo necesario para garantir a apertura efectiva destes centros en horario de tarde e evitar o deterioro da atención na quenda de mañá. Terceiro, exixir un plan específico de reforzo de atención primaria en Arteixo que responda ao crecemento demográfico e ás necesidades reais da poboación do municipio. E, por último, trasladar este acordo á Presidencia da Xunta, á Consellería de Sanidade, á Xerencia da Área Sanitaria da Coruña e aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galiza. Bo día a todas e a todos. Bueno, anunciar o noso voto favorable a esta moción porque xa non é nin a primeira vez que ven, que a traemos os diferentes grupos, nin vai ser a última, por desgracia, porque seguramente non vai ser atendida como debería, que eses centros de unha vez por todas abrisen pola tarde, porque o certo é que hai unha necesidade de médicos, hai unha necesidade de atención inmediata, de atención primaria, os usuarios sufrimos a falta de médicos, ahora mesmo estamos no verán, cubrir as vacacións ou baixas dos médicos, pois polo que se ve imposible, moitos dos pacientes estamos a veces sin médico, cando queres pedir a cita, pareceche na aplicación que tens que pasar polo centro médico a ver se che dan unha solución, porque non está o teu médico, ou está de baixa, ou está de vacacións, ou ten os seus días de permisos. Eu mesma acabo de mirar a hora para pedir cita porque estou contraturada e necesito que me revisen xa e non teño cita hasta o día 13 de xullo. Menos mal que é unha doenza que podo ir levando, se fora unha cousa peor, pois tampouco tería cita. E non me veñen a decir, pode ir usted a urxencias, tal. Non, mire, os médicos de atención primaria conocen aos pacientes, normalmente. Polo menos aqueles que levan tempo atendendo. Ahora, na actualidade, xa hai outro baile, porque xa cada día tes un médico distinto. Algo que, además, perturba moitísimo, moitísimo, sobre todo, os nosos maiores, que queren ser atendidos polo seu propio médico. É importantísimo que se abran os centros pola mañá e pola tarde para aquelas persoas que traballan e que teñen dificultades de cambiar de médico cando encontran traballos e teñen que cambiar de turnos de traballo. Moitos veciños e veciñas de Arteixo encontran traballo nos mesmos horarios que teñen o médico, queren cambiar e non poden, porque non hai, todos teñen o cupo cuberto, non hai ocos para cambiar de médico, para ir ao médico cando ti tes libre. Resulta que tes que estar pedindo horas libres, que é verdad que a empresa pode estar obligada ou non, ou tes que recuperalas, depende do convenio de cada sector, pero tes que estar molestando a túa empresa para pedir cita médica, para dicirte que tes que ir ao médico en horario de traballo,
porque o centro médico de Meicende ou o centro médico de Vilarrodríguez está pechado polas tardes e non podes cambiar de médico porque non hai apertura deses centros. E ainda que queiras cambiar para o centro de Arteixo tampouco podes porque non hai cupos abertos. Esta é a situación que temos na actualidade, é a realidade, e totalmente coherente esta moción e necesaria e bueno, repito, o único que me extraña neste momento é que o señor alcalde non lle pida á Diputación da Coruña que abra os centros médicos de Arteixo polas tardes, porque polo que se ve o señor alcalde ten costumbre de pedirlle á Diputación de Coruña cousas que non lle competen, que lle competen á Xunta de Galicia. Entonces, hombre, ao mellor teñen que traer unha moción, señores do Partido Popular, pidindolle á Diputación da Coruña que abra os centros médicos de Arteixo polas tardes, porque ao mellor é a Diputación quen ten que dar solución. Bueno, nada máis que dicir, simplemente que votaremos a favor desta moción, como non pode ser de outra maneira. Ben, cando fala de competencias, son vostedes os que traen aquí mocións nas que o Concello de Arteixo non ten competencias. E unha delas é esta que trae aquí o BNG. O Concello de Arteixo non ten competencia nos centros de saúde, como vostede ben di. Non ten competencias. Vale, non ten competencias. E máis adiante vai a traer outras mocións que tampouco temos competencia. Por tanto, evidentemente, estamos en campaña e traer este tipo de mocións e querer engañar os veciños, pois, bueno, está ben. E máis, o papel soporta o todo. Entón, o que escriban un papel, pois que ven, que me escoiten, que eu defendo e eu fago, pero logo, a hora da verdade, se falamos de datos, o déficit de médicos de atención primaria, en este caso, é unha dificultade que temos en toda España. Non é aquí en Arteixo, non é en Galicia, sino que é en toda España. E en este caso, o BNG que tería que pedir este tipo de medidas sería pois o Goberno de España, que é o Partido Socialista. Non se poden aumentar plantillas se non contamos con profesionais suficientes. E non podemos crear consultas de tarde sin dispoñer de médicos para poder atendelas. É verdade que estamos de acordo con esta moción, nos queremos o mellor para os nosos veciños de Arteixo, queremos todo o mellor, pero hai que ser realistas. Entón, esta dificultade que nos atopamos, que vostedes mesmos o din, pois a ver que solución dan. Dende o ano 2018 ou 2025, en este caso Pedro Sánchez, o Partido Socialista, pasaron 6 ministros que son os que teñen competencia, e polo de agora dou ningunha solución ao respecto. A Comunidade Autónoma Xunta de Galicia sí que, en este caso, presentou ao Goberno de España un manifesto redactado conxuntamente non só con Galicia, senón co Goberno Vasco, e logo sumáronse outras 5 comunidades autónomas, como foi Andalucía, como foi Cataluña, como foi Madrid, como foi Castela e León, e tamén como foi Murcia. E xunto con Galicia e País Vasco, en este caso, o 67% da poboación española. E en este caso, das 17 autonomías, 13 son as que faltan, son 13 das 17, e as que faltan precisamente son as que están gobernadas por o Partido Socialista. Entón, interésalle apostar por este tipo de mocións e este tipo de actuacións ou non lle interesa, porque están a votar en contra en casi todas elas. O Partido Popular continuou insistindo para que o Goberno de España exercer as súas competencias e tomase cartas no asunto. No debate do Estado na Nación xa no ano 2022 presentou a proposta de resolución na que se plasmaron estas medidas, e resulta que o BNG e o Partido Socialista votaron en contra. No Parlamento de Galicia, o PP presentou unha iniciativa na que se recolliu o apoio a este manifesto, e tamén o BNG e o Partido Socialista votaron en contra. E logo traen aquí ao Concello de Arteixo, onde non temos competencia para solicitar... Pero estamos de broma. Pero bueno, vamos a ser realistas. Nós tamén, o Partido Popular, vamos a apoiar esta moción, porque queremos o mellor para o Concello de Arteixo. E se podemos abrir, en este caso, a administración que ten competencia, se ten a capacidade de poder abrir polas tardes os centros de saúde, nós o vamos a votar a favor e o apoiamos.
e o demandamos. Pero, Ana, cando dicías o tema das listas e o tema da xestión, efectivamente hai moito que mellorar na sanidade, é efectivo, pero ainda me comentaba un veciño este día que foi tamén ao centro de saúde e que tiña cita e resulta que empezaban a chamar e había 5 persoas diante que non se presentaron. Tiñan a cita e non se presentaron. Pois tamén temos que ser responsables con isto e temos que solicitar e cancelar ese o caso para ser máis áxiles á hora de xestionar esas citas. Bueno, falaban, por exemplo, do tema das prazas, dicir que a Xunta de Galicia, que ten competencia neste caso, sí que incrementou o número de prazas. Tamén en canto ao orzamento que vostedes mencionan, sí que aumentamos un 45,8% do orzamento se o comparamos cando gobernaban vostedes no bipartito no ano 2009. No 2009 había 1.556 millóns de euros e na actualidade no 2026 temos 2.382 millóns de euros destinados para todo isto. Polo tanto, sí se incrementaron os presupostos, sí se incrementaron e sí se contrataron novos profesionais e a plantilla sigue incrementando, pero, bueno, a dificultade sigue sendo complexa. E logo, a Xunta de Galicia sigue reforzando o papel da atención primaria que vostedes comentan tamén. E tamén agoto o tempo e me quedo para a segunda. Gracias. Ben, voulle facer unha pregunta á señora portavoz do Partido Popular. Sabe para que sirven as mocións que se traen a pleno? Voulle dicir, cando hai unha necesidade e non hai a competencia propia municipal, hai que instar as administracións que sí son competentes de que solucionen un problema, porque afectan á poboación municipal en cuestión. Neste caso, Arteixo, non se me vai a Murcia, Castela, Cataluña. Estamos falando de Arteixo, pero vostede, bueno, pois intenta evitar Arteixo, non? Por tanto, as mocións sí que é a caída traela ao Concello de Arteixo, aínda que non haxa competencias, e as competencias señan da Xunta, precisamente porque hai unha necesidade, e vostede, votando a favor, vai recoñecer esa necesidade, pois inste á Xunta de Galicia a solucionar o problema. E outra, estamos en período electoral, nos traemos esta moción xa desde o ano 20. Tamén estábamos hai 6 anos en período electoral. Por favor. É que, en fin, a ver que solucións dan vostedes. As solucións as teñen que dar quen gobernan, que para eso gobernan. As teñen que dar a xente que goberna. Na Xunta, o Partido Popular, e no Concello, o Partido Popular. Eses son os que teñen que dar as solucións. E voulles dar uns datos. Meicende tiña no ano 7, cando se abriu o consultorio, 3.500 habitantes, aprox. Hoxe en día anda casi 1.000 máis, casi nos 4.500. Por tanto, non é de rigor que siga habendo, aínda que aumentaron o médico, a un médico e máis unha enfermeira, non é de rigor que só abra pola mañá, porque hai moita xente que pola mañá traballa e estuda. Pero o mesmo pasa con Vilarrodís. Eu lembro as noticias. Vilarrodís, un centro de saúde deseñado para albergar un equipo de 50 profesionais sanitarios e non sanitarios. 50? 50? Onde están? Onde están? O señor Feijóo que se lle abre a boca agora e antes. E antes tamén. Por tanto, eu agradezo o voto positivo porque sei que recoñecen vostedes que hai unha necesidade de médicos. E animo, porque o BNG leva falando da sanidade moito tempo. Moito tempo. Despois da COVID e antes da COVID. E agora mesmo estamos nunha campaña de recollida de sinaturas para que unha sala de rayos
que se inaugurou no PAC de Arteixo, por fin abre as portas. Por fin, porque está preparada, pero non se abre a porta. Por tanto, eu animo a toda a veciñanza de Arteixo a que asine eses pregos para que aumente e haxa unha sala de raios co seu equipo profesional adecuado atendendo en Arteixo. Por tanto, esta é unha demanda sí ou sí, é unha demanda que levamos moitos anos, non é unha cuestión electoral, é unha cuestión de sentido común, e que necesitamos que abran pola tarde os centros de saúde, que haxa máis persoal sanitario e non sanitario, porque a xente da administración tamén é importante. E a verdade que Arteixo está medrando e medraba moito, é un dos concellos que máis medra, como se di na exposición de motivos, e a verdade é que hai un personal sanitario escaso e hai unha millora importante a facer en Arteixo en cuestións sanitarias. Ben, vamos a ver, que non é a competencia directa do Concello de Arteixo, evidentemente, pero vostede, señora portavoz, é concelleira de Sanidade. Entonces, nos pode explicar aquí que función fai vostede, ou é simplemente un título? Porque eu entendo que vostede, como non ten competencia directa, o que ten que facer é preocuparse dos problemas dos veciños e veciñas de Arteixo no tema de sanidade e mediar coa Xunta de Galicia, que é a que ten a competencia, para que poña os medios necesarios nos nosos centros médicos. Para que os nosos centros médicos estén dotados de todo, de material, de profesionales, para que os nosos centros médicos estén abertos pola mañán e pola tarde. Vostede e todo o mundo aquí sabe que Meicende é unha zona de residencia de xente traballadora. Vila Rodrís, exactamente o mismo. Xente que, como decía eu antes, traballa en quendas cando lle toca, nas empresas donde lle toca. E non pode estar, moitas persoas non poden pedirlle ás empresas para sair ao médico. Xa un especialista ou pode entender a empresa, porque as listas de espera das especialidades meten medo, eu levo esperando desde outubro, meten medo, entonces a empresa xa é bastante coherente, di, no, vaite, porque se non tens que esperar outros 6 meses máis, ou un ano. Pero para ir ao médico de atención primaria, por unha doenza que tes, por un malestar que tes, debería ser atención inmediata. E debería de ser que os traballadores e traballadoras tuveramos dereito a poder ir nun horario que nós tuvésemos libre para non molestar as nosas empresas. Eso é a realidade. E non se cumple, porque, como dicía Xurxo, os centros médicos construense, pero logo non se dotan de profesionais. E eso é unha necesidade prioritaria para os veciños e as veciñas deste concello. Polo tanto, vostede non terá a competencia, pero sí ten a obligación, por eso está nombrada concelleira de Sanidade, de preocuparse de mediar ca Xunta de Galicia para que eso se cumpla. Sí, gracias por as explicacións e por ubicarme e por ver competencias e toda esa parte pedagóxica, pero en este caso o Partido Popular somos coherentes, porque efectivamente se aquí estamos votando a favor unha moción, no Parlamento tamén a votamos a favor. E vostedes aquí en este caso están a mentir e están a confundir, porque están traendo unha moción aquí que chega a comunidade autónoma que é a que ten competencia e votan en contra. Polo tanto, nos efectivamente somos coñecedores de que hai unha necesidade, a estamos impulsando, a mandamos á comunidade, á administración que ten a competencia e tamén a votamos a favor. Pero vostedes a votan en contra, polo tanto non vai a sair. Entonces aclárense vostedes, queden que isto mellore ou que non mellore. Cando vostedes o teñan claro, e logo en canto as competencias en sanidade no Concello,
Pois a estas alturas deberían de sabelo vostedes cales son, pero ya recordo, temos a salud ambiental, temos a auga e temos os alimentos, temos o mantemento e a limpeza das instalacións, temos a promoción da saúde, temos as emerxencias, pero precisamente, como vostede ben di, o que é a xestión da atención médica, en ese caso, pois é o Servicio Galego de Saúde, que é o Sergas. A estas alturas, vostedes deberían de sabelo, pero podemos dar un resume das competencias que temos a nivel municipal. Vale. A Xunta si está traballando aínda así en mellorar e comprometeuse a presentar reformas integrais e, en este caso, fixo dos grupos de traballo, un que está a traballar nas asendas e outro que está a traballar nos recursos humanos e nas retribucións. E, en ese caso, na mesa sectorial de Sanidade, sacáronse xa unhas conclusións que, en este caso, apóstase por as asendas de calidade, cos tempos mínimos de consulta que sexan de 10 minutos, os cupos máximos que sexan de 30 en medicina de familia e 25 en pediatría, si se están facendo cousas, en este caso. Saben vostedes que se creou a Dirección Xeral de Atención Primaria Comunitaria, tamén se está reforzando o papel da atención primaria na estrutura orgánica das xerencias das áreas e a figura de xefe de servicio dos centros de saúde, si se están facendo. Polo tanto, remato dicindo que o noso voto vai a ser a favor, porque evidentemente queremos o mellor para os nosos veciños, pero tendes que ser coherentes. Non pode ser que aquí traen unha cousa e cando hai que votalo e donde si hai competencia, a voten en contra. Gracias. Pero vou empezar por isto último xa, porque é alarmante. Como que se vota en contra? Como que se vota en contra no Parlamento galego? Pero iso non ten sentido ningún. E máis, se hai algún partido político incoherente nas votacións de votar nunha administración unha cousa e a súa contraria noutra, ese é o Partido Popular, que manda, moitas veces se vota a favor no Parlamento galego e en Madrid se vota en contra. Por exemplo, moitas cousas. Pero eu agradezo o voto positivo a toda a corporación para que isto saia adiante, para que se, como din os puntos de acordo, se trasladen os acordos á Presidencia da Xunta de Galicia, á Consellería de Sanidade, á Xerencia da Área Sanitaria da Coruña e aos grupos parlamentarios. E aos grupos parlamentarios tamén. No que se demanda, insisto, persoal médico e outro tipo de recursos. Vale? Entón, bueno, pois nada, xa para rematar, eso, agradezo o voto positivo e nada, e que se traslade todos estes acordos. El Centro Médico de Meicende, ¿desde qué año existe? ¿Desde qué año existe? 96, 2000, yo creo que es el 96. No el de Arteixo, el de Meicende. 96, ¿no? Entró no registro sanitario en 2006. No, pero funcionaba antes. Siempre funcionó, sí. Entró no registro sanitario en 2006. Pero funcionaba antes, teníamos nuestro médico. Fue además una obra cofinanciada también por el Ayuntamiento, en aquel caso gobernado también por el Partido Popular. Y no sé, entre el 2005 y el 2009 no había gente que necesitaba atención por la tarde. No sé. El número de población en Meicende, podemos decir que la progresión no es de las que más ha subido aquí en Arteixo. Y es más, después, con el centro médico de Arteixo más el centro médico de Villarrodrís, se quitaron cupo. Es decir, tenía menos cupo Meicende. Pero ¿qué pasa? En el 2005, en el 2009, gobernado el bipartito de la Xunta, Bloque Nacionalista Galego y Partido Socialista, pues ahí decidieron que no hacía falta médico en Meicende por la tarde. ¿Para qué? Estás hablando de más de 21. Te lo vuelvo a decir, la necesidad de los médicos, y el médico por la tarde. ¿Qué pasa? En el 2005 y el 2009 no había también trabajadores obreros en Meicende. No había. No, tiene razón, no había, la gente no trabajaba, no eran obreros en Meicende entre el 2005 y el 2009, no. Sabes cal é a diferencia? Que cando ti eras secretario da Asociación de Veciños de Meicende pedías médicos pola tarde.
Daquela pedíase, ora non, esa é a diferencia. O que fan outros non o sei, pero o que facemos aquí nos a pedimos sempre. Ti cando era secretario de Asociación de Meicende, pedías médicos pola tarde, no ano 2009 ou 2010, ora xa non a pides. Ben, pero sabes cando fixen e pasei de ser secretario de asociación e fui un alcalde? Reformamos todo o que era a planta baixa, a planta baixa, a planta baixa. Non é, a ver, Dios mío, non é unha cuestión de obras. Se ti non reformas a planta baixa, porque gracias a reformar a planta baixa, o Sergas introduciu o terceiro médico de Meicende máis o segundo grupo de ATS. Obras non, é verdade. Pregúntelle, Xurxo, vostede aos veciños de Meicende se lle parece ben ter un tercer médico, ter tres médicos e un pediatra. Obras. Pero claro, vostedes gobernaban e non lle... Sí, gobernaban e o Bloque, o PSOE, no 2005-2009 non necesitaba médicos. Non necesitaba os médicos pola tarde. Agora, a realidade tamén hai que dicila, non hai que mentir, hai que dicila. Inda que estivera gobernada a Xunta polo Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista, é imposible dotar de médicos pola tarde a todos os centros médicos desta área metropolitana. Porque digo eu que se hai un médico pola tarde en Meicende e Milla Rodríz, habrá un médico pola tarde tamén en Oleiros, en Cambre e en Culleredo. Digo eu. Ou a mellor os seus compañeiros ali, pois non lles preocupa tanto. E logo, o que é inconcebible é que me veña vostede dicindo que lle temos que pedir a Diputación centros médicos. É que a vostede só lle falta pedirlle ao Concello que faga un hospital. A próxima proposta do Partido Socialista vai dicir que o Concello faga un hospital. E que faga un hospital con todas as especialidades, traballe mañán, tarde, noite, urxencias, radiografías e facendo de todo. É o que lles falta pedir. Porque, home, como comprenderán... Sí, todo, non, todo vamos a pedir. E que o faga tamén. E claro, critican a competencia da Diputación, pero non critican cal é o saber exactamente cal é a competencia da Xunta. Porque nas residencias de anciáns é competencia exclusiva da Xunta. Non a fai e a piden ao Concello. E a vostedes lle parece mal que nós pidamos unha residencia a Diputación que se está facendo. Vostedes o único que fan é a veces soplar, a veces soplar e a veces sorber. Pero no mesmo punto. Soplar e sorber. E, como estamos en período xa preelectoral, isto vai ser unha residencia, vai ser un hospital, vai ser unha universidade, vai ser... Nós vamos a inaugurar as obras que son da nosa competencia municipal. E non vamos a mentirlle a xente, os veciños, dicindo que se vai facer unha residencia municipal porque non é unha competencia municipal. É que non o é. Non é. Sí, se pode, efectivamente. Pois que, igual, que nós nos ofrecemos a colaboración ca Diputación. Pero, bueno, a Diputación non vamos a pedir. Pero, bueno, é igual. Procedemos, entón, a votación. Votos a favor? Punto séptimo. Moción do Bloque Nacionalista Galego de Arteixo para impulsar a creación da área metropolitana da Coruña. Arteixo forma parte dunha realidade social, económica e territorial que vai moito máis alá dos límites administrativos de cada concello. Milleiros de persoas desplázanse diariamente entre Arteixo, Coruña, Culleredo, Oleiros, Cambre, Sada, Bergondo, Begondo e outros municipios da contorna para traballar, estudiar e acceder a servicios públicos ou desenvolver a súa vida cotiá. Esta realidade metropolitana é evidente para a ciudadanía, mas continúa sen contar con unha estrutura institucional que permita abordar de maneira coordenada cos grandes retos compartidos do territorio. O caso de Arteixo é especialmente significativo. O noso concello constitúe un dos principais motores económicos de Galicia, concentra importantes áreas industriais e logísticas, acolle diariamente a miles de desplazamentos e soporta unha parte moi relevante das infraestructuras que dan servicio ao conxunto da área urbana. A ausencia dunha área metropolitana provoca ineficiencias, duplicidades e unha evidente falta de planificación conxunta. As dificultades para artellar un transporte público verdadeiramente integrado, os problemas de acceso á vivenda, os retos ambientais da ría e da costa, a planificación de estructuras viarias ou a localización de equipamentos públicos son exemplos dunha situación que require solucións compartidas. O BNG levanos defendendo a creación da área metropolitana da Coruña,
Porén, a Xunta continúa sin exercer o liderado necesario para impulsar este proceso. A falta de vontade política do Goberno galego impediu durante anos avanzar cara a un modelo de gobernanza metropolitana moderno e eficaz, deixando os concellos sin os instrumentos necesarios para afrontar os desafíos comuns do século XXI. Arteixo non pode quedar a marxe deste debate nin resignarse a que os problemas compartidos continúen sin solución. É o momento de dar o paso adiante e reclamar unha área metropolitana da Coruña ao servicio da ciudadanía e non dos intereses partidistas. Por estes motivos, o MNG propón os seguintes acordos. Primeiro, manifestar o apoio do Concello de Arteixo á creación da área metropolitana da Coruña como instrumento de cooperación institucional, planificación territorial e prestación eficiente de servicios públicos. Segundo, instar a Xunta de Galicia a iniciar de maneira inmediata os traballos necesarios para a construción da área metropolitana da Coruña, promovendo o acceso ao diálogo cos concellos afectados coa sociedade civil, incluindo Carballo e Alarax. Terceiro, solicitar a elaboración dun estudo técnico que delimite o ámbito territorial da futura área metropolitana e identifica as competencias susceptibles de xestión compartida. Cuarto, reclamar a implantación dun sistema de transporte metropolitano plenamente integrado con unha tarifa única e coordinada que facilite desplazamentos de ciudadanía entre os distintos puntos de área urbana, incluindo os servicios de bicis existentes na actualidade en A Coruña e Arteixo, que deben actuar en coordinación e interacción, impulsando a creación de novos nos restantes municipios. Quinto, defender que a futura área metropolitana se reza por os principios de equilibrio territorial, solidaridade intermunicipal, sustentabilidade ambiental, transparencia e participación democrática. E sexto, dar traslado a este acordo a Presidencia da Xunta de Galicia, a Consellería competente en materia de administración local, ao Parlamento de Galicia e os concellos da contorna de Coruña. Gracias. Sí, este é un debate moi interesante, quizás dos máis interesantes que pode haber hoxe en día en política a nivel local, que é o tema de como poder dar os servicios da mellor forma posible. Eu creo que nun mundo globalizado, nun sistema no cual un traballador se levanta pola mañá en Coruña, vai a traballar ao polígono de Sabón, vai pola tarde a Oleiros a praia e pola noite vai a tomar algo a Cambre. Eu creo que falarlle a veces de competencias, de municipios, de administracións, pois é probablemente algo que non entenden, sobre todo se elo conleva unha peor prestación dos servicios. Isto que é un tema que nos trouxemos xa nos últimos anos en moitas ocasións, hai cuestións que eu creo que deberíamos de estar por encima dos nosos límites xeográficos, da nosa identidade e darlle a mellor fórmula posible para poder xestionar servicios tan importantes como, por exemplo, o transporte. Eu creo que poder soñar, que non é tan difícil, a parte o propio Concello da Coruña hasta xa se mostrou a favor de explorar a posibilidade, tendo en conta ademais que os dous concellos ahora actualmente que teñen sistema local de autobús son evidentemente a cidade da Coruña e o noso Concello Arteixo, de explorar e poder poñer en común un servicio común de transporte comarcal sería maravilloso. Maravilloso, digo, para aqueles que representamos, para os cidadáns, porque todos sabemos o mal que funciona o servicio de transporte que dá a Xunta de Galicia, o sabe todo o mundo, como veñen os buses, cando pasan, cando non pasan, non cumplen os horarios, eso é día tras día queixas continuas dos nosos veciños, non? Que non poden fiarse, como me decía mi un veciño, non me podo fiar, un veciño que traballa no Marineda, non me podo fiar do transporte para poder ir a traballar. Non me fío do transporte que dá a Xunta de Galicia para poder saber que chego, porque non teño que chegar a hora fixa a traballar, ou cando saio teño que chegar á miña casa despois, non podo tardar hora e media en chegar á miña casa. Eu creo que pensar que un autobús común te puidera levar dende a plaza de Pontevedra ata o centro de Arteixo, un servicio común, no cual o paso dos vehículos fose non como actualmente que tes que ir hasta Vicente cada hora, senón que podría ser como en Coruña, ata un cuarto de hora, 20 minutos, media hora. Eu creo que soñar con eso non é tan complicado. A parte, eu creo
que a mobilidade xeral, a máis importante, probablemente este centrada en eso, en comunicar o Concello da Coruña con Arteixo. Sería un primer paso, eu creo que é esencial, non? Sobre todo, pois, evidentemente, sí, teríamos que buscar a fórmula de seguir pois, implementando o servicio que temos de transporte interparroquial e tamén o servicio ás praias, este tipo de cuestións que terían que manterse, que podrían manterse dentro dese sistema, pero eu creo que, sobre todo, que un cidadán de Arteixo poda coller aquí na plaza, bueno, estaba a estación de autobuses antigamente, no campo da festa, coller un bus e irse a traballar a Coruña nun bus único, unificado, nun roxo, que fora de Coruña e de Arteixo, dos dous conxuntos, e poder pois ir a traballar a Coruña ou ao revés, ou a unha xornada de lecer, eu creo que sería estupendo. Eu creo que sería a mellor solución de mobilidade que lle poderíamos dar aos nosos veciños, e que creo que a parte pois sería redundante pois no beneficio para todos. Non explorar esa situación me parece que é quedarse única e exclusivamente en bandeiras, en capacidade de son eu no que mando no meu territorio e non son capaz de chegar a acordos co resto. Eu creo que é unha das cuestións esenciais. Se pode falar de moitas cousas, de falar do lixo, que hai que falar, de como gestionamos o lixo, hai que falar de outro tipo de cuestións. Non sei se ata últimamente, para intentar non buscar conflitos, sabendo que o alcalde é unha persoa que está completamente en contra de crear unha entidade metropolitana, o dixo en moitas situacións, por tanto, ante esa posibilidade, pois, non vai haber camiño, pero sí que se abriron e se exploraron cuestións como eso, que o bus da Coruña entre en Arteixo en algúns puntos, que as bicis de Coruña entraran en Arteixo en algún punto. Eu creo que deberíamos ir un pasiño máis alá, que esos servicios foran mancomunados, que foran entre as dúas concellos e podelos dar indistintamente, porque igual que falaba do bus, tamén é unha lástima que non se poda coa mesma sistema de ser socio, coller unha bici aquí ou en Coruña. Eu creo que sería oportuno e que sería bo para todos os cidadáns, para a cidadanía. Por tanto, eu estou a favor do que plantexa o bloque, evidentemente o alcalde seguramente que non, ou polo menos así o dixo, pero eu creo que explorar vías de consorciar servicios sería maravilloso. Bueno, nosotros mantenemos nuestra postura. Yo creo que esta ya es la tercera, cuarta, quinta vez que se hace la propuesta del área metropolitana. Suele coincidir muchas veces cuando vienen ya las elecciones. Eso suele pasar, hay que decírselo a los vecinos de Arteixo. Cuando vienen elecciones aparecen las propuestas de hacer un área metropolitana. Y nosotros, por supuesto, mantenemos nuestra postura. Y así lo hemos trasladado y lo hemos trasladado, yo creo que un millar de veces. ¿Con quién y para qué? A mí, el día que me resuelvan con quién vamos a hacer el área metropolitana, vamos a decirlo claramente, nosotros no vamos a aceptar un área metropolitana en la que no esté ni Laracha ni Carballo. Para nosotros nunca entraríamos en una área metropolitana del entorno de Coruña sin contar con esos dos concellos. ¿Por qué? Porque el eje industrial principal de Arteixo, Laracha, Carballo, es el motor industrial y económico de esta zona. Por desgracia, Coruña no tiene industria. Oleiros no tiene industria. Cambre no tiene industria. Culleredo, muy poca industria. La potencia industrial, el trabajo, el futuro, la innovación, está aquí en estos concellos. Yo me acuerdo que la última propuesta, que era totalmente esperpéntica, era el área metropolitana, Coruña y los concellos del consorcio. Yo pregunto aquí, ¿qué similitudes tiene, con todos los respetos, Arteixo con Betanzos? ¿O con Bergondo? Nuestra similitud, nuestras interacciones son con Laracha y Carballo. Y luego, el otro punto clarísimo es el tema de ¿para qué? ¿Para qué? Nosotros nos fuimos del consorcio porque entendíamos que la gestión de la basura que estaba haciendo el consorcio no era la adecuada para, en este caso, los parámetros europeos que estaban indicando. Y es que no lo era. Y el sistema de Arteixo es el sistema adecuado y que está solicitando Europa. El consorcio hizo algún movimiento en estos, ¿cuándo nos fuimos? Ya casi 8 años. No hizo nada, no cambió nada el sistema. ¿Para qué? ¿Nos interesa a nosotros entrar en un área metropolitana para la gestión de las basuras cuando no estamos de acuerdo con el sistema de los otros concellos? Nosotros, aparte, hemos avanzado de manera importante porque somos
el Concello que ha firmado con Coruña un convenio de colaboración que abarca todo lo que usted, en este caso el portavoz del PSOE, nos estaba diciendo. Movilidad, urbanismo, seguridad, todo. Nosotros ya tenemos un marco legal que nos permite tener toda la interacción que necesitemos, en este caso, con Coruña. Las bicis, son dos sistemas distintos. Y claro, oye, el mundo, vamos a decir, es fantástico las propuestas, sobre todo porque ahora vienen en periodo electoral, serían perfectas. Que el bus rojo de Coruña yo creo que llegue hasta Monteagudo. Yo también lo voy a proponer. Bus rojo de Coruña que llegue hasta Monteagudo. Pero es más, digo yo, y entiendo que será dentro de una visión del área metropolitana, entiendo que quieren ustedes que el bus rojo de Coruña llegue hasta Celas de Peiro, hasta Ahorro, hasta Culleredo, hasta Tarrío, hasta Cambre, hasta Pravio, hasta Santa Cruz, hasta Santa Cristina, hasta Mera. Entiendo que eso es el área metropolitana. Oiga, pues explíquele entonces a las empresas concesionarias que tienen el transporte metropolitano que van a desaparecer. Porque está muy bien pedir el bus rojo, el bus rojo, el bus rojo, pero, oiga, el Concello ha negociado y puede negociar con Coruña, pero lo que decíamos anteriormente también con el tema de la apertura de los centros de salud. Yo quiero que se abra el centro de salud de Meicende, pero también quiero que se abran los centros de salud por la tarde de Culleredo y de Oleiros. Y quiero el bus rojo, en este caso, que venga para el Concello de Arteixo, pero que también se introduzca en el Concello de Oleiros, que se introduzca en el Concello de Culleredo, que se introduzca en el Concello de Cambre. Eso es la verdadera área metropolitana. Yo lo que no entiendo son ocurrencias a día de hoy que, oye, sabemos perfectamente que el transporte metropolitano no funciona, pero la solución no es Tranvías de Coruña que se haga cargo de todo, porque primero no es legal y segundo, ¿qué van a opinar las otras compañías que están llevando lo que es el transporte público? Pero espero que, oye, bus rojo hasta Monteagudo, a favor. Bus rojo hasta Celas de Peiro, a favor. Hasta Pravio, a favor. Hasta Deso, a favor. Surso. Bueno, Raúl. Vale, bueno, esto es un poco cansino, ¿no? Por un lado se dice que a tercera, cuarta, quinta vez que se presenta, se le ve esto aquí, es que hagan falta hasta que se solucione y se constituye. Logo se de que estamos en período electoral. Entonces, cando marca, cando non podemos presentar mocións? O último ano non se poden presentar mocións? Ano e medio, porque levamos ano e medio dicindo que estamos en período electoral. Presentamos as que consideremos oportunas. O sea, que é iso de que estamos en período electoral? Para que? O sea, presentan cando son oportunas. Logo, a propia moción, se que fala de Larache Carballo, o indica, o pon a moción, moléstense en ela. E entonces o verán, porque, bueno, as ventaxas dun área metropolitana son innumerables, por ainda pesa máis o sentido común, e non só unha economía de mercado que se pode acceder a servicios en conxunto dun xeito máis barato, máis eficiente, se está coordinado, non? A parte que a realidade, o sea, non estamos en un mundo paralelo, a realidade que estamos vivindo aquí son, de todos estes concellos, forman parte de unha unidade, tanto en traballo como en lecer, como sobre todo en mobilidade. O sea, non é un mundo paralelo, é o mundo que vivimos, dice que a área metropolitana é real, o que pasa é que non ten traducción a unha institución, porque, desde logo, que, como decía, hai servicios que se prestan moito máis eficientemente en conxunto. E un é a mobilidade. Como que Tranvías da Coruña? Habrá unha empresa metropolitana que faga eses servicios, pero que é necesaria esa mobilidade entre todos estes sitios que acaba de citar o alcalde, é necesario. Como que non é necesario ou inviable? Pois se hai leyes que hubiera que cambiar por eso, pois que se cambien. Un exemplo tan palmario é o aeroporto, tanto que polamos con un aeroporto que sexa potente. E logo resulta que os taxis teñen limitacións, que se son de Culleredo, que non se son de Coruña, que se son de Arteixo non vale, que se hai que ir non ir, logo
non hai buses que leven ao aeroporto. O aeroporto é unha infraestructura fundamental, pero non é a servicio da Coruña, nin a servicio de Arteixo, é a servicio de toda a área metropolitana, por moito que quere excluir a Betanzos, e Betanzos está incluída en esa área metropolitana, non? Bueno, o das bicis tamén, tendo en conta a distancia, digamos que relativamente pequena que hai entre os municipios da zona, a xente podería desplazarse en bicicletas, non? Pero para elo, Arteixo ten ese servicio, Coruña ten ese servicio, empecemos por aí, que a xente que colle a bici en Arteixo pode alisar en Coruña para ir a traballar, e viceversa, non? E fomentemos que o ASE en Oleiros, en Culleredo, etcétera, etcétera, porque con eso evitaremos tanto problemas de tráfico como problemas de contaminación. Bueno, as ventaxas son inmoverables, a xente se utiliza. A prova é o éxito que teñen estas dúas que hai creadas ahora, tanto en Arteixo como en Coruña, que van crecendo constantemente, ¿no? E logo, pues, tamén aumentando en súa tecnoloxía, ¿no? Como utilización de bicis eléctricas, pues, para xente que, bueno, que vas a traballar, tampouco é cousa de chegar sudando o teu traballo, ¿no? Aquí tamén hai outro debate que se fala de, bueno, crear outra institución, o modelo do bloque se coñece, se sabe ben, os bloques de diputacións sobran, ¿no? Entonces, sí, a comarcas, sí, as áreas metropolitanas, empezando por as áreas metropolitanas, que son comarcas urbanas, ¿no? Teñen máis sentido que poda ter a Diputación, que recibe cartos, e logo dá, non recordemos os tempos dos caciques, ¿no? Lugo, sobre todo Lugo e Ourense, ¿no? Que se sentaban ali os presidentes de Diputación a recibir os alcaldes para que lle renderan pleitesía, se eres de mi partido, se non eres, pois, o te escudo, e ale reparto os cartos que non son deles, que reparten para que logo teñan que repartir. E logo non quería rematar sin outro aspecto importante, porque se fala moito de financiación autonómica para arriba, financiación autonómica para baixo, e non se fala dun financiamento que está pendente, é moito máis importante, que é o financiamento municipal. Canto reciben os municipios das arcas xerais do Estado? Creo que non chega ao 25%. Cando prestamos servicios de máis proximidade e moitos máis, e os máis visibles para o cidadán. Entón, afrontemos xa, pidamos xa unha financiación municipal aquí e ahora. A financiación autonómica está moi ben, pero é que a financiación municipal está pendente e temos que pular por ela. Ramón. Sí. Eu de verdade que querer facer como se fora cosas inasumibles ou como se foran esperpentos, cando o propio Concello da Coruña transmitiu públicamente que facía un chamamento ao Concello de Arteixo para isto, me parece que é un auténtico despropósito. Cando falo de autobuses rojos, falo de buscar un solo servicio de transporte local. Creo que é fácil de entender e que non é nin é pedir ninguna salvajada, nin é soñar con algo que sexa totalmente inaccesible, que se consorciara o servicio de transporte local, evidentemente con permiso da Xunta de Galicia, negociado, entre os concellos de Arteixo e de A Coruña. É tan difícil, é imposible. É imposible que Arteixo, igual que en Barcelona o bus va ao Hospitalet ou vai a Badalona, é tan imposible que na área metropolitana da Coruña existise un bus ou os buses pertinentes para poder dar ese servicio. Cando xa temos experiencias do que está sucedendo porque xa está entrando o transporte urbano de Coruña en zonas do noso concello. E temos que ver como un cidadán do centro de Arteixo ou de Monteagudo, como decía vostede, ten que coller un bus interparroquial para chegar ao centro de Arteixo, logo ten que coller un bus de Arteixo para chegar a Meicende, logo ten que coller un bus rojo para chegar á Parce de Pontevedra. Pero non sería, non é para estudiar, non é para intentar chegar a acordos co Concello veciño para chegar a un consorcio no cual se dixera que hai unha línea que se chama 6B, que chega directamente dende a Plaza de Pontevedra ou dende Monte Alto, onde sexa, e non chega só a Meicende, senón que avanza, chega ao centro do Arteixo e dá a volta por Villarrodís. É tan complicado. É tan complicado. Cando ademais é unha línea que seguramente dá beneficios. Dá a sensación de que o que non se quere probablemente é
investigar, incidir e buscar fórmulas para chegar a acordos con o resto dos concellos. Eu digo que o noso grupo e a política está en eso, en dar propostas. Claro, cara a eleccións tamén. Cara a eleccións, o Grupo Socialista é unha das cuestións que plantexaría con moito gusto buscar a fórmula de traballar conxuntamente co Concello da Coruña, inicialmente con outros que se quixeran sumar ao cargo, para poder consorciar e facer un transporte único no cual poderas viaxar na mesma empresa por todo o territorio comarcal. É o mismo que as bicis, exactamente igual. Vienen las elecciones y vale todo. Yo lo vuelvo a decir. Propuesta de el bus rojo de Coruña que llega hasta Monteagudo, a Cachada, Larín y todo eso. ¿Ustedes saben cuándo se firmó el convenio de la introducción del bus urbano 6 en Meicende por el motivo de que ellos iban a Nostián y pasaban por nuestra carretera, el coste y la problemática que hubo? Que tuvimos una demanda por parte de Finisterre arriba, no era Transportes Finisterre, de cerca de 1 millón de euros. 1 millón de euros por introducir el bus en Meicende. Y ahora usted está diciendo, llevemos el bus rojo hasta el centro de Arteixo y por Villarrodrís. Y se cargan todas las concesiones administrativas de las empresas de transporte que hay ahora. Entonces la indemnización no sería de 1 millón, sería de 10 millones de euros. Pero bueno, como el Concello puede asumir indemnizaciones, puede hacer residencias, puede hacer universidades, puede hacer todo, oiga, efectivamente, lo que usted quiere es mentir y engañar a la gente, porque efectivamente el bus rojo no puede saltarse todas las limitaciones que hay en el ámbito territorial. Y el transporte urbano de Coruña es totalmente distinto que el transporte urbano en este caso, del Concello de Arteixo, o que el Concello de Oleiros. Porque lo vuelvo a decir, si usted pide el bus rojo para que venga aquí al centro de Arteixo, yo lo pido, por favor, que vaya también hasta Mera y hasta Santa Cruz, y que vaya hasta Fonteculler, y que vaya al Temple, y que vaya al centro de Campre. Pero bueno, vamos a hacer entonces, con esta propuesta, que indemnicemos a las compañías actuales que tienen el transporte metropolitano con cientos y cientos de millones de euros. Aparte, ojo, la compañía actual de transporte de Coruña no tiene capacidad para incrementar más buses porque está limitada, no tienen contrato, están a punto de sacar un contrato nuevo, no tienen la disponibilidad de poner un bus a mayores. Pero bueno, vienen las elecciones. Residencias, hospitales, universidades, aeropuertos, yo que sé, pida ya hasta una pista de esquí si alguien se la pide. Aunque no puede ser. Esto es una incoherencia brutal. Ahora, que se puede hacer y trabajar y colaborar, en este caso, que mejorar muchísimo las líneas de transporte. Además, lo vuelvo a decir, es que las líneas de transporte metropolitana vienen también desde la zona de Carballo. ¿Por qué no pedimos también que lo estamos pidiendo aquí y que el Bloque Nacionalista lo está compartiendo, del eje industrial de Coruña, Laracha, Arteixo, Laracha? Yo pido que el bus rojo de Coruña llegue hasta Carballo. Y yo creo que el Bloque Nacionalista Galego, que está gobernando en Carballo, tiene que pedirlo. Sería una propuesta estupenda, que llegue hasta Carballo. Somos el eje industrial y el problema que hay de movilidad también lo tiene Carballo. A ver, por gritar non se ten razón, máis ben ao contrario, non? Cando non se teñen argumentos, se grita. Pero argumentos Eu insisto, o sea, non podemos presentar mocións, o sea, a partir de fai ano e medio xa, para que son van a ser os plenos, total, calquera moción que sexa, va a ser unha moción pensando nas eleccións, pois vamos listos, xa está ben, é moi cansino ese argumento, que non leva a ninguna parte, non ten ninguna razón. Eu me vou a centrar na mobilidade para falar do tren de cercanías. Non? E como que Galiza é o único territorio do Estado que non ten tren de cercanías. Eu coñezo bastante a zona de Bilbao. Bilbao era un caos circulatorio, era imposible. Todos arriba, tanto a marxe dereita como a marxe izquierda, moverse hacia Bilbao, era un suplicio, tardabas horas en chegar ao centro. Non? Que pasa? Que puseron un tren de cercanías enlazado co metro do propio Bilbao e a xente se non colle o coche. É que o deixa na casa, porque é máis caro, tarda máis tempo. Que pasa con Barcelona? A parte dos problemas que teñen os rodalíes, que é unha gozada mobilizarse entre toda a área metropolitana de Barcelona. Que pasa en Coruña? Que non hai ni tren. Que pasa
en Vigo, que non o hai, que pasa en Ferrol, e que non temos tren de mobilidade. É hora de reclamarse para Galicia unha justicia, non? Porque creo que os impostos os pagamos igual aquí que os pagan en Madrid, non? Aparte que nos queran cobrar ahora todas esas cosas, dos bonos de transporte, etcétera, etcétera. E poñen multas a empresas galegas, que manda carallo, xa. Entón, non me quero estender máis, pero, por favor, xa está ben ese argumento de que estamos en período electoral. Echamos e nos vamos. Para que vamos a facer plenos e todo o que pongamos aquí sobre a mesa vai a ser electoral? Es que... No es una cuestión de que presentar, es que presentar aquí una moción para crear un área metropolitana que no depende del Concello de Arteixo, ¿para qué? A ver, que se lean as cousas. Pon que se declare que o Concello de Arteixo está a favor. Es lo que digo, la primera persona, el primer político que en algún momento dentro de lo que es la creación del área metropolitana pidió y exigió que fuera también el eje industrial Laracha-Carballo fui yo. Nunca a nadie le importó Laracha y Carballo, a nadie le importó dentro del área metropolitana. Sus compañeros del bloque nacionalista galego de A Coruña nunca se refirieron y hablaron de Carballo y Laracha. Y creo que fue en el año 2015-2016, cuando la Marea propuso el área, donde nosotros nos negamos a participar en nada donde no estuviera incluido Carballo y Laracha. Bueno, puedo catear, vale. Lo que queremos decir es... No, no es Musía, es la relación que tiene los vecinos de Arteixo con los vecinos de Carballo y con los vecinos de Laracha, es una relación mucho mayor que podemos tener con los vecinos de Betanzos, de Bergondo, de Sada. Y eso es una realidad. Y el que no la quiera ver, oye, pues ya está, oye. Ahora, yo no digo que no se puedan presentar, yo lo que digo que esta moción, que no tiene ni un efecto práctico aquí, porque nosotros no somos los que tenemos que impulsar el tema del área metropolitana, al final, a mí me dices, es instar, ¿cómo es? Solicitar a elaboración de un estudio técnico que delimite o ámbito territorial da futura área metropolitana e identifica as competencias susceptibles de sesión compartida, especialmente en materia de transportes, movilidad, ordenación, territorio, medio ambiente e infraestructuras. Otro más. Ustedes de verdad tienen aquí el cuajo de de solicitar, ¿este qué es? Creo que es el tercer estudio. Es más, la última vez que se habló del área metropolitana, Coruña encargó unas asistencias técnicas que valieron $500,000 para esto mismo. Otro estudio más. De verdad. Y eso ya, oiga, que venga aquí a hablar usted del tema de cómo es, del tren de cercanías, es que yo digo, Dios mío, estamos en... Yo es verdad que quiero, de verdad, que se acabe la guerra del Golfo, que se acaben todas las guerras, que se acabe el hambre, que se acabe todas las enfermedades, que venga aquí diciendo o poniendo aquí en el ayuntamiento el tren de cercanías, que en primer lugar no tiene capacidad el concello para tener un tren de cercanías, que el único que tiene capacidad de tren de cercanías es la zona de Coruña, El Burgo, Cambre, que no lo han desarrollado en 40 años. Oiga, a mí se me dice, mejoremos, que tenemos una situación muy complicada y con un servicio deficiente de transporte metropolitano de buses. Sí, se lo comparto. Ahora, ¿a qué me viene con el tema del tren de cercanías? Es que esto no sé, y lo vuelvo a decir, vienen las elecciones y a partir de ahora, pues oye, tren de cercanías, yo creo que la siguiente propuesta va a ser coches voladores. Coches voladores para evitar lo que es el tema del tráfico y las retenciones en el concello. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Punto 8. Moción do Grupo Municipal Socialista para exigir responsabilidades na falla de xestión da empresa Servizos Urbanos Municipais de Arteixo.
Ben, o Grupo Municipal Socialista leva moitos meses advertindo da nula capacidade de xestión que están a amosar os dirixentes da empresa pública Sumarte, unha empresa de capital público que se creaba no 2022 coa intención de darlle unha resposta máis rápida e eficaz á xestión de algúns servicios municipais, pero tal e como dixemos dende a súa creación, necesita o seu fronte de persoas experimentadas na xestión e con dedicación plena aos retos que afronta Arteixo. Ante a imposibilidade de ter resposta nos consellos de administración, o noso grupo presentaba fai 6 meses unha moción pedindo a mellor organización da empresa, xa que estábamos preocupados pola incapacidade da xerencia para organizar os diferentes servicios que ten asignados a empresa, como non se poñan en marcha os mecanismos de diálogo cos representantes dos traballadores, como eran incapaces de presentar e pactar un plan de igualdade para a empresa, como eran incapaces de presentarnos aos representantes da oposición no Consello de Administración o proxecto que se realizarían con fondos europeos, as dificultades que tivemos para poder visualizar un personigrama de empresa e como se estaban a realizar as contratacións temporais e cales eran as bolsas de traballo existentes, etc. etc. Ao mesmo tempo que non se poñían en marcha os mecanismos básicos de funcionamento da empresa, o alcalde do Concello renunciaba a poñer a xestión dos residuos nas mans da empresa Sumarte e dividía o servizo de recollida de lixo en dúas partes, unha gestionada polo persoal do Concello e outro pola empresa Sumarte. Todo pola incapacidade de manter unha relación normal cos traballadores do servicio e tampouco vemos avances nas tantas veces anunciadas comunidades enerxética e xa non imos a falar de outras posibilidades de xestionar servicios por parte da empresa municipal. A moción que votou en contra o Partido Popular pedía que a empresa centrase os seus esforzos na consolidación dos servicios existentes, establecer mecanismos de transparencia e información ao Consello de Administración, avanzar para darlle unha resposta máis eficaz ás necesidades que ten a nosa cidadanía na xestión de servicios como lixo, axuda no fegar ou piscinas municipais, estudar a posibilidade de xestionar tributos na empresa pública, isto era o que pedíamos, non? Pero pasados 6 meses da moción, lonxe de ter solucións aos problemas que mencionábamos, observamos como a xerencia é incapaz de afrontar os retos que ten a empresa e na reunión do Consello de Administración deste mismo mes, o xerente foi incapaz de responder a ninguna das preguntas do noso grupo, presentando unha adhesión ilegal ao plan de igualdade do Concello, unha auténtica aberración xurídica por ser incapaces de realizar un propio plan despois de 6 meses de retiralo. Non foi capaz de contestar que está a pasar coas bolsas de traballo, cales están vixentes e como se utilizan, o que deixa moitas dúbidas sobre a limpeza nos procesos de contratación e a posible existencia de nepotismo nos seus procesos. E no mes de marzo de 2022, cando comenzaba a andar esta empresa, o noso grupo xa denunciaba públicamente que o Partido Popular de Carlos Cabello estaba a enchufar, digo claramente, como xerente de Sumarte, a José Manuel Álvarez Campana, que fora director xeral da Xunta, con Manuel Fraga, deputado do Partido Popular e tamén asesor aquí do Partido Popular, en vez de optar por algún dos perfis profesionais sen vinculación política que se presentaron ao proceso, xa que neste posto o importante é ter unha persoa con coñecemento dunha empresa de servicios e con capacidade de xestión en un perfil de asesor de partido, pero vostede, señor Calvero, poña unha vez máis o Partido Popular por encima da cidadanía e xa vemos os resultados cun xerente que ademais obtiña do alcalde a compatibilidade para poder realizar outra actividade laboral a maiores da xerencia da empresa como se non necesitásemos un xerente a tempo completo. Por tanto, o que pedimos é o cese do xerente da empresa Sumarte para abrir un novo proceso de selección e no caso de non cesar o actual xerente que se lle quite polo menos a compatibilidade que ten para que exercen en compatibilidade completa a Sumarte, que evidentemente necesitamos alguén que traballe a tempo completo. Sí, bueno, hai cousas, bastantes cousas nas que estamos de acordo coa argumentación que se expresa en esta moción. Pois houberon nos gustado un perfil menos político para a persona elegida como xestor, que declaradamente partidario por os que só hai que mirar os cargos que ostentou na súa vida laboral, que foron por o PP, non? Tamén reclamamos insistentemente transparencia no Consello de Administración e na Xunta Xeral, porque aos que se chegan sempre aos Consellos de Administración coas decisións decididas antes de debatelas. Se nos presenta documentación ás veces no mesmo momento, ás veces extemporáneamente, como aprobar cousas que tenían que ser aprobadas antes, como pasou na última, no pleno, sobre todo documentación entregada sin tempo, sin posibilidade de nós que non temos dedicación exclusiva, de onde se saca o tempo? Os que teñen dedicación exclusiva dedicanse a eso, pero non se pode presentar documentación no mesmo acto de celebración dos consellos de administración. O sea, a sensación que nos queda a todos os conselleiros é que non pintamos nada. Vamos ali a cumprir un expediente, hai que nombrar tantos por a cual, nos tocan non sei que, pero logo ti vas aí, asistes e xa está. Podes protestar ou decir que non estás de acordo, pero non ten ningún sentido.
Cando é unha empresa, estamos diante dunha empresa, non estamos diante dun órgano político, do que se trata de gestionar mellor esa empresa, non? Na que todos os conselleiros teñan participación en as decisións, que as decisións se tomen consensuadamente e buscando sempre o mellor para o beneficio da empresa e, consecuentemente, na empresa pública, para o beneficio de todos os artexanos, non? Estamos tamén de acordo en que Sumarte xestione os tributos do Concello. O sea, cando moitas veces salió aquí no pleno de que pagamos a Diputación o 5%, de que é unha cantidade bastante apreciable, o sea, non é unanimidade, non? E nós tamén protestamos de que o asunto foi o mesmo, sobre todo en temas medioambientais, dos eólicos, que se queda por 5% de recaudación dos eólicos, e logo saca líneas como para comprar ou lugar avións para cousas que os concellos non necesitan, ¿no? Porque están xa un pouco orientadas á súa política, ¿no? Entonces, eso tamén o podía facer, ¿no? A respecto da compatibilidade dos xerentes, sempre que non lle quite tempo de dedicación, hai dúas cousas que nos constan. A primeira, supoñemos que será o noso tempo libre de vacacións, que é ese voluntariado que fai en países creo que de Sudamérica, no que estamos absolutamente de acordo e aplaudimos, ¿no? O sea, esa axuda que necesitan moitas veces para esa xestión de agua en esos países, é necesario colaborar con eles, con esos fondos de cooperación que axude técnicamente en cousas que, bueno, que ainda mellor non dominan ou que non teñen medios e que pode ir ali a que disfruten das súas experiencias e nos parece encomiable. Entonces, eso, por suposto, que queremos que o siga facendo, ¿no? E logo a outra que é a de, creo que son clases na universidade. A mí me tocou directamente, porque eu tamén traballando no meu traballo, a medio Fregán, que non é na administración exactamente, pero sí un organismo privado formado por organizaciones públicas, ¿no? Que son os concellos. E daba clase. E me declararon incompatible. Decían que non podía cobrar dos soldos da administración. E eu non estaba de acordo. Eu penso que para formar aceitadamente os estudantes non se require solamente o menos xente que está apartada do mundo laboral e non pode compartir unha experiencia de que está pasando ahora no mundo, iba a decir real, pois sí, no mundo real, e non apartado no ambiente educativo sin poder compartir esta experiencia. Entón, a mí me parece moi interesante que xente que está traballando ahora no mundo real poda transmitir que está pasando realmente en ese mundo real, ¿no? Entón, a mí me parece interesante. Por eso, tanto dimitir, pedir a dimisión, que levamos, canto tempo levamos escoitando que dimita. Entón, entrar en ese xogo, o sea, ten que ser para algo concreto, determinado e grave. Entón, non queremos pedir esa dimisión, por lo tanto, non podemos votar a favor, pero sí que estamos moi de acordo con cosas que se dicen, entón, o que vamos a facer é absternos. Gracias. Bueno, antes de nada, quisiera poner de manifiesto que la moción que se presenta, por parte, en este caso, del portavoz del Partido Socialista, destacar un poco la falta de conocimiento del papel que le corresponde como miembro en el Consejo de Administración de la empresa Sumarte. Me explico. Pues no es de recibo que se presente una moción dirigida, en este caso, a menoscabar y criticar el papel de un contratado laboral, aunque sea directivo, que es el caso, en este caso, del director gerente, sin que en esta persona pueda decir nada en su defensa. Se entiende perfectamente que en el juego político se pueda pedir los ceses de los que tenemos la capacidad de que puedan intervenir en este pleno, pero no se entiende que se exprese de esta forma en contra de un trabajador al servicio, precisamente, del Consejo de Administración, que es la empresa Sumarte, de la que, por supuesto, en este caso, usted es consejero.
un trabajador subordinado que no tiene oportunidad ninguna de defenderse de un ataque público como está sufriendo. Siguiendo precisamente con esa condición de consejero, que usted parece, en este caso, no querer dignificar, más al contrario, de atacar directamente a la empresa Sumarte, oiga, los consejeros, y Raúl, y le agradezco la intervención, porque realmente es una intervención que es la propia realidad de cómo funciona, los consejeros son consejeros todos iguales. Cuando se está en un consejo de administración de Sumarte, no hay consejeros del gobierno ni consejeros de la oposición. Una empresa municipal de servicio, los consejeros somos todos iguales. ¿Qué pasa? Ahora se está utilizando, en este caso, para hacer política, porque efectivamente ahí vienen las elecciones, pues yo creo que esta moción muestra el escaso conocimiento del papel de un consejero, en este caso, en una empresa pública. Así, esto es pretender una y otra vez llevar al seno del Consejo de Administración de Sumarte las posiciones políticas partidistas de cada uno, donde, oye, lo que hay que llevar las posiciones partidistas, en este caso, son a los plenos municipales. También hay que decirle que, a pesar de algunas expresiones a lo que usted creemos que esto es más un ataque político, por realmente preocuparle por la gestión de Sumarte, ¿no? La moción solicita al grupo de gobierno el cese del gerente de la empresa pública, pero es que el grupo de gobierno no puede hacer eso. Hoy, si se aprueba esta moción, no tiene ningún efecto práctico, no tiene ningún efecto resolutivo. Y muchas veces tampoco, ni es el propio Consejo de Administración, ya que esto no es un nombramiento político, por mucho que lo quieran decir. Se trata de un directivo contratado con un periodo de 5 años, tiene un contrato de 5 años. Renovables, por supuesto, que después de un proceso selectivo abierto en concurrencia competitiva, que esto sí que lo podría pedir el portavoz, en el caso representando al Consejo de Administración de Sumarte, lo que podría pedir es el despido del trabajador. No se puede pedir el cese. Esto no es un cese. Pidan, oye, solicitamos despedir, en este caso, al director gerente. Claro, para despedir a un trabajador tiene que estar motivado, las causas concretas y objetivas, y que, oye, soporten esta propuesta de despido, y el Consejo de Administración tendrá que después despedirlo y, en este caso, darle la indemnización que le corresponda. El Grupo Municipal Socialista lleva muchos años, en este caso, advirtiendo de la nula capacidad de gestión, se necesita personas experimentadas, incapacidad de la gestión. Pero esto, ¿por qué no lo dice en el Consejo de Administración? ¿Por qué no lo dice en la Junta General? Lo trae aquí al Pleno cuando tampoco el Pleno es competente. El plan de igualdad, por supuesto, es uno de los campos de batalla preferida. En este caso, el portavoz del PSOE. Pero hay que recordarle en varias ocasiones, Sumarte no alcanza la cantidad de 50 trabajadores. No la alcanza. Es decir, no obstante, sí que nos hemos adherido al plan municipal del concello. Y, efectivamente, ya se ha dado la orden para que se haga el plan de igualdad, en este caso de Sumarte. Críticas por todos los lados. Mira, no me llega. Critica el tema de la cooperativa energética. Joder, pues no es un servicio municipal. Bueno, Martín. Mire, vamos a empezar por unha cousa. Sería desexable que nun debate entre grupos políticos vostede debatise coa súa posición, nunca que lle escribe o propio xerente de Sumarte. Porque é increíble ter que ler estas cousas nun debate como este. Que teña vostede que ler un papel para poñer a súa posición encima da mesa é lamentable. E logo, expresar cuestións que vostede dá a sensación, por lo menos asesórese, que ten un secretario aí, pode asesorarse, para decirte que sí que existe a figura de desestimento por parte do Consello de Administración para votar a un empregado de alta dirección, que non é un empregado, non é un funcionario, non é un empregado, é un representante de alta dirección, e sí que existe esa figura. Entérese, ou pensa que eu non me informo cada vez que falo de algo. Existe a figura do desistimento para votar unha persoa de alta dirección como o xerente dunha empresa pública. Claro que existe, sí que existe. Entonces,
que vostedes non queren ver que existe unha capacidade e unha ineficacia absoluta por parte da xestión que fai o xerente. Mire, igual que lle dixen en moitas ocasións que o señor Campana era un magnífico asesor do grupo de goberno, porque na materia de fondos europeos aí facía unha magnífica xestión, o dixen aquí públicamente en moitas ocasións, como xerente un auténtico desastre. Un auténtico desastre, porque nin sabe xestionar unha empresa, nin quere tampouco, porque non está nunca. Non está nunca, señor alcalde, o sabemos todos. O sabemos todos os que estamos aquí, que o xerente se dedica a outras cousas. E por iso, a mí me parece moi ben o que dice Raúl, pero un xerente dunha empresa pública como o Sumarte, da importancia que ten, cobrando máis de 55.000 euros ao ano, non merece que teña dedicación total á empresa que está dirixindo. E non ter que estar pasando tempo en cursos e dando clases. Non creo que non creen vostedes que sería máis que suficiente e necesario para unha empresa como Sumarte, que vostede, por certo, leva moitos anos pedindo cando se pon en marcha o tema da xestión da comunidade enerxética e non se fai absolutamente nada. Absolutamente nada. Que cando vimos aquí os consellos de administración, porque o alcalde dice aquí nunca ven a preguntar continuamente. E non se me contesta nada, absolutamente nada. Se pediu aquí públicamente en todos os consellos de administración e xuntas cando se nos iba a presentar o PERTE da auga. A día de hoxe, que xa está a punto de rematar, os grupos da oposición non tuvemos ningún mail dicindo cal era o PERTE da auga. O plan de igualdade dicen vostedes que se van a adherir. Poderon adherirse ao plan de igualdade da Coca-Cola. Hai que facer un documento. Fai 6 meses lle dixemos, face de un, porque o tuveron que retirar, porque nin tan sequera os planes de igualdade se negocian cos sindicatos. E se pode facer, simplemente hai que chamar os sindicatos máis representativos, sentarse con eles, facer un plan de igualdade que recolle as medidas que teñen que aplicarse na empresa Sumarte, non no Concello de Arteixo. Pero é unha auténtica barbaridade o que vostedes queren facer. E lle decimos e non fan absolutamente nada. E lle preguntamos polas bolsas de emprego e resulta que hai unha bolsa de emprego que é para barrendeiros e operarios. Que ahora dicen, antes decían que acababa no ano 2027. Pero ahora dicen que acaba no ano 2025, porque eu teño documentación de todo o que estou dicindo. Pero é que o proceso nos deron conta de que estaba en marcha tamén no ano 2025. Canto tempo estuvo en vigor? Por que deixou de estar en vigor esa bolsa de emprego, señor alcalde? E se ten que facer outra. Non me deron explicacións, o pedín aquí en numerosas ocasións. Entonces, se vostedes non avanzan, porque os traballadores da auga non saben nin o que teñen que facer. Os barrendeiros teñen unha coordinación daquela maneira. Non avanzamos noutros servicios. Teñen que desgajar, porque a idea inicial, e vostede o dixo en moitas ocasións, era que o lixo pasara a Sumarte. Pero agora non. Agora desgajamos o servicio do lixo, temos parte en Sumarte e parte no Concello. Eu creo que vamos como pollos sin cabeza, eso sí. O único que pode dicirse así que funciona ben, pero non necesitamos unha empresa como Sumarte, é esos cursos que dá a Escola Ecológica, que poden ser agradables para o público en xeral, que pode ir a aprender como unha universidade destas do pueblo, así, para aprender 4 cousas. Que me pode parecer ben outra, pero non necesitábamos todo isto. Porque dá a sensación de que se xoga coa empresa non a xerencial e a dar o mellor servicio posible, senón ao xogueciño do xerente. Esa é a realidade. Entonces, nós que decimos que debería haber un xerente con moita experiencia en xestionar empresas deste estilo, de servicios. Para que? Para poñer en marcha todas estas cuestións que necesita o Concello de Arteixo. E o xerente non o está facendo. E ao mesmo tempo vostedes dan compatibilidade para que falte aquí todo o día non este traballando, cobrando un auténtico pastizal. Entonces, eu volvo a repetir, foron moitos meses pedindo cousas, pedindo documentación, tardaron 6 meses en darme hasta un personigrama, non me dan contestación absolutamente a nada que pido, home, o último paso é pedir a dimisión, digo eu. Sí. Bueno, reiterar que nos imos a estar porque isto a dimisión, CS, despido, como se lle queira sonar, son nos algo que ao final é unha cantinela sin contido que acaba sendo un chiste. Pero que non se confunda, porque a non nos parece que esta moción é moi asentada e alegramos que se presentara. É unha moción moi útil, como toque de atención, porque xa está ben, xa estamos chegando a un punto que se precisa un toque de atención e que, oigan, isto non está funcionando como debería funcionar. Temos que incrementar a capacidade real de actuación do Consello de Administración, porque, efectivamente, vamos ao Consello de Administración e nos sentimos que estamos aquí sentados e que se nos dá todo feito, sin debater previamente, sin considerar as cousas que son mellores ou peores, etc.
Entonces, hai que aumentar a transparencia, hai que aumentar a documentación en tempo e prazo, hai que informarnos máis sobre as contratacións que nos dan para ser presentadas, hai que cumprir con todas as obrigas laborais e hai que ter sí a seriedade en outros temas como isto da cooperativa, que efectivamente a legislación aí está moi cambiante e se están encontrando eivas no camiño, pero bueno, xa lle vale, porque levamos, non sei, creo que levamos toda a legislatura con isto, xa debería estar funcionando. Ahora parece que se busca outro sistema de autoconsumo, pero bueno, xa fai 3 anos teñamos que ter isto funcionando, xa pasou, ademais incluso a época en que era non se podía soportar ese precio de electricidade, ahora está un pouco mellor, o sea, cambia o mundo, non entre tanto, non? Entón, insisto, toque de atención duro e severo. Isto non pode seguir así. Os consellos de administración teñen que ser o que deben de ser, non? Por lo tanto, estamos moi de acordo con que se presentara esta moción, que nos parece moi útil, apoyamos todos os seus argumentos, pero, bueno, non estamos tan de acordo con que desde o minuto 1 de dimisión cese o que sexa. Por iso nos imos a estar. Grazas. Oye, cuando se le está atacando, en este caso, en el pleno municipal a una persona, yo hablo con la persona y, por supuesto, me da un argumentario campana. Y ahora, pues voy a hacer un argumentario en positivo. Mira, el servicio de aguas está respondiendo a unos retos sin precedentes en el consumo, habiendo desarrollado y puesto en marcha algunas de las iniciativas más importantes del abastecimiento doméstico e industrial, así como la ampliación de la red capilar para llegar con los servicios de agua hasta el último rincón de Arteixo. En este sentido, también se ha conseguido la potabilización integral del agua. Se ha realizado un esfuerzo sin precedente, como en casi ninguna otra ciudad en Galicia, digitalización, eficiencia y seguridad en el servicio. También, como toda la gestión en marcha, se están consignando unos niveles de garantía y seguridad del abastecimiento equivalentes, en este caso, a la gestión de una gran ciudad. Y con problemas, que hay muchos problemas en la gestión del agua. Muchas dificultades en el problema de la gestión del agua. Es más, para algunas asociaciones nacionales, como puede ser en este caso la Asociación Española de Operadores Públicos de Abastecimiento y Saneamiento, AEOPAS, es una referencia. Para ellos, Arteixo es una referencia, Sumarte es una referencia a la gestión pública del agua. Arteixo y Sumarte son un referente nacional en el proceso de mejora en eficacia, digitalización del agua. En este sentido, hace muy pocas fechas se celebró en Arteixo un importante encuentro nacional sobre digitalización y gobernanza del agua. Los servicios de limpieza viaria, yo no comparto esa visión. Yo creo que esa visión, bueno, lo tendrá que valorar en este caso los vecinos. Se están alcanzando unos niveles de frecuencia e intensidad de los trabajos de limpieza de los aceras y viales que nunca antes se habían conseguido. Se están modernizando los equipos y los procesos, incluso se está integrando, como puede ser también la limpieza de los invernales y las pluviales, con el servicio de aguas. La percepción, en este caso, de los vecinos, de la ciudadanía, no es que se está gestionando mal por parte de Sumarte. En cuanto al servicio de alquiler de bicicletas, Biciarteixo, es un servicio público que tiene solamente la ciudad de La Coruña. Ningún ayuntamiento de nuestra población lo tiene. También, bueno, Martín. Sí. Mire, señor alcalde, vostede sabe, no fondo, sabe que o que estou dicindo teño absolutamente toda a razón e todos os seus compañeros se saben. Non se está silenciando a empresa. E non se están poñendo os mimbres para que esta empresa funcione. Decía Raúl, dende o minuto 1, non. Ano 2022 se creou a empresa. 4 anos. 4 anos, de que funciona a empresa e de que foi nombrado este señor. Por lo tanto, eu creo que non é dende o minuto 1. E aquí se veo moitas veces a poñer encima da mesa os problemas que había. E volvo a repetir, non se dá solución. E non se dá resposta a algunhas cousas porque cando nós estamos encima do personigrama ou estamos encima das bolsas de emprego é por algo, É por algo, porque nós temos moitas dúbidas de que este entrando a xente a dedo, É curioso porque volvemos a ver o que pasou e que denunciamos fai poucos plenos con relación aos procesos. Aquí ahora resulta que para entrar de conductor do servicio de Sumarte hai unha persoa que saca 30 de 30 puntos e curiosamente é o compadre do señor alcalde. Curiosamente. Porque eu non sei que pasa, pero os familiares do Partido Popular sacan unhas notazas en todos os procesos que se presentan. Esa é unha realidade. Entonces,
como non vamos a estar os partidos da oposición preocupados e querer información? Porque non somos parte desa empresa e queremos estar presentes e denunciar aquilo que se fai, non temos ningún problema. E denunciar aquilo que se fai. Por lo tanto, volvo a repetir, eu pedín fai moito tempo o tema das bolsas de emprego. E resulta que se me daban contestacións con as cousas que non correspondían coas outras, estaban vigentes ata outubro de 2027, logo estaban vigentes hasta o 25, pero resulta que se o proceso foi no propio 2025, e curiosamente se crean ora outras novas, e curiosamente ao final te atopas con este tipo de cuestións, que o número 1 da bolsa de emprego de condutores é o compadre do señor alcalde. Esa é a realidade. Por lo tanto, igual vostedes teñen máis que agochar que pedir as responsabilidades e que funcione realmente a empresa Sumarte. Yo, ya llega un momento que ya lo he vivido todo, es los procesos de las bolsas de empleo, bolsas temporales de empleo, temporales, no son puestos ni trabajadores fijos, temporales. Todas las bolsas se han hecho, en este caso, con la participación de funcionarios también del Concello y con procesos selectivos que están ahí. Y que, oye, por cierto, nadie ha impugnado ningún proceso selectivo. Yo, hombre, no lo sé. Yo aquí tengo que escuchar que quiere que hagamos público los trabajadores de la piscina. No sé, ¿habrá alguien del Partido Socialista en la piscina? ¿Habrá alguien en la piscina municipal del Partido Socialista? Del SAF. Quiere que hagamos públicos en Sumarte las trabajadoras del SAF. ¿Habrá alguna representante del Partido Socialista en el SAF? ¿Habrá? Bueno, la basura. Quiere que la basura también sean todos trabajadores municipales. ¿Habrá algún colega, compadre, amigo del portavoz de socialista en la recogida de basura? No, sí, y yo, oye, lo que pido respeto es a toda la gente que se presenta libremente, en este caso, a una bolsa de sustitución, no a un puesto fijo. ¿Usted sabe lo que está queriendo? Está queriendo pasar de una empresa de 40 trabajadores a una empresa de más de 300. 300. Y probablemente con relaciones, vinculaciones, amistades, en el SAF, en la basura, en la piscina. Oiga, es que, mire, según la propuesta de usted, pasaría lo que es a ser Sumarte una empresa con 300 trabajadores. Según la propuesta de usted, superaría a la cantidad de trabajadores, en este caso, del Concello de Arteixo, que estamos en 250. Es decir, entre Sumarte y el Concello de Arteixo tendríamos más de 600 trabajadores. Seríamos la segunda empresa en cantidad de trabajadores de este concello. Oye, por detrás de Inditex. La empresa pública, todo gestión pública. Eso sí, oye, tampoco le vale el gerente. Porque mire, yo en esta moción que no es el momento procedimental de traerlo aquí, pero porque debe ser en el Consejo Sumarte. Oiga, que pida el cese de la empresa Sumarte, bueno, del gerente, director gerente, bueno, pues es normal. Pero lo que no sé es la inquina personal o la maldad que tiene usted de pedir que en el caso de no cesarlo, que se le quite la compatibilidad para ejercer otra actividad laboral, cuando lo único que hace es profesor. Dios mío, Martín, es profesor asociado. No es profesor titular de la universidad, es profesor asociado. Y conforme y comparto lo que ha dicho también Raúl, yo creo que es positivo que un profesor asociado de la Facultad de Caminos, especializado en temas, en este caso, de temas de saneamiento y abastecimiento, con, en este caso, estudios y con grupos internacionales que se está haciendo, yo creo que es positivo. Parteixo. Creo que es positivo, porque me dice, oiga, la dimisión vale, pero bueno, como el juego es revuelto, el niño que después el juego es revuelto, bueno, me quedo el balón, entonces le pego a campana por detrás y le quito que no pueda ser profesor asociado. Profesor asociado, Dios mío, es que da 6 horas a la semana, como mucho, de clase, y el trabajo de campana muchas veces es fines de semana, tardes.
y mucha gente de la que está allí, porque los problemas que existen en la gestión del agua son problemas importantes. Bueno, no hay nada. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? Punto 9. Moción do Grupo Municipal Socialista para unha mellor atención dos nosos maiores e dependentes. O Estatuto de Autonomía de Galicia contempla e establece as competencias de dar asistencia aos nosos maiores que son da Xunta de Galicia, tanto no que se refire ás prazas de residencias de maiores como centros de día, como a atención realizada polo Servicio de Axuda a Domicilio. A lei di que a xestión do SAZ a fan os concellos que poden realizarla por vía directa ou por vía de empresas, como é o caso do noso concello que está xestionado por dúas empresas en dous contratos diferentes. É certo que a Administración Autonómica non aporta a financiación necesaria para dar o servicio e os concellos teñen problemas para conseguir fondos para manter esta axuda a domicilio, pero este non é o caso de Arteixo, que a problemática xurde da mala xestión que exercen as empresas que participan na licitación dos servicios, xerando problemas laborais nas súas traballadoras e deficiencias no servicio que ofrecen aos usuarios cun convenio autonómico obsoleto, condicións precarias, falla de formación, inestabilidade contractual, baixos salarios e incumprimento reiterados dos seus dereitos. Os usuarios tamén sufren esta situación con períodos de espera longos para obter o SAD básico, que é responsabilidade do Concello, e insoportables para obter a dependencia que acumula atrasos de ata 2 anos, o que fai que moitos solicitantes xa non teñan a posibilidade de acceder ao servicio. Dentro do noso grupo levamos moitos anos denunciando como está esta situación e como son incapaces de atallar un sistema que non funciona o que debería de xestionarse con valentía e non con atallos. O Goberno tarda un ano en abrir un expediente disciplinario a unha das empresas despois dos continuados incumprimentos que tiveron o mes pasado, o verano pasado, con 3 empresas en vez de 2, como van a xestionar? Despois de tantos anos de malas experiencias, a única solución posible é xestionar o servicio directamente na empresa pública Sumarte que de todos e todas os cidadáns, cunha plantilla dimensionada, cunha bolsa de emprego que cubra as ausencias, con condicións laborais dignas por encima do convenio actual, que faga que as traballadoras veñan a traballar no noso Concello unha decisión que necesita dun grupo de goberno que vexa a atención dos maiores como prioritaria e non se esconda dicindo que é imposible facelo como se non existisen empresas que traballen con persoal 24/7, 365 días ao ano, entre elas as públicas sanitarias. Con esta municipalización poderíamos darlle unha mellor servicio e estabilidade aos usuarios e tamén de mellores condicións ás traballadoras. Por outra banda, o noso Concello tivo a súa primeira residencia de maiores gracias á inversión altruísta da Fundación Amancio Ortega, pero as prazas son insuficientes para a demanda existente no noso Concello e son numerosos veciños que nos transmiten a súa preocupación por non ter a capacidade de acceder a unha praza por esos maiores tendo que a veces coller prazas ali ao fondo Ourense, moi lonxe das súas vidas. O noso Concello ten a sorte de dispoñer de capacidade de inversión cun elevado orzamento que debera de ser utilizado prioritariamente para darlle mellor calidade de vida á nosa veciñanza. Na oferta de servicios do noso Concello debera de ser prioritario o benestar dos nosos maiores e derivada da situación da residencia existente, o Goberno local, despois de que aprobáramos xa neste pleno mocións para pedir a Xunta de Galicia a construción dunha nova residencia sen ningún tipo de éxito, debemos poñer a disposición solo os nosos recursos económicos para que esta sexa unha realidade no mellor tempo posible. Evidentemente, isto ten que vir con acordo coa Xunta de Galicia que despois tería que xestionala. Por lo tanto, pedimos dentro destas mellores para os nosos maiores incorporar o servicio de axuda a domicilio como prestación da empresa municipal Sumarte e construir unha nova residencia de maiores en Arteixo con fondos municipais. Sí. Ben, hoxe, cando rematemos este pleno, terase falado aquí do servicio de axuda no fogar en as residencias maiores en 3 puntos diferentes. O do servicio de axuda no fogar estamos falando nesta moción e máis nun punto da comisión informativa que precede a este pleno e a residencia maiores que tanto se fala neste punto como no seguinte na moción do Partido Popular. Pero eu penso que ningún destes 3 puntos teñen o obxectivo mellorar a vida dos nosos maiores e dependentes. Nin a licitación do SAF aprobada hoxe en comisión informativa, nin nesta moción do PSOE, nin na seguinte do Partido Popular de Calvelo. Estas dúas mocións últimas tendo como tema a residencia de maiores que é tan necesaria. Xa vai para varios decenios
de anos, evidentemente, que o sistema de axuda no fogar non funciona no noso concello. Van tamén 10 ou 15 empresas que gañaron, ou máis empresas, que gañaron a licitación e non funcionaron e non se deu nin a calidade do servizo, nin as traballadoras poideron dar o mellor de sí, xa que as condicións eran deplorables, quasi explotadas en salarios e dereitos, redundando na súa propia saúde. Xa digo, decenios de anos, decenios de empresas e seguimos igual de mal. Hai algúns anos o servizo o ofrecía unha soa empresa en todo o concello. Vostedes decidiron dividilo en 2 lotes, norte e sur. E agora se vai a dividir estes 2 lotes en 3. E eu digo que na división non estaba a solución do problema, ata tal punto que, bueno, pues unha empresa renunciou incluso a dar o servizo, se penalizou e agora se está estudando a penalización da outra. A división en 3 lotes, como digo, non vai mellorar nada. Vostedes sábeno simplemente que van lucrar a 3 empresas en lugar de 2. Sábeno, pero non lles importa isto. Por todo isto, afirmo que vostedes, señores do goberno local, non queren nin lles importa solucionar o problema que acarrea o SAF. Porque, ademais, vostedes nunca quixeron estudar a municipalización, a única vía pola que o servizo pode dar resultados positivos. O Concello ten que ter o control do servizo de axuda no fogar, porque é un servicio vital e fundamental para a nosa xente de Arteixo, para os nosos maiores e os nosos dependentes. Ben sexa a través de Sumarte ou do propio Concello. O que si voto de menos nesta moción é que haxa un maior diálogo neste tema entre todas as forzas da corporación e menos enfrontamento entre os partidos estatais, que polo visto hoxe demostran, desde o meu punto de vista, puerilidade e non se centran na problemática. Digo isto porque aínda que unha residencia de maiores sí se podería proxectar, construir e xestionar con fondos municipais, e Arteixo podería facer, non é un proceso libre e está condicionado por competencias autonómicas e requisitos de autorización moi estrictos. Os concellos teñen competencias en servicios sociais comunitarios, pero as residencias de maiores encádranse dentro dos servicios sociais especializados que son competencia principal da Xunta de Galiza. E por isto non entendo como se pode facer referencia a que só se fale de fondos públicos. Creo que todos e todas vemos a necesidade que en Arteixo haxa unha nova residencia de maiores, pero non abonda con que o Concello vaya por libre proxecte, porque necesitaría a supervisión do proxecto, construa porque necesitaría permisos alleos ao Concello e porque a xestión é o máis caro de todo isto e precisaríase, ou bueno, estaría ben, a cooperación de outras administracións. Por tanto, sí ou sí, hai que involucrar e solicitar que a Xunta a aprobe, aínda que a Diputación, señor Calvelo, poidese colaborar. A pataleta do PP e de Calvelo é dun infantilismo subido. O PSOE entrega esta moción o día 23 e vostedes rexistren unha similar o 25. Para contrarrestar, claro. Que pataleta é esta dun político, dun alcalde que se supón serio? Vostede sabe que pasaría o mesmo coas residencias pagadas pola Diputación e que a Xunta sería quen tivese a última palabra. A necesidade a ten Arteixo e as competencias as ten a Xunta. Xuntemos as forzas de todas as administracións e solicitemos reunións con elas para iniciar o proceso e o expediente para chegar a bo porto e que Arteixo teña unha segunda residencia de maiores como se merece. Non abonda cos fondos públicos, non abonda cos fondos da Diputación e sí que é moi necesario os permisos da Xunta e tamén os seus fondos. Ben, seguimos falando de competencias, non? Que administracións. Estou de acordo contigo, Surso, cando falas de diálogo e de consenso. Efectivamente, son dous temas moi importantes que estamos totalmente abertos, e vostedes o saben, a propostas
con certa coherencia tamén e con certa responsabilidade para a xestión das mesmas. A preocupación por os maiores en Arteixo, que é o que comentan. Bueno, acabamos de falar a primeira hora da mañá dun contrato que efectivamente temos que seguir mellorando, hai que seguir xestionando, pero non quere dicir que por o que vostedes digan de trasladarlo a Sumarte vai a funcionar mellor. Agora mesmo na proposta que estamos a facer, que estamos a sacar, vamos a sacar o novo contrato de licitación do servicio de axuda no fogar de máis de 12 millóns de euros, e en este caso o que vamos efectivamente a sacalo en 3 lotes. Temos o lote 1, que é da zona norte, no que vai estar o que Pastoriza e Pastoriza Meicende, na zona centro, que vai a ser o lote 2, que é onde vai a estar no centro de Frosell. Tamén atención que como temos os servizos sociais descentralizados en esa zona está Oseiro, Suevos e Morás, e logo tamén temos a zona sur, o lote 3, que está o Arteixo, Armentón, Barrañán, Chamín, Lañas, Larín, Loureda, Monteagudo e Sorrizo. Vais a distribuir desta maneira, e desto tamén efectivamente habrá empresas máis pequeniñas ou non tan pequenas que tamén poidan optar, o sea que realmente calquera empresa poida optar a este servizo. E logo o coste hora, dunha vez que se fixo un estudio moi pormenorizado deste servicio tamén, o coste hora no lote 1 sale a 26,69 euros, no lote 2 sale a 29,47 euros e o lote 3 sale con 26,71 euros. É dicir, estamos falando de un coste hora que aquí en Galicia non sei se chegarán outros municipios con este precio hora. E na actualidade estamos a 20,90 no lote 1 e estamos con 22,50 no lote 2. É dicir, que realmente o incremento si é importante. E logo tamén a ter en conta, que xa falamos anteriormente, a subida que se vai a ter de kilometraxe para as traballadoras, que era unha petición tamén de elas e que incluso o tivemos en conta e se incrementou máis, que de 0,26 se vai a subir a 0,31 euros o kilómetro, que tamén era unha chamada histórica. Por lo tanto, sí que nos preocupa estes servizos, sin duda, porque é o fundamental, é o contrato máis grande que temos no Concello de Arteixo e precisamente para poñer en valor o cuidado das nosas persoas maiores e os nosos dependentes. E logo tamén falamos da residencia, que non se olviden que levamos destinados máis de 6 millóns de euros para 32 prazas, que é un proxecto pioneiro que temos no noso municipio, 8 millóns de euros que temos no noso municipio de Arteixo, que nos podemos xestionar esas 32 prazas, o acceso aos nosos veciños, que non son suficientes, por suposto que non son suficientes. Por iso traemos tamén hoxe aquí unha moción solicitando a outra administración a construcción dese edificio, porque é insostible, o sea, como Concello de Arteixo vamos a soster unha residencia o que é a edificación e logo o mantemento da mesma, se só 32 plazas nos ocasiona 8 millóns de euros e que agora temos unha adenda que a nova xestión se nos incrementa ese custo, o sea, se estábamos a pagar sobre 700, casi 800.000 euros o ano, agora se nos vai incrementar 62.000 euros máis a maiores, o sea, o gasto se incrementa. Polo tanto, e non só iso, porque tamén lles quero recordar os servizos de Concilia que temos, o balneario Concilia, que agora mesmo estamos asumindo tamén o que é toda a reforma do edificio e do que disfrutan os nosos maiores e nenos e dependentes, e tamén o Meicén de Concilia, o sea que aí estamos falando máis tamén de 650.000 euros que temos que soster anualmente para todos os nosos maiores. Por tanto, é redundante, pero é certo, Xurxo, que esta moción non é que nos acordáramos de traer este pleno, trouxémola xa en plenos anteriores tamén pedindo a colaboración á Deputación da Coruña e hoxe a traemos novamente aquí, efectivamente,
E, bueno, a mí non me dá ningunha gracia, Ana e Martín, porque isto non é ningunha broma. Estamos a falar da xestión do noso concello, estamos a falar de datos moi relevantes económicamente para o noso mantemento e nos parece fundamental que a Deputación da Coruña aporte en Arteixo unha infraestructura para os nosos maiores. Gracias. Sí, vamos a ver. Por que se trae esta? Vamos a poñer os puntos sobre as is, porque a xente do común non sabe que nós presentamos esta moción e aos 2 días vostedes presentan a outra. Non é que a traigan por casualidade, o fixeron na vez anterior tamén, e ademais o alcalde xa o dixo en múltiples ocasións. Cada vez que vos traigades unha moción nesse sentido, vou a traer a outra. Non é unha casualidade, por eso nos dá a risa, porque o tema é un pouquiño de risa. Nós o que trouxemos é esta moción precisamente no momento no cual vostedes deciden sacar a licitación o servicio de axuda a domicilio que será aprobado próximamente en Xunta de Goberno local. E nós o decimos porque nós levamos tempo incidindo en que sería moito mellor unha xestión propia por parte dunha empresa que ben dirixida, o tema é que igual non está tan ben dirixida, pero ben dirixida, poderíamos ter un servicio bon de axuda a domicilio. E por que o digo? Digo, porque non é culpa do Concello nin do Partido Popular o que está a suceder durante os últimos 15 ou 20 anos con relación ao servicio de axuda a domicilio, que o collen empresas que están máis dedicadas ao lucro que dar atención aos nosos maiores, que non queren chegar a acordos cos traballadores para ter un convenio digno, que están expulsando a xente deste sector e que para contratar, se fixéramos un análisis da formación que teñen a mitad dos traballadores que van a axuda a domicilio, nos levaríamos a sorpresa de que non cumpren as empresas, non porque non queran, porque non hai persoal a disposición coa titulación pertinente. E por qué? Porque a xente escapa do servicio. Entonces, por moitos lotes que fagan, e do xeito que o fagan, vai a seguir existindo os mesmos problemas, e o problema é que ao final o van a pagar os usuarios, como o ano pasado no Bran, que foi un auténtico desastre. Desastre deixando sin atención a moitísimos usuarios durante moitos días, e tivemos que esperar un ano ata fai un mes ou 2 para que trouxeran aquí as penalidades. Unha empresa que pode volver a participar e levarse o contrato agora que van a vostedes a sacar. Esa é a realidade. Entón, que decimos? Ante esta situación que é moi grave, nos apostaríamos por municipalizala. Por que? Porque poderíamos xestionar a empresa, porque poderíamos ter unha bolsa de emprego, porque poderíamos ter as traballadoras ben tratadas, porque poderíamos ter coches a disposición, porque poderíamos dar un mellor servicio nun servicio esencial que para nós é o máis importante, que é a atención aos nosos maiores e dependentes. Creo que non é, vou repetir, non é nada raro, se está facendo moitos concellos, fan directamente. Nós temos encima a posibilidade de ser un concello con máis capacidade de ter unha empresa pública na cual poderamos ter esa flexibilidade, porque directamente ter 130 traballadoras e contratar persoal para sustituirnos iba a ser moi complicado se fora dende o punto de vista municipal, pero dende unha empresa pública sí, porque se pode ter unha bolsa de emprego sin problema ningún, igual que se ten nos todos os servicios. E logo, con relación á residencia, todos sabemos que evidentemente isto é unha competencia da Xunta de Galicia. Todos lo sabemos, Xurxo. Non hai, e máis, para poñer en funcionamento unha residencia, se non tes autorización da Xunta de Galicia, non a pos, nin un centro de día. Iso é evidente. O sabemos todos. E nós sabemos e creemos que a Xunta de Galicia debera de facer unha residencia no noso concello porque se quedou pequena que hai. E que, ademais, a Xunta de Galicia nin tan sequera fixo a primeira, que a fixo Amancio Ortega, ou a Fundación Amancio Ortega. E, por lo tanto, se a Xunta de Galicia, despois de pedirlle durante tantos anos que fa unha segunda residencia que a financie ela, dice, o que podemos facer, porque o Concello ten capacidade económica. Outros non, por iso ten que entrar a Diputación a colaborar. Rianxo, As Pontes, Órdenes, teñen máis problemas. Non é Arteixo. Vemos quere falar dun Concello que ten 6 millóns de euros de presuposto con relación a un que ten 70. Estamos no mismo. Estamos falando do mismo dun Concello que fai unha casa de baños pública que un concello como o Rianxo. Estamos falando do mismo, señor alcalde. Nós temos capacidade, temos posibilidade de ter terreos e construir esa residencia. Evidentemente, logo ten que entrar a Xunta para o tema da xestión. Que sería un coste? Claro que sería un coste. Eu estou de acordo que é un coste para o concello, pero probablemente unha das necesidades máis importantes que ten o noso concello, moito máis que facer unha casa de baños. Moito máis. Os nosos maiores eu creo que preferirían ter outra residencia de ancianos se non facemos unha enquisa rápida que ter unha casa de baños. Non estando en contra de que haxa unha casa de baños, pero máis importante unha residencia na cual, cando un compañeiro daqui te dice non, teño que mandar a miña mãe porque non temos capacidade de atendela, lle tocou Ourense, porque o temos todos na nosa casa, eso, ou no noso entorno.
Entón, eu volvo a repetir, se a Xunta non a fai, a construción non pode o Concello de Arteixo, coa súa interlocución que ten coa Xunta de Galicia, chegar a un acordo para poder poñernos a construción que non é tanto para o Concello de Arteixo, para que, como dicen vostedes, xa teñen vostedes a parcela, como lle dicen a Diputación, e que a Xunta de Galicia logo a xestione. Hai que pedir a Diputación, pero temos necesidade de nos de pedir a Diputación, que ten que asistir aos concellos pequeños, que Arteixo non pode ter unha residencia porque hai que pedir a Diputación. Estamos de broma. Nunha competencia da Xunta de Galicia. Vostedes o que queren é, como sempre, botar balóns fora. Por qué? Porque non lle queren pedir ao seu partido que asuma as competencias que ten, que foi antes en sanidade, cando falábamos dos médicos de atención primaria, ou en isto que a atención aos nosos maiores que a residencia é unha competencia autonómica. Sí. Evidentemente. A ver, no punto de acordo fálase dos fondos municipais, pero a residencia ten que estar tutelada pola Xunta. Pero non o pon nos puntos de acordo. Eso non se pon. E a verdade é que eu creo que isto de non poñelo, que falar solo dos fondos municipais, non leva a solucionar o problema, porque se vai enfrentar ao Partido Popular. Fagamos porque a residencia sexa un proxecto que camiñe, que vaya para adiante. Por tanto, como tampouco fai a próxima moción. A próxima moción tamén é unha pataleta. Tamén. Sí que é. Porque en realidade falar solo dos fondos municipais é para que enfrentarse ao Partido Popular. Todos o sabemos. E o Partido Popular presenta 2 días despois a esta moción outra moción pataleta para, así non se solucionan os problemas. Por tanto, fondos municipais son necesarios. A Xunta é imprescindible. E por que non pedirlle axuda á Diputación. Por tanto, eu creo que todas as administracións nun tema tan interesante e tan importante son necesarios. E eu sempre o dixen, cando o señor alcalde se enfrentaba á Diputación, sempre lle falei de diálogo e de mesas de traballo conxuntas político-técnicas para solucionar os problemas, porque os enfrentamentos non solucionan problemas. Por tanto, eu creo que fondos municipais sí, Xunta de Galicia evidentemente, porque senón non hai solución, e a Diputación porque non. Por tanto, eu creo que é imprescindible, se queremos unha residencia de maiores, poñer todas as administracións a traballar, e non só con os fondos municipais. Nos vamos a votar a favor tanto esta moción como a seguinte, a pesar de que sabemos que hai un trasfondo político entre os dous partidos que as presentan. Sí, de acordo con Surso, de que efectivamente aquí todas as administracións temos que estar implicadas e temos que ter un diálogo e chegar a un consenso, e ese é o objetivo de todos. É unha necesidade que no Concello de Arteixo teñamos unha residencia. E iso estamos todos de acordo e hai que apostar por iso. E por iso aquí poñemos encima da mesa, que o falaremos no seguinte punto, que o Concello de Arteixo pon a disposición a metade da xestión das prazas municipais, como xa estamos facendo na actualidade, que o vamos a falar no seguinte punto. Por tanto, a implicación das administracións son todas, por iso solicitamos tamén o que é a colaboración e a implicación da Deputación da Coruña. E non é ningunha pateleta, senón que xa anteriormente, en outros plenos municipais, a trouxemos. E o de Martín sí que se parece un anuncio propagandístico en canto ao que é a axuda a domicilio, porque nos retomamos sempre os mesmos debates, o que traemos aquí todos os plenos. E iso é agotador. É dicir, o servizo de axuda no fogar, coñecémolo todo, sabemos como funciona, sabemos que en toda Galicia está na mesma situación,
ti mesmo, Martín, mencionabas o convenio regulador, hai que seguir traballando na mellora do convenio regulador para que os traballadores teñan unhas boas condicións, e aí teñen que estar as patronais e teñen que estar os sindicatos, e mentre eles non chegan a acordos non se vai a facer nada, e dende logo dende aquí apostamos por iso lle dicimos máis de 12 millóns de euros de dotación deste contrato de axuda no fogar para que haxa unhas boas condicións e poida funcionar ben. Vamos a ter un voto de confianza nesta nova modalidade para que os nosos maiores estén ben cuidados e dende aquí un chamamento a todos. Para que este servicio funcione partindo de aquí, teñen que estar en boa predisposición o que son tanto os traballadores como as familias, como as empresas. O falamos máis veces. Se os traballadores están descontentos e non van a traballar, eso perxudica, por suposto, cuidados dos nosos maiores que son os que quedan só na casa sen cuidados. Por lo tanto, vamos a intentar dende aquí apostar por estes 3 lotes, por esta 3 nova reorganización e intentar que isto funcione, pero ten que ser ca axuda de todos, senón non vai a ser posible se ao final vamos a estar debatindo o que dice Raúl, se ao final é un tema de cores políticas. Aquí non estamos falando de cores políticas, estamos a falar de que os nosos maiores e os nosos dependentes estén ben cuidados. Gracias. Xa esquecía que tiñamos o peche. Mire, eu, de verdade, Xurxo, entender que o que presentan uns é política, o que presentan outros é caer no discurso de Carlos Calvelo. Entender que é política presentar que o Concello de Arteixo ante a posibilidade de que faga a residencia da Xunta de Galicia, porque non contesta nin nada tal, que poña os fondos, evidentemente ten que ser sempre coa autorización da Xunta de Galicia, e pensar que iso é política, ou dicir que o SAF ten que estar municipalizado, baixo a empresa Sumarte política, e pedir que abran os centros de saúde de incendiarios pola tarde non é política. Eu creo que ou eso, o que funcionan as áreas de rayos, é política, todo é política, aquí facemos política. Eu nunca criticarei o Bloque por facer política, é o que debe facer política. E nós facemos política, evidentemente. Nós creemos que é importante, dentro das cuestións que poden estar encima da mesa en Arteixo, nun concello que evidentemente ten unha capacidade económica por encima do normal do resto dos concellos de Galicia, moi por encima do resto dos concellos de Galicia, só hai que ver orzamento e cidadanía que vive neste concello. Unha das cuestións que se podría solucionar é ter unha segunda residencia de maiores. Evidentemente hai que facelo sempre co acordo coa Xunta de Galicia, porque sin as súas autorizacións es que non se pode nin facer, non se pode xestionar unha, nin privada tampouco. Tens que ter as autorizacións, evidentemente, da Consellería oportuna, e o servicio de axuda a domicilio que creemos que podría estar moi ben se se xestionase públicamente, porque é un fracaso o que está a suceder ano tras ano con todas as empresas. E ojalá me equivoque, porque está a realidade, pero vai a seguir sendo. Por desgracia, vai a seguir sendo. E, por lo tanto, nos plantexamos isto como medidas políticas, claro que sí. De presión hacia a Xunta de Galicia? Pois claro que sí. Pois claro que sí, porque se o Concello de Arteixo, que está gobernado polo Partido Popular, non é capaz de convencer a Xunta de Galicia que el pon a aportación económica para construir, pero que gestiona a Xunta de Galicia, que non vai a facer? Entonces, facemos política? Sí, estamos moi orgullosos de facer. Bueno, yo no comparto. El Partido Socialista no hace política, hace demagogia. Es demagogia clara, pura y dura. Mirad, esperemos que no, lo decidirán en este caso los vecinos de Arteixo, pero en el 2027, si estuviera gobernando el Partido Socialista, les puedo asegurar, pongo la mano en el fuego, que nunca harían una residencia con fondos municipales. Le están mintiendo, le están pidiendo aquí, en este caso, diciéndole... Probablemente, y es verdad que haya gente que le quieran decir las palabras porque tienen una necesidad y se están aprovechando de esa necesidad, ¿no? Esto, en este caso, se llama ser depredadores políticos. Depredadores políticos, porque van a decir a una persona es, si gobernamos nosotros hacemos una residencia municipal, cuando es mentira, no la van a hacer. ¿Y por qué no la van a hacer? Porque hacer una residencia municipal o una residencia con fondos municipales te cuesta 16 millones de euros. Y hacer una residencia municipal con 16 millones de euros te bloquea el presupuesto de inversión durante 2 o 3 años.
Y habría que dejar de hacer saneamiento, agua. Entonces sí, la gestión de Campana ya sería un desastre. Ya ni reparar ni tapar las averías ni nada. No podríamos hacer sendas, no podríamos hacer humanizaciones, no podríamos gestionar la basura, no podríamos mejorar los centros sociales, no podríamos hacer nada. Y es más, y el portavoz del Partido Socialista lo sabe. Y yo quisiera saber cuántos concellos gobernados por el Partido Socialista y que aún encima tienen necesidades, como puede tener Arteixo, han construido una residencia municipal. Se lo digo, 0. 0. Ahora viene aquí todo. Y está bien, en este caso, que yo creo que también se equivoca, nombrar la casa de baños, diciendo, por supuesto que la gente le dice, si hacer una casa de baños, si hacer una residencia, por supuesto que quieren hacer una residencia. Pero los fondos concedidos, los fondos Next, son única y exclusivamente para hacer, en este caso, actuar en el tema del termalismo en Galicia. No puedes utilizar esos fondos para hacer una residencia. También engaña a la gente y dígale a esa gente. Y gracias a que nosotros hemos presentado un proyecto y nos han dado el 80%, 3 millones de euros de inversión, se pudo recuperar la casa de baños. Y como usted ni lee ni le importa, porque al final lo único que va es a la demagogia, dentro de los acuerdos para que la Fundación Amancio Ortega comprara el complejo balneario, ponía recuperar la casa de aguas. Recuperar la casa de aguas ponía dentro del acuerdo de la Fundación, con una subvención de 3 millones de euros que hemos pedido. A ver, hombre, yo lo vuelvo a decir, yo estoy aquí terminando. Hombre, si hacemos también un debate y le decimos actualmente a la gente, a los vecinos de Arteixo, si prefieren tener una residencia o que desaparezcan todos los políticos de Arteixo, le puedo decir que el 99% van a decir que sí. No, los que cobran más, menos y tal, los que vienen a las asistencias, los que están todo el día insultando, los que están todo el día con un debate barrio bajar, pero lo que no podemos hacer es engañar en este caso, engañar a la gente. Y la casa de baños se hizo gracias a poder conseguir una subvención que era única y exclusivamente para el termalismo, como han pedido otros ayuntamientos. Y luego, va a querer engañar otra vez, va a seguir con la demagogia, con el tema del SAF, porque le interesa. Yo lo pongo aquí, pongo la mano en el fuego, se lo puedo asegurar. Si gobernara el Partido Socialista, nunca el servicio de asistencia a domicilio iba a estar en su Marte. Nunca, porque es mentira y le está engañando. ¿Y cuál es el motivo? 125 trabajadores, por favor. 125 trabajadores que puede tener el servicio de asistencia a domicilio con un ratio de bajas del 30%, 20 y pico, 30%, aunque haya una lista de sustituciones, que pueda haber una lista de sustituciones, la gente, los trabajadores de servicio de asistencia a domicilio no esperan a que los llames. Entonces, el tiempo de reacción de suplir una baja, sea en el ámbito municipal o sea en el ámbito de una empresa municipal, puede ser de varios días. Bueno, no es cierto. Usted tiene... No, sí. No podemos contratar un servicio de asistencia no podemos contratar un servicio de asistencia a domicilio por ETTs. Es que no es. Pero quiere de verdad, quiere trasladarle en este caso y mentirle a las trabajadoras del SAC que lo va a hacer. Lo va a hacer. Yo pongo la mano en el fuego. Hasta hay veces que me gustaría de ver aquí como gobierno, que tiene usted una gran experiencia en gestión, y cómo le dice después a las trabajadoras del SAP, es que no se puede. Bueno, procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? ¿Os parece bien hacer una pausa de 5 minutos? 5 minutos, hombre. Punto 10º da orde do día. Moción do Grupo Municipal Popular para solicitar á Deputación da Coruña a construción dunha residencia maiores no Concello de Arteixo. Bueno, o Estatuto de Autonomía, no seu artigo 27.3, asigna á Comunidade Autónoma competencia exclusiva en materia de asistencia social. Lei 13/2008.
do 3 de decembro de Servicios Sociais de Galicia contempla no seu artigo 3 como obxectivos do Sistema Galego de Servicios Sociais garantir a vida independiente e autonomía personal das persoas en situación de dependencia, así como prever a aparición de calquer situación de dependencia, exclusión, desigualdade ou desprotección. O Goberno da Diputación, o bipartito PSOE-BNG, presentou un proxecto para a construción e posta en funcionamento de 3 residencias para maiores na provincia da Coruña. No mes de novembro de 2023, o Partido Popular do Concello de Arteixo presentou unha moción no Pleno Municipal para solicitar á Diputación que nos orzamentos da Administración Provincial para o 2024 un convenio de cooperación entre o Deputación e o Concello de Arteixo para a redacción dun proxecto básico de construción dun centro residencial de maiores. No mes de febreiro de 2024, o Grupo Popular do Concello de Arteixo presentou unha moción no Pleno Municipal para solicitar tamén á Diputación da Coruña un convenio de cooperación entre a Diputación da Coruña e o Concello de Arteixo para a redacción dun proxecto básico de construción dun centro residencial de maiores na zona norte do noso Concello. A Diputación ten a sorte de dispoñer dunha forte capacidade de inversión e financiación. É o maior orzamento de todas as diputacións de Galicia, cun elevado orzamento e, ademais, a día de hoxe dispoñen dun remanente de máis de 300 millóns de euros, que debería ser utilizado prioritariamente para dar mellor calidade de vida aos veciños, ás veciñas da provincia da Coruña e, por suposto, aos veciños de Arteixo. Arteixo ten unha elevada demanda dos seus veciños, e tamén moitos veciños da área metropolitana da Coruña para poder acceder a unha residencia de maiores. Son moitas as firmas presentadas polos veciños de Arteixo e veciños dos concellos limítrofes da área os que o Concello de Arteixo apoia, polo que solicitamos á Diputación da Coruña que atenda a petición do Concello de Arteixo de iniciar a construción dunha residencia de maiores no noso Concello e que atenda a demanda e a necesidade dos veciños de Arteixo e os veciños tamén dos concellos limítrofes, que son tamén veciños da provincia da Coruña. Por parte do Concello de Arteixo, impulsou e solicitou a Fundación Amancio Ortega a construción dunha residencia de maiores, que queremos agradecer o seu apoio a este proxecto e que supón unha residencia de maiores de 64 prazas no noso Concello. Desas 64 prazas, 32 se fai cargo ao Concello, cun costo aproximado actualmente de máis de 800.000 euros ao ano. Máis de 800.000 euros ao ano. E o Concello de Arteixo financiou cos seus recursos propios nos últimos anos, prácticamente xa está ascendendo a unha cantidad de preto de 8 millóns de euros para garantir que 32 dos nosos veciños poidan ter unha plaza na residencia, en este caso, da Fundación Amancio Ortega. O Concello de Arteixo dá un paso máis para colaborar coa construción dunha residencia de maiores en Arteixo por parte da Diputación de Coruña. Por iso, pon a disposición os terreos municipais situados na zona norte de Arteixo, na parroquia de Pastoriza, parcela con referencia catastral, 3, 4, tal, no paseo de Santuario cunha superficie de máis de 4.000 metros cuadrados. Para facilitar tamén unha maior cooperación e colaboración coa Diputación, unha vez que esta se termine a construción, o Concello de Arteixo comprométese, da mesma maneira que fai ca Xunta de Galicia, o faría tamén ca Diputación, a asumir o custe do 50% de mantemento das prazas das residencias de maiores para tamén garantir que o 50% das prazas desta nova residencia podan ser, en este caso, usadas polos veciños de Arteixo. E actuando da mesma maneira, sen sectarismos, que estamos actuando ca Xunta de Galicia. Por todo isto, o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Arteixo solicita ao Pleno as seguintes propostas de acordo. Primeiro, solicitar á Deputación da Coruña a construción dunha residencia de maiores na zona norte do noso Concello. Segundo, poñer a disposición da Deputación da Coruña a parcela municipal con referencia catastral 34, 8, tal, localizada na Praza da Santuario Pastoriza con unha superficie de 4.012 metros cuadrados para a construción dunha residencia de maiores en Arteixo. E punto terceiro, colaborar coa Deputación da Coruña unha vez construída a residencia, asumindo o Concello de Arteixo o coste de mantemento do 50% das prazas ofertadas, a mesma colaboración que ten o Concello de Arteixo ca Xunta de Galicia.
Para min funciona, entonces, o maquinillo. Vostede acaba de 5 minutos, Yo creo que sí, Sí. Bueno, pois, aló vostede, tiña 3 minutos solo, O sea, mira, dame igual se pasa o tempo, pero eu quero aclarar isto. A mí non me importa que vostede teña 5 minutos. O que pasa é que se non lle controla o tempo a súa portavoz e non se controla vostede o tempo, non mo controle a min. Non mo controle a min. Las dos mociones que presentaste tú, una no, pero la otra le diste ese tiempo. Non veñas agora tanteando o asunto. Ben, cinguíndonos a esta moción. A verdade é que esta moción... Xurxo, espera. Vamos a ponerlo en 0, ¿vale? No, poñeralo en 5. En 5, ¿vale? Pone aí, ¿vale? Ti riste, pero a mí non me fai punto gracia. Empezamos? Ben, xa comecei a falar desta moción no argumento da moción anterior. A verdade é que unha moción que se trae aquí 2 días despois que se presenta outra para contrarrestar, significa que non ven co argumentario preciso para solucionar o problema, se é que realmente o hai, que sí que o hai. Porque a residencia maiores é un tema enorme, é un tema fundamental e importante neste concello como para poñer seriedade no asunto. Bueno, o argumentario que vostedes aplican aquí nesta moción, a verdade é que, bueno, como dixen antes, é pueril, infantil e sempre falando dos mesmos ítems como que hai un remanente de máis de 300 millóns de euros na Diputación. Vostede sabe que isto non é así de todo, porque os 300 millóns que non se gastan están comprometidos con outros concellos, que na provincia da Coruña hai 92, 93 concellos. Por tanto, un pouco de seriedade tamén se lle pide ao señor alcalde. E, ademais, a Diputación ten que traballar cos concellos que teñen menos de 20.000 habitantes. Non sei se se acorda deste tamén asunto. Ben, seguimos co argumentario. Solicitamos á Diputación da Coruña que atenda a petición do Concello de iniciar a construción dunha residencia maior no Concello de Arteixo e que atenda a demanda ás necesidades dos veciños de Arteixo e os veciños dos concellos limítrofes. Pero falou vostede con algún concello limítrofe sobre este asunto? Podería ser que a residencia estivera noutro concello aínda que atender aos nosos veciños. A mí me parece que este argumentario ten moito de fume e pouco de sólido. Porque, bueno, vanse presentar, outra pregunta que lle fago, vanse presentar esta mesma moción nos concellos limítrofes como ten vostedes? E que concellos son eses? A ver, un pouco de seriedade neste asunto. Esta moción, se o PSOE non presentara a moción anterior, esta non viña a pleno. Por tanto, aquí radica un solo obxectivo: non tomarse en serio a residencia de maiores. Pero, bueno, mire, por donde, si votamos a favor a moción anterior porque creemos que a participación do Concello con fondos municipais é importante, aparte de que traía tamén outro punto sobre o SAF, non nos esquezamos del, tamén creemos importante, como xa dixen no argumentario, de que todas as administracións se poñan a traballar arreo neste punto. E, por tanto, aínda que os puntos de acordo fala a solicitar a construción á Diputación dunha residencia, o inicio de todo é sentarse a falar. E por iso imos votar a favor esta moción. Porque é importante, xa non vou dicir que se xixamos a Diputación a construción dunha residencia, senón que o importante é sentarse a falar, sentarse nunha mesa. E como tamén temos que sentarnos a falar nunha mesa coa Xunta de Galicia,
eso é o que se pretende, que todas as administracións traballen conxuntamente. E así poder, bueno, provocar un efecto sinérxico e provocar que a residencia de maiores sexa real e non ficticia, como eu creo que pretende esta moción. Ben, vamos a ver. Vou utilizar as palabras exactas que as que nos trata moitas veces e nos define o Partido Popular. Por que trae esta moción o Partido Popular? Pois porque estamos en época de eleccións municipais e ao mellor xerais. Esa é unha das cousas que vostedes din sempre. Por demagoxia, por populismo. Porque o fan nos concellos do seu partido? Non. Pero, mire, nos concellos do seu partido sí que fan edificios para residencias de maiores. Por exemplo, en Órdenes. Xa yo dixen outra vez que intervín aquí con esta mesma historia. No, a primeira residencia feita nese concello foi feita municipal, con colaboración e autorización da Xunta de Galicia. Municipal. E non me diga que non, porque o indaguei no moito cos meus compañeros que estaban no grupo do Partido Socialista neses anos. E agora ten a segunda residencia coa colaboración e autorización da Xunta de Galicia e da Diputación. Me dejas intervenir, que estou a mi turno de intervención? Ou me vas a poner outros 5 minutos? No. Bueno, pois entonces... Recordaré lo mismo cando hagas tú, ¿vale? Vale, mira, o que non esperaba eu que me faltaba aquí eran a pataleta e as mentiras, que é as segundas definicións pola que traedes esta moción aquí. Pola pataleta, como ben di Xurxo, de que nós traemos un exigindo a Xunta que faga unha residencia de maiores. Que vai facer a Xunta con eses cartos que lle vai a mandar o Goberno do Estado? Máis de 7.200 millóns que van a dar dende o Estado, dende o Goberno do Estado. A parte da Xunta, pode facer unha residencia en Arteixo? Sí. Pode, dígalle a Rueda que invirta en Arteixo e que, ademais, acelere as listas da dependencia, que a xente morre antes de que lle dean a valoración, que son máis de 2 anos de espera. E agora voulle dicir, mire, para que todos os veciños e veciñas de Arteixo sepan, é certo que ante a situación que ten Galicia, que lle faltan máis de 5.000 plazas de residencias de maiores, a Diputación da Coruña decidiu levar adiante un proxecto piloto de 3 residencias en municipios de menos de 20.000 habitantes, co acordo e coa colaboración da Xunta de Galicia. De feito, houve unha roda de prensa de Rueda e do presidente da Diputación anunciando este proxecto. Donde? No rural. Para que? Para que os maiores do noso rural poidan ir a residencias, para axudar as súas familias, para que non se movan do seu entorno e para a creación de postos de traballo no rural. Como van a ser esas residencias? Son residencias de aproximadamente 50 plazas. Como se van a gestionar? Por concesión, con mecanismos de control, como unha comisión de seguimento. Pero, repito, en concellos de menos de 20.000 habitantes. E van a ter unhas tarifas estipuladas pola Diputación da Coruña e a familias que non alcancen ou que non poidan pagar van a recibir subvencións tamén para poder acudir a esas, estar en esas residencias. Pero esta é a realidade que temos. Os veciños e veciñas de Arteixo priorizan isto como un dos problemas, a parte da vivenda, que tamén é outro problema moi gordo, priorizan este problema, queren quedar en Arteixo cando son maiores, estar nunha residencia en Arteixo. Moitos deles nos levan dito a nós e seguramente tamén a vós, moitos deles, que por que non se fixo no hotel balneario de Arteixo, que máis ou menos xa se dedicaba a eso, porque recibía maiores e coidaba deles antes de pechar. E, polo tanto, os veciños decían, por que se lle diu outro uso? Eso, eu cando me preguntan, digo yo, preguntade ao alcalde e ao grupo de goberno, que foron os que decidiron darlle outro uso. Pero podía haber sido ese. Agora, o Concello de Arteixo dice que dispón dunha parcela en Pastoriza. Bueno, pois póñase, séntese con Rueda
e poña a disposición a parcela e que faga dunha vez unha residencia en Arteixo. Que invirta en Arteixo, que é a súa competencia e que vai a recibir fondos do Estado para poder facelo. Que o faga dunha santa vez, porque non fai absolutamente nada máis que recibir o que lle fixo a Fundación Amancio Ortega e poñela nunha concesión para que a gestione unha empresa privada. Eso é o que fixo Rueda, ni máis ni menos, en Arteixo, con respecto aos maiores. E que vai acelerando as listas da valoración, que é unha vergonza esperar máis de 2 anos pola valoración da dependencia. Bueno, será culpa tamén del Concello de Arteixo el retraso en las listas de dependencia. Yo creo que será culpa del Concello también de que la gente enferme. Será culpa del Concello, yo que sé, que... Todo es culpa del Concello, todo. Todo es culpa del Concello. Mire, le voy a decir así claramente, cuando se negoció y cuando tiene unas responsabilidades de gobierno y cuando se negoció con la Fundación Amancio Ortega, nos dijo clarísimamente que tenía que ser un edificio destinado a usos sociales y para el ámbito de la población que fuera desde prácticamente 0 años hasta 65 años. Y lo que la Fundación no iba a hacer es a 50 metros de haber pagado otra residencia, hacer una segunda residencia en Arteixo. Pero bueno, como ustedes nunca tuvieron ninguna responsabilidad de gobierno y nunca les importó nada, pues decir ahí y luego hacer una residencia en el hotel balneario, lo que supone es hacer una residencia de 40 habitaciones. De 40 habitaciones, que no es la necesidad del Concello de Arteixo 40 habitaciones. El Concello de Arteixo tiene una necesidad de hacer una residencia más grande. Y ahora, yo creo que la zona norte de Arteixo, es más, es que lo llevaron ustedes en el programa electoral. Lo llevaron ustedes en el... Es verdad que pintaron una mancha en un suelo rústico. Hasta en eso, bueno, por pintar es lo que quieren. Nosotros no. Nosotros cuando proponemos y cedemos una parcela, es una parcela urbana que puede tener edificabilidad directa al día siguiente. ¿Pero qué pasa? Bueno, vamos a decir, lo vuelvo a decir, la condición por parte de la Fundación Amancio Ortega fue recuperar el balneario para servicios sociales, no para hacer una segunda residencia a 50 metros de la otra. Y creo que el hotel balneario está funcionando bien. El centro concilia chavales y niños de edades. Es un local y unas zonas para los mayores. Ahora se va a hacer un espacio para los jóvenes. Se va a hacer una aula de estudios. Hay, de verdad, por mucho que digan, de verdad, la población de Arteixo va desde las necesidades de 0 años hasta las necesidades de más de 65. Y más, sobre todo, en este caso, cuando la competencia de residencias... Bien, bueno, el discurso de ustedes hace 5 minutos ahora es totalmente distinto. Dijeron que exijámosle a Rueda que es su competencia. Exijámosle a Rueda que es su competencia. Ahora ha cambiado. Ahora ha cambiado. No, es verdad. Ahora, lo que sí que es verdad... Fíjese la diferencia y cuando el Concello de Arteixo hace una propuesta en positivo y una propuesta realista, porque el Concello de Arteixo ofrece los terrenos. La residencia de órdenes, la primera parte, la residencia de órdenes, la primera residencia de órdenes la pagó la Xunta de Galicia. Sí, vale. No es mentira, es verdad. Es que ya nos hablamos de otro tema. La residencia de órdenes, la primera parte la cofinanció la Xunta de Galicia. Ah, bueno, vale. Sí, hombre, no, pero ustedes... Y es una residencia de 40 y pico plazas. Si la pagara sería de la Xunta, es órdenes. Claro, no, ahora van a hacer otra residencia. ¿La mantiene? No entremos en debate, vamos a acabar, por favor. Y ahora la Diputación paga la ampliación de esa residencia. La paga la Diputación íntegramente. A mí, oiga, me cofinancian lo que es la residencia. Y es lo que decía, aquí hay 2 maneras de ver las cosas y sobre todo actuar. Un Arteixo en negativo, PSOE, y un Arteixo en positivo, que también lo comparte en este caso el bloque, que es, oye, buscar la colaboración, Diputación, que puede también colaborar la Diputación. Buscar la colaboración también, en este caso, con la Xunta de Galicia. A ver, porque si fuera positiva diría pedir a las administraciones, Xunta de Galicia y la Diputación, que colaboren en la construcción. Pero usted enfoca una competencia de la Xunta, la enfoca a la Diputación. ¿Eso sí es positivo?
Esos buscaron una guerra sabiendo que la Diputación no está financiando para entidades grandes, que solo lo hace para localidades de 20.000 habitantes como mucho. Usted está mintiendo a la gente descaradamente, sabiendo que es imposible que la Diputación haga algo que no está haciendo. Lo hace con todos los concellos, independientemente de que gobierne. En Rianxo... Martín, venga. Martín. Mire, es que es más, lo digo aquí abiertamente. En mayo del 2027, cuando recupere el gobierno de la Diputación el Partido Popular va a financiar esta residencia. Sí. Estoy completamente, y esto ya está un tema que está hablado. ¿Por qué? Porque ya somos muchos ayuntamientos de la provincia que nos pedimos acoger a este sistema de residencias. Porque este sistema de residencias ni tiene el informe favorable de intervención de la Diputación. Es un sistema de residencias donde iba a ser todo público. Y al final va a ser todo gestión privada. Y donde tenemos que escuchar que son las mejores residencias del mundo mundial. Y si quiere le digo lo que opina la Xunta de Galicia de lo que está haciendo la Diputación. Y aún encima les puedo decir que, oiga, yo quiero ver esas residencias cuando las van a construir. Las quiero ver. Sí, no. Sí. No, hombre, no. ¿Sabe la diferencia que hay, sobre todo cuando se quiere gestionar la Diputación? Que existe una cuestión que se llama, en este caso, convenios y subvenciones nominativas. No lo que tienen que hacer es coger e inventarse un plan de residencias donde, qué casualidad, la primera residencia que se va a hacer, la más guay, es en Aspontes. No, hay necesidades de residencias en demás concellos. Se lo dijo abiertamente y se le dijo también a la Diputación. Hay más necesidades en los concellos. Y lo vuelvo a decir, somos el único ayuntamiento de Galicia que a día de hoy paga el 50% del mantenimiento de las plazas en una residencia pública. Y somos el único ayuntamiento de Galicia que se compromete por escrito, solicitando la financiación, en este caso a la Diputación, a mantener el 50% de las plazas de la residencia de Pastoriza. Que si se hace una residencia de 100 plazas, el concello tendría 50 y que esas 50 plazas aproximadamente van a costar 1.800.000 euros de mantenimiento. No lo hace nadie. ¿Por qué? Porque el compromiso de Arteixo y el compromiso del Partido Popular es, en este caso, ayudar a los vecinos de Arteixo. Lo que hace el Partido Socialista es entrar en demagogia y decirle que sea el concello que haga una residencia, que sea el concello que paga una residencia, porque saben que no lo pueden hacer. Sí, y sí, la Diputación puede porque está haciendo un plan de 3 residencias y que tendrá que ampliar ese plan. Y que nosotros sabemos desde el Partido Popular que ese plan de residencias se va a ampliar a más concellos. Se lo vamos a hablar, sí. Pero es que no es eso, de verdad. Financiando residencias en lugares donde no puede mirar económicamente, en Campiñas, en Ortigueira. Pero usted pedido para Arteixo es un auténtico irresponsable, en el sentido que sabe que la Diputación tendrá que ayudar sobre todo y en este tipo de cuestiones a entidades que no llegan. ¿Puede Arteixo hacerla? ¿Con colaboración de la Sociedad? Claro, es que es así. Venga, vamos a seguir, ¿vale? Por supuesto que lo puede hacer y lo puede hacer dentro de un ámbito de visión metropolitana. Sí, y lo puede hacer. Oiga, como comprenderá, la Xunta de Galicia tiene ya aquí una residencia pública. Hay ayuntamientos de Galicia que no tienen ninguna residencia pública. Es que no la hay. Y la Xunta de Galicia tiene que atender las necesidades de 313 concellos para coger nosotros y pedirle también una segunda residencia. Sí, podemos colaborar.
que da igual. A ver, vamos a seguir. El debate, mira, podemos hablar de un Arteixo en positivo, como hace el Bloque, y podemos hablar de un Arteixo negativo, como hace el PSOE. Sí, Arteixo. Yo lo que estoy ofreciendo es la posibilidad de colaborar, en este que sí, de colaborar, y de solicitar a las distintas administraciones la colaboración de hacer una residencia. ¿Qué es lo que hace el Partido Socialista en negativo? Que la pague el Concello. Que lo pague, ¿eh? Sí, yo le pido algo a la Xunta. Todos los días le pido algo a la Xunta. Totalmente. Es que creo. Creo que se presentó otra moción, no sé si la presentó el Bloque o la presentó el... Es más, es que sí que se presentaron otras mociones por el Bloque del Partido Socialista donde se pidió también a mayores que, en este caso, fuera la Xunta de Galicia quien la financiara. Y nosotros la votamos a favor. Sí. También, perfecto. Pero la diferencia que hay es que en este caso, es que usted presenta una moción demagógica para engañar a los vecinos y diciéndole que sea quien la haga al 100% el Concello, cuando sabe que es mentira, que no la puede hacer. No, claro, vale. Bueno, Xurxo, Raúl. A ver, despois desta discusión, a ver, eu estiven atendendo aquí, non hai nada que indique que vai falar coa Xunta de Galicia, simplemente hai no punto 3 un acordo para colaborar coa Diputación da Coruña para que coste de mantenimento de 50 plazas, a mesma colaboración que ten o Concello coa Xunta. Agora, pero non na seguinte residencia. O sea, pues entonces está mal expresado. Colaborar coa Diputación da Coruña unha vez construída a residencia, asumindo o Concello de Arteixo o coste de mantenimento do 50%, a mesma colaboración que ten o Concello coa Xunta. Agora. Claro, si se hace unha nova residencia, la paga la Diputación, el Concello. Que de verdad, que esto hay que transmitírselo a los vecinos. Lo más complicado, lo más complejo, lo más costoso no es hacer el edificio en sí. Lo más costoso es después hacer el mantenimiento. Estamos hablando que una residencia, una residencia... Estou no meu turno. Vale. Coño, aquí hai que recordar quen está falando. Bueno, da igual. A ver, a historia está sempre no mismo. Cando unhas infraestructuras superan, aínda que sei que Arteixo ten posibles, cando unha infraestructura de construcción ou de mantenimiento supera, digamos, ao que pode facer un concello, aínda que seña por permisos, por titularidades, etcétera, etcétera, por tutelas, porque a Xunta ten que tutelar sí ou sí unha residencia. Por tanto, non debemos obviar nunca a Xunta de Galiza. Pois hai que sentalos nunha mesa. A única administración, se Arteixo ten a necesidade dunha residencia e senta nunha mesa para discutir sobre este tema, a única administración que ao mellor se podería salvar, pero sería a Diputación, porque non ten competencias no asunto. Escoítame, aínda que, sí, xa sabemos que a Diputación de Lugo tamén ten residencias comarcais, etcétera, etcétera, que é unha xestión que habería que mirar. Pero todos sabemos que necesitamos sentarnos Concello, Xunta, polo menos Concello e Xunta, nunha mesa. E se a Diputación lle solicitamos sentarse para colaborar, a tope. Pero o resto son pamplinas. E esta moción, perdona, pero sigo chamando pataleta, unha pola forma en que se presenta e outra polo fondo, polos puntos de acordo que pretende, digamos, contrarrestar a que fixo o PSOE. Isto é así, ni máis ni menos. Non habería que debatir esta moción aquí hoxe se o PSOE non trae a súa. Miren,
Vostede se contradice solo no seu argumento, porque acaba de traer aquí unha moción pedindo a residencia á Diputación da Coruña e acaba no seu argumento de dicir que as residencias que fai a Diputación da Coruña son unha merda. Sí, acabo de dicir aquí. Ya veremos cuando las acaban y cómo están y para qué valen. Pero cuando gobiernen los míos las van a hacer todas y las van a hacer genial. El interventor de la Diputación está en contra de que la Diputación haga estas tres residencias en colaboración con la Xunta y con la autorización de la Xunta. Pero está en contra. Pero cuando gobierne el PP en la Diputación va a estar de acuerdo. Ande, por favor, se está contradicindo no que dice. Porque vostede, como dice Xurxo, esta é unha moción pataleta. E despois, son vostedes uns mentirosos, pero totalmente mentirosos. Queren engañar a xente. Mire, a competencia da Xunta e a Xunta de Galicia non fixo ningunha residencia en Arteixo. Mentira. A fixo o señor Amancio Ortega e lla entregou a Xunta para que a xestione. E vostedes conseguiron un logro, que foi que 32 plazas sean destinadas aos veciños de Arteixo. Consigan que sean a 64. Consígano. Se non queren invertir nun edificio, que vostede dice que facer un edificio non é o máis difícil, acabo de dicir ahora, que é o que lle estamos pedindo nós. Ten unha parcela, faga o edificio, colabore ca Xunta, colabore, como dice Xuxur, se a Diputación quere poñer unha subvención. Faga, pero faga algo, que non está facendo nada, só traer mocións pataletas. Consigan que as 64 plazas sean para os veciños de Arteixo, que eles queren quedar aquí, non queren ir para Orense, nin para Lugo. Aquí va unha veciña falar, expoñer, porque o seu pai morreu en Lugo. E quería que estuvera aquí para velo todos os días. E non podía ir a Lugo porque tiña que traballar. Faga o favor. Non digan mentiras. Saben perfectamente que a Diputación da Coruña fai estas tres residencias como proxecto piloto de momento que non están acabadas, nin feitas, en concellos de menos de 20.000 habitantes, coa colaboración e autorización da Xunta de Galicia e dos concellos. Sábeno perfectamente. Acaba de dicir que necesitamos unha residencia de 100 plazas, que é o que lle vai pedir a Diputación. A Diputación non fai residencias de máis de 50 plazas. Non minta. Non diga cosas que non son verdad. Non minta. Eu antes, cando salín, falei co presidente da Diputación. Non minta. Entonces, faga o favor, pídelle a Rueda, séntese con el, que os cartiños que lle van vir do Estado se inviertan en Arteixo, que faga unha residencia en Arteixo, que non fixo ningunha, e que faga máis cousas polos veciños e veciñas de Arteixo. E se vostede de verdad cree neso que está dicindo, mire, este grupo vais a ter, non lle vai votar en contra, vais a ter, para que vostede se comprometa aquí a sentarse para falar coa Xunta de Galicia e poñerlle a parcela a disposición en Pastoriza para que faga residencia. E para falar con Valentín Formoso, se quere colaborar e se quere dar algunha subvención. Pero non vai a entrar no proxecto que lle diz que está facendo a Diputación, porque vostede sabe que non pode, porque o está facendo en concellos de menos de 20.000 habitantes, no rural da provincia da Coruña, non en concellos que están con un presupuesto moi alto e que superan os 20.000 habitantes. Usted sabe, está aquí vendendo demagogia, como dice usted, populismo e mentiras e pataletas. Seamos serios dunha vez, porque hai un problema grave. E os nosos maiores están sufrindo. E queren, os fillos teñen que traballar, non poden facerse cargo e teñen que metelos nun sitio que este á beira da súa casa, non na provincia de Ourense ou de Lugo. Aquí hai 32 plazas máis cubertas con xente de fora de aquí. Pois a Xunta, que xa non é, mire, non cabe na cabeza de nadie que aquí manden xente de Ourense que de Arteixo marche por Ourense. Non cabe na cabeza de nadie. Xa sei, sí. Non, aquí tamén se gastaron minutos canto lles digo a gana. É o único que falo neste pleno. Non cabe na cabeza de nadie, señor alcalde. Que cambien de sistema, que permanezcan a prioridade da cercanía, da localización, de onde viven as familias e onde vivía o residente. Que os residentes que van a residencias de Ourense tuveron que cambiar o padrón, poñerse en Ourense, cando tuveron que vir para Arteixo houve que facer malabares, E, bueno, non vou decir aquí como vieron algúns, porque me vou a calar a boca, que conozco bastante máis do que usted lle parece. Permítame tamén intervenir a mí e tamén explayarme un pouco en el tiempo. Estamos hablando de área metropolitana. Ahora, eso sí, una residencia pública, pagada con fondos de la Xunta, vamos a excluir a todos los vecinos del área metropolitana. Todo para nosotros. Está
ese concepto ustedes que tienen ahí de área metropolitana es cuando les conviene. Efectivamente, la residencia la pagó la Fundación Amancio Ortega, pero como pagó otras 12 más a mayores, es que las pagó y las pagó a mayores. Y bienvenido sea. Y ojalá pudiera hacer más. Y ojalá inaugurará una... A ver, hombre, de verdad, Jová, yo de verdad, lo único que pido es intervenir, si no también me voy a alargar. Ahora, de verdad, que diga, quédense ustedes con las 64 plazas. ¿Y qué hacemos con las 32 personas, los 32 usuarios de esa residencia? ¿Los echamos a patadas ahora? No, lo dice usted, quédese usted con las 64 plazas. Oiga, no, porque la propuesta, que es una propuesta completamente realista, es hacer una residencia, una segunda residencia en la zona norte, y que sea una residencia de ámbito metropolitano. Y para garantizar que puedan estar vecinos de Arteixo, el Concello se compromete a cofinanciar el 50% de las plazas como está haciendo aquí. Nosotros no excluimos a nadie. Para mí tiene el mismo derecho a estar próximo a su población, pues un vecino de Culleredo, un vecino de Oleiros, un vecino de Cambria y un vecino de Arteixo. Porque este es el sistema igualitario que se ha implantado aquí en Galicia. Porque por esa regla de 3, entonces solo se van a poder operar en el Choac los que vivan en Coruña. Que me parece indignante que usted, aún encima socialista y progresista, que al final lo que está haciendo es una propuesta totalmente reaccionaria. Hay una residencia aquí para nosotros. No funciona el mundo así. Se está completamente equivocando. Está incorrecto en lo que está funcionando. ¿Y qué es? La propuesta realista. Y oiga, está muy bien que llame al presidente de la Diputación. Está muy bien que llame al presidente de la Diputación. Porque pagamos por convenio. Claro. ¿Sí? ¿Cómo? Lo implanté yo. Para garantizar que tenga la mitad, pero no para pagar todos. A ver, hombre, ¿cómo? Pueden estar. Es que están, Ana, es que están aquí, ¿eh? No manipule usted. Usted lo que está diciendo, por favor, usted lo que está diciendo es que todas las plazas para Arteixo y que pague todo Arteixo, no 800.000 euros al año. 1.600.000. Y aún encima hagan otra residencia pública en la zona norte, con 12-14 millones de euros de presupuesto. Y aún encima ustedes paguen el mantenimiento allí, 2 millones y pico de euros. Mira, Arteixo en positivo. Arteixo en positivo. Propuesta de Arteixo. No, es la propuesta, es nosotros, a ver, la campaña electoral que la harán ustedes van a volver a colocar otra mancha en Pastoriza, en un terreno que nunca se puede urbanizar, diciendo que se haga ahí una residencia. Bueno. No, hombre, pero no es ese. Bueno, vale. Yo continúo, yo no tengo prisa. Pero sí, les da igual. Pero hombre, pero de verdad, yo creo que, lo vuelvo a decir, y se verá ahora en el 27, y se verá también el trabajo que se ha hecho, y se verá también, en este caso, Claro, no, es trabajo constante. Es quien compró la parcela de Pastoriza, Elecciones, Ana, mira, disculpa un momento, tienes que respetar los tiempos y las elecciones, en el argumento que tenemos aquí, en noviembre del año 2023, trajimos esta moción. Febrero del 2024 Inés, trajimos esta la trajisteis moción. después de que nosotros presentamos una. En el 24, después de que nosotros presentamos... Venga, ahora sí que... Tranquilos, dejarme continuar. Vale. Y está muy bien que usted llame aquí en estos momentos al presidente de la Diputación. Está muy bien que lo llame. Y yo creo que cualquier secretario, interventor de la Diputación, se puede hacer tanto lo que es un programa de creación de residencias para concellos de menos de 20.000 como hacer un programa de creación de residencias para un concello de menos de 50.000. Es que lo pueden hacer. No. A ver, lo vuelvo a decir. Yo tengo que seguir, Y le puedo asegurar que es tan fácil, y lo vuelvo a decir, es tan fácil como dentro de lo que es... Mire,
No, hombre, jova, me han interrumpido. Pero a mí me han interrumpido, permitirme que termine. No, óyeme, se ha interrumpido, Yo ahí ya pido también respeto a todos, Ya termino. Oiga, mire, cuando se hace... Sí, cuando se hace... Chema, déjame terminar. Mirad, por favor, dejadme intervenir, dejadme acabar ya. Es cuando se hace un estudio de viabilidad económica de la implantación de un servicio, como es en el caso de la Diputación, sobre el que no tiene competencia, tenía que hacer también lo que es un estudio sobre la demanda existente. Y demandas hay en todas las partes. Y está clarísimo y está totalmente comprobado que existe una demanda muy importante en el entorno del área metropolitana. Y lo mismo que hay dentro de lo que es el entorno del área metropolitana del ámbito de la zona de Santiago. Y lo mismo que hay en el tema de Ferrol. Yo no sé exactamente la demanda que pueda haber, en este caso, en la zona de Órdenes, en la zona de Rianxo, en la zona de eso. Joder, yo vuelvo. Las diputaciones para atender las necesidades de los 93 concellos. No, señor, no, señor, no, señor. Los 93 concellos, los 93 concellos. Bueno, lo vuelvo a decir. No les dan, mira, si hay, y nosotros reivindicamos, y llevamos tiempo reivindicando desde la Diputación, desde el Grupo del Partido Popular, que se hagan planes específicos, en este caso, para atender las necesidades de los concellos pequeños. Un plan de saneamiento, un plan de abastecimiento, un plan de centros, también para los concellos pequeños. Pero no quiere decir que también se olviden de todos los demás concellos, porque tú tienes lo que es una demanda real que hay allí. Ahora, lo vuelvo a decir, por mucho que llame al presidente de la Diputación, el presidente de la Diputación lo sabe. Y se puede hacer exactamente el mismo programa, se puede hacer y se va a hacer el mismo programa en el sentido de que se va a habilitar un sistema de residencias para concellos mayores de 50.000. Y lo vuelvo a decir, y le puedo asegurar que en el mayo del 27, cuando el Partido Popular gobierne y recupere la Diputación, va a hacer la residencia de Arteixo. No, yo no quiero ser presidente, yo no quiero entrar en presidencias, pero le puedo asegurar porque eso se llama equidad y equiparar. Y la ventaja y la realidad, y sobre todo para que vean y que los vecinos, el concello de Arteixo se compromete a seguir pagando sus 32 plazas, a seguir pagando las plazas, el 50% de la residencia de Pastoriza, y que eso puede sumar un coste anual de gasto de 2.400.000 euros y garantizarnos que los vecinos de Arteixo tengan una residencia dentro de lo que es el entorno próximo. Creo que no más. No, pero ya los excedí. Procedemos entonces a votar la moción del Partido Popular solicitando, en este caso, la construcción de una residencia de ancianos a la Diputación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Tenemos... vale. Mirad, continuamos el pleno. Sí. Asuntos de urxencia. Temos como asunto de urxencia a aprobación definitiva do estudio de detalle para o reaxuste de alineacións, o axuste rasantes interiores e a reordenación de volumes en parcelas da fase 2 do Plan Parcial a Zapateira 1, a instancias de Invertia Real Estate, que se ditaminou na comisión informativa que tivo lugar antes do presente pleno. Procedemos entonces a ratificar la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? Vale. Intervencións. Bueno, é que, como non teño nenhuma argumentación tal, supoño que será o que viña antes. Entonces, non hai problema en dar a aprobación porque era un requerimento de unha modificación dos, creo que eran con respecto aos planos digitais, ¿no?, que faltaban e que en este caso pues, hai que aportar. Entonces, voto a favor. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor?
Dación de conta dos decretos e bandos dictados por a Alcaldía Presidencia das Xuntas de Goberno Local. Dase conta das actas da Xunta de Goberno Local celebradas o día 21 de maio e 5 de xuño de 2026, así como dos decretos 1346 a 1688 do ano 2026. E a continuación, rogos e preguntas. Sí, leo as tres preguntas. Vaya por diante, o Atlético Arteixo, vaya por diante en primeira instancia os parabéns a xente do Atlético Arteixo, os artexáns, pola gran campaña feita neste ano. Mas a pregunta vai para o Goberno, pois soubemos que os xogadores do Atlético Arteixo non cobran os seus salarios e que están a reivindicar o seu cobro. Tamén escoitamos que dimitir o presidente, mas non a xunta directiva, e que o clube ten unha débeda de 60 a 80.000 euros que poderían estar negociando co Concello. Por todo iso preguntamos, está o goberno local negociando a débeda do Atlético Arteixo co xunta directivo actual ou con algún intermediario? Son coñecedores no goberno local da situación do clube? Tiveron alguna notificación do clube sobre posibles dimisións? A seguinte pregunta é sobre os socorristas en playas de Arteixo 2026. Como cada ano, no mes de xuño, comezan a traballar nas nosas playas os socorristas que miran por a nosa seguridade antes neste verán. Soubemos estes días e semanas que a comenzar esta campaña 2026 unha nova empresa colle traballadores subrogados dos anos anteriores e de nova contratación, disminuindo os seus emolumentos en casi 300 euros por meses de verán que dura o contrato, ademais de falta material, cubrindo estas necesidades de protección civil, tendo incluso que traer aletas das súas casas ou lancha sen os permisos para sair. Sabemos a maiores que nunha reunión entre traballadores e empresas esta solicitolles axuda para completar a plantilla e que serían incorporados de inmediato, como así foi coas novas contratacións. Por iso preguntamos como está a día de hoxe a negociación cos traballadores das playas, que son os que miran pola seguridade dos e das usuarios das playas de Arteixo, e segundo está o Concello ao tanto de todas estas irregularidades da empresa adxudicataria. E a terceira pregunta é sobre as escaleiras do Campo da Festa. Obsérvase a apertura dunha salida dende o Galo de Ouro até o Campo da Festa mediante a construción dunhas escaleiras, como se observa na foto que se xunta. Por iso preguntamos, están as escaleiras construídas en terreo público? Quen se encargou e pagou esta infraestructura? Foron pedidos os permisos correspondentes para a súa construción? Ben, os rogos que presenta o BNG falan da explotación da barra de bebidas do Festival de Sisalde. Declarouse deserto o expediente número 2 de licencia de ocupación, uso e explotación de barras de bebidas ou comidas que é o Festival de Sisalde. Ante a cercanía das datas, pois o Festival de Sisalde a principios de setembro e a lentitude da administración para volver a licitar, vaise facer cargo o Concello da xestión da barra do Festival de Sisalde, vaise volver a licitar con urxencia este expediente. Tamén temos un rogo que fala da Rúa Outeiro. No Alto de Arteixo, na Rúa Outeiro, xa no seu momento requirimos a instalación dunha valla protectora, obra que xa foi realizada. Agora o problema é a existencia dun tremendo burato co conseguinte perigo para crianzas e persoal en xeral. Por iso rogamos que se actúe sobre este burato e se faga desaparecer. E por último, sobre unhas tubaxes que verten ao río Bolaños. Na parte de atrás dos terreos de Inditex ao carón dos terreos antigos dos bombeiros obsérvanse 3 tubaxes de grande diámetro que verten directamente ao río Bolaños. Por iso rogamos que se nos informe sobre se o Concello é coñecedor destas estruturas, se foi solicitado o permiso de obra correspondente e cal é o motivo da súa instalación. Pedimos tamén información sobre o tipo de verquidos que se realizan a través desas tubaxes e se poden afectar á saúde e salubridade do noso río. Nada máis. Sí, nos presentamos varios rogos, un deles pedindo a renovación dunha marquesina na Queira, no barrio da Queira en Loureda, porque presentamos as fotos, eu sei que pediron xa ano pasado, se les dice que é competencia da Xunta, pero eu creo que iba sendo hora de cambiar esa marquesina que é o que utilizan os nenos para coller o bus.
Logo, con relación ao que está pasando tamén en todos os Braos, sobre todo na zona do estanque do paseo fluvial, aí sabemos todos que hai un problema de que non hai caudal suficiente, baixa moito, e logo non se están controlando os vertidos. Eu creo que había que facer un estudio que está pasando e mirar se está todo separado, pluviais, fecais, ou de onde carajo están aparecendo esos vertidos que fan, como poñía na foto, porque foi outro día paseando, e así o dixen no propio Consello de Administración aquí de Sumarte, de como estaba o río tanto na baixada hacia os colexios como no propio estanque, que estaba completamente blanco. Por lo tanto, o que pedimos é precisamente que se tomen medidas para controlar estes vertidos e que se busquen fórmulas para ter un caudal mínimo para que non existan esos problemas como ano pasado que parecían as aves mortas. Logo pedindo, se anunciaron 2 aparcamentos, un deles na Rúa Sinforiano López, que xa está en marcha, e que no mes pasado trouxemos pedindo algunha cuestión para que se mellorara. Por certo, aí tamén traemos neste que se intenten colocar mellor os contenedores para que a xente non teña que estar no medio da carretera botando a basura, que se busque unha colocación mellor, e que se poña en marcha aquel que tamén se prometeu, que está ao lado da urbanización de Urbis, que tamén se prometeu ali e creo que aí hai moitos vehículos ademais que están aparcando en sitios que non son debidos, e eso se solucionaba con esta instalación que se prometeu por parte do goberno local. Logo preguntamos tamén como fixo o BNG co tema do socorrismo. O ano pasado xa preguntamos por este tema, porque xa houve problemáticas con relación á contratación, que, por certo, vin posteriormente estaba vendo o procedimento de contratación e tamén houve este ano, outra vez volve a aparecer a xiña polo medio ganando a contratación pero non tendo solvencia suficiente. Esta vez non houve que denunciarlo, polo menos o propio Concello xa tal, e ganou unha empresa de tarifa. A realidade é que ano tras ano está indo a peor o servicio, no sentido de que se queixan os traballadores que cada vez están peor tratados, peor pagados, e que teñen cada vez un peor material. Isto é a realidade. Entonces, eu non parei todavía a mirar con un poquinho de tal como están os pregos, que son os que establecen as condicións técnicas. O que sí teño claro, e eu dixen ao alcalde, porque cando lle preguntei isto en xunta de voceiros, creo que está que o día 1 dun contrato de salvamento ten que ser igual que o día último, porque que morre unha persoa pasa o primeiro día igual que o último, e o material é que ten o primeiro día igual que o último. Non é como un contrato de limpieza que ao principio, inda que funcione regular, se pode ir mellorando. O salvamento, o día 1, ten que ter todo o material, todos os instrumentos, o persoal ten que estar equipado. Eu creo que é esencial e, por lo tanto, o que preguntamos é sabemos que sucedeu co persoal contratado no servicio de socorrismo para que aparecese tanto malestar, que amosaron públicamente, se tiñan todos os socorristas o material citado para realizar o seu traballo, porque teñen cada vez peores condicións laborais e salariais os socorristas, non pode o Concello elaborar uns pregos que eviten esta situación e se inspeccionar unha situación ante as denuncias que apareceron. Outro é con respecto á ordenanza de taxis, que ahora vemos que o Concello, despois de estar 2 meses sin contestar as alegacións, dicindo que vai a cambiar todo e que vostedes xa teñen a fórmula secreta para solucionar, ahora falan do servicio que apareceu por parte comarcal, que, por certo, o alcalde sí que está de acordo en que sexa comarcal, que curioso, é o único que está de acordo. Cando ten un problema, aí sí que buscamos unha proposta fora, pero non sabemos cal é a proposta que fixo a Xunta de Galicia e como está articulada. Nos gustaría que explicaran cal vai a ser a solución que aporta o novo sistema para os problemas que fixeron que trouxeran aquí esa ordenanza. Cando vai entrar en vigor esa nova fórmula de xestión que vostedes anuncian nos medios de comunicación que vai a ser comarcal ou simplemente unha cortina de fume para aparcar unha ordenanza que se fixo, como decíamos, ás costas do sector e que vostedes ahora non queren aprobar definitivamente. E logo outra con relación a outras preguntas con relación ao que estaban falando aquí anteriormente Xurxo, que é o que está pasando co Atlético Arteixo, tamén é certo que felicitar que deportivamente lles foi moi ben este ano, pero vou a falar claro, o que nos deberá preocupar nesta casa, na administración, é o que pasa cas escolas deportivas, porque ao final aquí hai unha serie de rapaces, máis de 400, que participan nunhas escolas deportivas que financiamos con cartos de todos, que máis de 50.000 euros que lle damos ao clube, non? Por lo tanto, o que estamos preocupados no Grupo Socialista, porque evidentemente o clube é unha entidade privada e se o primeiro equipo vai mellor ou peor, pois será segundo a xestión que faga a súa directiva, o que nos preocupa é o futuro das escolas deportivas deste clube. Por lo tanto, o que nos lle preguntamos ao grupo de goberno é se se puxeron en contacto co clube, dentro do Concello, se saben cal é a situación na que se atopa o clube, porque aí se fala de moitas cantidades, de débedas de 60.000 ata 100.000 euros, e de cales son as solucións que plantexan dentro do propio clube para darlle saída
a situación que están a vivir, porque nós sí que queremos que, evidentemente, sempre nas fórmulas de legalidade, pois debemos intentar apoiar solucións que den saída a un clube que é histórico para o noso concello e que, como decía, pois dá servicio de escola deportiva a moitos nenos e nenas do noso concello, e creemos que hai que buscar fórmulas para que isto se manteña, non? Creemos que é o esencial e o que nos deberá preocupar como representantes públicos, esas escolas deportivas, e que se intenten solucionar os problemas dentro dos cauces legales para que se manteña esta cuestión, nada máis. Muy bien, pues buenos días. Buenos días, ya casi buenas tardes. Y yo espero contestar, o intentaré contestarla todo, siempre y cuando no me interrumpan, porque si me interrumpan paro de contestar, la verdad es que sí. Vamos a ver, empezando por los socorristas, las preguntas del BNG. Indican en su escrito que la empresa adjudicataria, que fue Forgeser, había subrogado trabajadores de años anteriores y contratado otros nuevos. Eso es falso. Completamente falso. En el pliego de contratación del servicio de salvamento en playas no se indicaba en ningún momento que hubiese trabajadores que deberían ser subrogados, ya que ninguno de los que había trabajado el año anterior había superado los 120 días que te exigen para la subrogación de un año para otro. Por lo tanto, no había esa subrogación. Es más, les explico. O terceiro convenio colectivo de instalacións deportivas e gimnasios da Comunidade Autónoma de Galicia 2023-2026, publicado no Diario de 22 de xuño de 2024, que resulta referencia respecto das obrigas respecto ao personal, establece na súa cláusula 21 a subrogación dos traballadores en activo que estean prestando os seus servicios con unha antigüedade mínima de 120 días. O anterior contrato suscrito polo Concello de Arteixo, que foi a Asproade, con data 10 de xuño de 2025 e por un período temporal desde o 15 de xuño a 15 de setembro de 2025, eso suman 93 días, inferior, polo tanto, aos 120 días que están contemplados no convenio. Debido a esta circunstancia, non resulta obrigatoria que a empresa entrante a subrogación do personal saínte teña que facelo. Por parte da empresa, sin ter la obligación legal de ello, siempre se nos indicó la voluntad de contar con trabajadores del año anterior. Y esto porque presuponían la experiencia que tenían en nuestras playas y dicen, hombre, pues si vosotros nos decís quiénes son, ellos vienen, hablan con ellos, los contratan y tuvieron al menos una reunión con personal del año anterior para comenzar la temporada y acercar posiciones, darse a conocer e indicar las nuevas condiciones salariales. Indican además ustedes que sus emolumentos se verían reducidos en 300 euros con respecto al cobrado del año pasado, circunstancia que también es falsa. Por lo siguiente, en el pliego de contratación se especifica que la empresa adjudicataria ha de remunerar a sus empleados de acuerdo a su catálogo laboral. Y eso pues, lo hizo efectivamente Forgeser. Cumple íntegramente con las condiciones laborales y retributivas establecidas en el cuarto convenio colectivo de instalaciones deportivas y gimnasios de la Comunidad Autónoma de Galicia, convenio negociado por la representación empresarial AISIDEGA, y la representación legal de la UGT, Comisiones Obreras y CIGA, registrado y publicado conforme a la normativa laboral vigente, lo cual se ha respetado por parte de la empresa. O sea, es decir, la empresa ha respetado todo lo del convenio. Pese a ello, antes de comenzar la temporada, la empresa alcanzó un acuerdo con el coordinador, los jefes de playa y los patrones de embarcaciones para pagarles los mismos salarios que tenían el ejercicio anterior, el año anterior. En respuesta a sus preguntas concretas, en cuanto a cómo está la negociación con los trabajadores de las playas, indicarle que este ayuntamiento no tiene que negociar con ellos, puesto que la empresa adjudicataria es la que tiene que negociar. Tiene con todos los requisitos legalmente establecidos y es ella la que tiene que llegar a acuerdos que estime oportunos. De todas formas, y dada la buena predisposición de esta empresa,
se han establecido las comunicaciones oportunas para tratar que se respetasen las condiciones laborales del ejercicio anterior, para que se haya respetado todo lo del ejercicio anterior. En cuanto a las supuestas irregularidades de la empresa a la que usted se refiere, en cuanto a los salarios, recalcar lo enumerado anteriormente. La empresa cumple con lo establecido en el pliego e iba a pagar los salarios que estaban establecidos en el pliego. Pese a todo ello, asumirá el sobrecoste de las nóminas arrastradas por el año anterior. Eso porque no existe ninguna irregularidad. Además, esto lo han hecho voluntariamente la empresa. En cuanto al material, aquí sí que ya les contesto a los dos, en este caso, tanto al PSOE como al bloque. Hablan, en cuanto a las aletas por parte de la empresa, claro, ¿qué pasa? Se solicitó días antes a los responsables de las playas que se remitiesen tallas de las mismas, sin respuesta por su parte, por lo que el día de inicio del servicio obviamente no se disponía de las aletas, por lo que se prestaron las existentes que había en el servicio de emergencias, siendo a día de hoy devueltas todas, puesto que ya consiguieron los números de las aletas y cada uno tiene sus aletas. En cuanto a los permisos para salir con la embarcación, se desconoce de dónde sale esta información, pero también es falsa. La embarcación posee la documentación y el seguro necesario y, de acuerdo con el pliego, se cederá a la empresa para el desarrollo de sus cometidos. Al igual que los patrones, disponen de titulación exigida para su manejo. La moto de agua, esa sí que es propiedad de la empresa y también se ha revisado y tiene la documentación también en regla. Ahora vamos, yo creo que al PSOE prácticamente le he contestado con todo. Ahora me voy a lo de, perdón, al bloque. Ahora me voy a poner con la del PSOE. Y en la del PSOE indican en su escrito que el servicio de salvamento de playas adjudicado a la empresa había problemas varios, por indicarle lo siguiente. En cuanto al comienzo del servicio, indicar que se produjo el día 16, efectivamente. Fue el primer día en que se podía comenzar, debido a que en dicha fecha se firmaba el contrato del servicio. El retraso viene debido a problemas ajenos totalmente a esta empresa, a Forgeser, puesto que la empresa que quedaba de primera, como bien dijo Martín, no pudo acreditar la solvencia técnica. Entonces nosotros lo que queríamos era cuanto antes tener el contrato para eso, por lo que los plazos legales establecidos son los que son y no se podía firmar con la siguiente empresa, que fue la que le tocó, antes del día 16. Y ahora vamos a ver los plazos. O retraso de un día producido no inicio da prestación ben motivado pola incidencia xurídica durante a tramitación do expediente, en concreto na fase da adjudicación, que levou a mesa de contratación a rexeitar a proposta da empresa que inicialmente fora proposta como adjudicataria, é dicir, a Siña Servicios Deportivos SL, e realizar unha nova proposta ao seguinte licitador, en orden de puntuación, que foi Forgeser, que é a actual, con consiguiente retraso que isto supón. En concreto, a mesa de contratación con data 29 de abril do 26 formulou proposta de adjudicación do expediente a prol da empresa Asiña, Servicios Deportivos SL, en cumprimento do establecido no artigo 150.2 da Lei de Contratos e cláusula 14 do PCAP. Saben o que é o PCAP, verdad? O pliego de cláusulas administrativas particulares. Entonces, otorgouse á empresa un plazo de 10 días para achegar a documentación previa á adjudicación que se establece na lei. É un plazo preceptivo. Como consta na ata da mesa levada a cabo días despois, en concreto 12 de maio, a mesa de contratación acordou a exclusión da oferta presentada por Asiña ao entender que esta empresa non acreditou o cumprimento de solvencia técnica mínima establecida nos pregos. Esta decisión motivou unha nova proposta de adjudicación e, conseguintemente, o otorgamento á nova empresa proposta do prazo de achega de 10 días da documentación previa á adjudicación. En cuanto al material, el día 16 las casetas y demás material inventariable cedido por el Concello estaba listo,
siendo entregado a la empresa adjudicataria. Hablo del material que tiene que poner el Concello. Se realizaron los reconocimientos médicos y prevención de riesgos laborales. La ropa es como todos los años. Esa ropa la cede el mecenazgo. Y es de la misma calidad que todos los años anteriores, por lo que no entiendo lo que dicen ustedes de que cada año vamos peor. Y posteriormente, a requerimiento del personal de playas, se le regala, bueno, perdón, no se le regala, se pone un cortavientos y un chándal. Y esto lo pone la empresa sin tener que venir el pliego, lo pone a mayores. Por parte del Departamento de Seguridad se vigila el cumplimiento de lo establecido en el pliego y hasta el día de hoy todo está en orden. En cuanto a las condiciones de trabajo, me voy también a las condiciones de trabajo. O Concello de Arteixo non é partícipe, non pode, nin debe formar parte dos procedimentos de subrogación entre as empresas e os seus traballadores, xa que se trata de competencias alleas ao seu Concello, que só ten a obriga naqueles casos de que a subrogación sexa establecida por lei ou por convenio, de dar cumprimento ás obrigas de comunicación de datos que se establecen no artigo 130 da Lei de Contratos de Sector Público. O prego de cláusulas administrativas que regula o expediente si contempla as obrigas legais da empresa adxudicataria de observar as disposicións vixentes en materia laboral e de seguridade social, e, en especial, o convenio colectivo de aplicación, así como de seguridade e higiene no traballo, e de prevención de riscos laborales, igualdade de trato e non discriminación, cláusula 21 e 22, obrigas que son esenciais e que, en caso de incumplimiento, poden motivar a resolución do contrato. Non consta ningún incumprimento nin obriga das obrigas anteriores por parte da empresa contratada do expediente de socorristas, Forgeser, nin consta incumprimento dos salarios establecidos no convenio colectivo. Calquer mellora das condicións laborales dos traballadores é allea ao Concello, que non pode impoñela. El contrato es vigilado su cumplimiento por el mismo Departamento de Seguridad, trasladando el mismo la totalidad de disposición de la empresa y el cumplimiento íntegro de lo establecido en pliego de condiciones que rigen el mismo. Se han realizado visitas a todos los puestos por parte del jefe de Seguridad Ciudadana del Concello de Arteixo, no siéndole trasladada incidencia alguna, más allá de leves desperfectos, por ejemplo, la caseta del puerto exterior o la sustitución de 2 neveras que no funcionaban correctamente. Por lo demás, no ha recibido queja alguna por parte de los socorristas ni de sus responsables. Yo creo que con esto dejo contestado a los dos. Muchas gracias. Vale, decir que en este... Perdón, me falta lo de los taxis. Me falta... nada. Decir que en este caso hay que agradecer a ambas partes, la empresa adjudicataria, Forgeser, que es una empresa además de Andalucía, que viene por primera vez aquí a Arteixo, y agradecer también vamos a decir así, la negociación por parte del colectivo de socorristas. ¿Vale? A día de hoy, las incidencias de material se han prácticamente, puede haber alguna cosa más específica que tendrán que tratar dentro de lo que es el servicio, y las condiciones laborales son exactamente las mismas que el año pasado. Laborales y económicas, las mismas que el año pasado. ¿Vale? Chema, responde también el tema del taxi. Muchas gracias. Vamos a ver. ¿Cuál es la propuesta de la... Me pregunta el PSOE, ¿cuál es la propuesta de la Xunta y cómo está articulada? La propuesta de la Consellería de la Presidencia, Xunta, Xusticia e Deportes consiste en la constitución dun área territorial de prestación conxunta, un APC, del Servicio de Taxi de Coruña que integrará los concellos de A Coruña, Cambre, Culleredo, Arteixo, por supuesto, y Oleiros, por competir los requisitos legales de continuidad geográfica, interacción recíproca de los servicios de taxi e interés supramunicipal en su ordenación conjunta. ¿Cuál va a ser la solución que aporta el nuevo sistema? Los concellos de Coruña, Arteixo, Cambre, Culleredo y Oleiros son limítrofes y están situados en la provincia de Coruña. Se trata de un espacio continuo y compacto.
La ordenación independiente del servicio de taxi en cada concello provoca limitaciones en su presentación, dificultando su uso más eficiente por parte de las personas usuarias. Estas carencias fueron puestas de manifiesto tanto por los usuarios como por el propio sector profesional del taxi. De hecho, nos hemos reunido nosotros con los taxistas de Arteixo y por unanimidad, repito, por unanimidad, prefieren este sistema, por lo que hemos parado la ordenanza que ya íbamos a aprobar definitivamente, de hecho la íbamos a traer este mes, y por consenso con los propios taxistas, por consenso, que vuelvo a repetir, que fue por unanimidad, la hemos paralizado momentáneamente. La creación de un área de prestación conjunta permitirá homogeneizar las tarifas y las condiciones de servicio, optimizar el aprovechamiento de las licencias municipales, que ya están existentes, mejorar la imagen global del servicio y la atención prestada a residentes y a visitantes, dar respuesta a una demanda expresada por las personas usuarias y por los propios profesionales del taxi. Además, los factores de interacción entre los concellos son numerosos, tales como movilidad cotidiana de la población. Gran parte de los vecinos se desplaza diariamente entre los 5 concellos, por razones laborales, educativas, comerciales, de ocio, etc. Turismo y ocio compartido. Existen polos de atracciones comunes, como son los arenales, los centros comerciales, los cascos históricos, los núcleos residenciales y las conexiones viarias con La Coruña. Infraestructuras viarias que conectan diariamente los 5 concellos. Servicios sanitarios y educativos, así como conexión con el área metropolitana de La Coruña. Demanda de taxis intermunicipal, recorridos habituales de los usuarios que atraviesan con frecuencia más de un término municipal. Otra pregunta es cómo van a entrar en vigor este nuevo sistema que anuncian en los medios. Su creación se efectuará mediante orden del personal titular de la Consellería competente en materia de transportes, de conformidad con lo dispuesto en el artículo 44.4 de la Ley 4/2013 de 30 de mayo. Previamente, la Consellería someterá la correspondiente propuesta a los municipios y entidades incluidas en el ámbito previsto. El acuerdo de inicio del procedimiento para la creación del área de prestación conjunta de La Coruña fue notificada a dichos ayuntamientos, es decir, a estos 5 ayuntamientos, el 26 de junio, concediéndonos 3 meses para pronunciarse, para pronunciarnos, según lo dispuesto en el artículo 49 del Decreto 103/2018. Transcurrido ese plazo, se dará audiencia a organizaciones sindicales y empresariales, a las asociaciones profesionales del taxi, a las asociaciones de consumidores y usuarios que tengan mayor representatividad. Asimismo, se solicitará informe de la Comisión Especial de Transporte Público en Vehículos de Turismo del Consello Galego de Transportes. Creo que también dejo respondido esto. Muchas gracias. Bueno, Inés. Vale, contestas, ¿sí? Las dos preguntas del Atlético Arteixo. Las dos preguntas, sí, tanto del Partido Socialista como del Bloque. En este caso, en cuanto si al gobierno local estaba negociando con el Atlético Arteixo, con la Xunta Directiva ou con algún intermediario, tenemos que decir que o Clube de Arteixo é unha asociación de carácter privado, non? Que isto é importante que sexamos coñecedores todos porque sí que pode confundir aos veciños, as veciñas e os pais ou as familias do clube. E o Concello de Arteixo non está a negociar coa Xunta Directiva nin con ningún outro intermediario posible desa posible débeda que a entidade teña, porque o Concello de Arteixo non temos competencia para a xestión económica dunha entidade deportiva e non debe nin pode actuar sobre a xestión económica de ningunha das 101 entidades deportivas que temos inscritas no Rexistro Municipal de asociacións deportivas. O Concello de Arteixo e concretamente a miña compañeira, a concelleira de Deportes, Puri, está en contacto continuo cas entidades deportivas
E concretamente o pasado 16 de xuño se reuniu precisamente a petición dele interesándose por a situación pois para reunirse co presidente e ca xunta directiva que con quen ten que reunirse realmente pois para informarse da situación do clube, non? E o que se informa é que a xunta directiva vai a seguir con normalidade na xestión do clube polo menos ata a convocatoria das eleccións que serán no ano 2027. A xunta directiva comunica que está traballando a reu para a solución desas posibles débedas que comentan, sobre todo están á esperas dos ingresos de subvención, xa sexan do Concello ou de outras administracións, vale? E tamén están pois en búsqueda e tratando con patrocinios e posibles patrocinadores que poidan colaborar tamén co clube. E o Concello de Arteixo, pois, como xa dicía, non temos coñecemento desa xestión económica, e máis alá do cumprimento da legislación sectorial en materia de subvencións, que eso sí que é a competencia nosa, non? En canto a subvencións que nos sí lle facilitamos. Aí sí que nos sobran, a nivel municipal, nos sobran que non hai débedas, nin ca Seguridade Social, nin ca Axencia Tributaria, nin con Facenda do Estado, nin ca Deputación. Non nos sobra ningunha débeda ao respecto diso. E despois tamén dicir que o clube presentou correctamente todas as contas justificativas das convocatorias de subvencións deportivas durante estes anos. Cabe recordar tamén que o clube no ano 2010, que aínda non estábamos nós, non estaba Carlos Calvelo como alcalde, tiñan unha subvención de 19.900 euros e si a raíz do ano 2011, cando empeza a gobernar o alcalde Carlos Calvelo, se foron incrementando ata a actualidade que dispoñen de, no ano xa 2025, de 52.371 euros. E non só esa subvención, que tamén cabe poñer en valor e comunicalo tamén ás familias e aos veciños, que realmente a entidade, aparte desta subvención, cabe dicir que lle damos un programa de fomento do deporte federado e deportes de equipo de 48.000 euros, bueno, 48.583,86, do programa de eventos deportivos de 2.435,23, o programa de fomento a actividade física saudable de 1.361,93, e a maiores de todos esos gastos temos que imputar, ademais, o que é a bonificación da conta tributaria, vale, que eso ascende a 84.000 euros, o que é o uso da instalación deportiva, e imputarle todos esos gastos de mantemento, que non somos coñecedores moitas veces a familia, porque quen paga a luz, quen paga o combustible, quen fai a conserxería e a limpeza, quen mantén eses terreos, pois todo iso o fai o Concello de Arteixo, aparte da subvención que recibe finalista o que é a asociación. Polo tanto, estamos facendo unha colaboración con ese clube concretamente de 287.658,20 euros. Entón, como xa dicía, é unha entidade privada sin ánimo de lucro e a xestión, pois evidentemente hai unha xunta directiva que é a que... 15 segundos. Dixeche a cantidad 287.000. Efectivamente. Vale. Eso é anual. Anual. Vale. Y... Espera. Surso, tienes que entenderlo. No. Primero, es la subvención que le da directamente el Concello al club son 52.000 euros. Claro, lo que estamos hablando de la otra diferencia de cantidades es lo que son las cesiones y el uso para ellos, luz, conserjería, mantenimiento, agua y todo eso. Gastos a mayores, pero lo que en este caso, que le puede necesitar... Promoción de deporte, tal y tal. La subvención del Concello son 52. E unha pregunta rápida. Queda por parte do Concello algunha subvención por pagarlle ao Atlético Arteixo? Está deste ano un curso. E cando se lle vai pagar? A ver, un rogo a maiores é que se lle axilice o antes posible. En canto justifiquen. Sí. La tienen que justificar. En canto justifiquen a subvención, se procede ao pago. Muchas veces lo que es el pago de las entidades deportivas, cuando acaba la temporada, tienen que justificar con los gastos y eso. Y hay algunas que tardan. Y el 50% de la subvención sí que ya está abonada y anticipada.
van Claro. dúas partes. El 50% está abonada. Ahora le queda el 50% de la otra. ¿Vale? ¿Terminaste con lo del Atlético Arteixo? Vale. Patricia, el tema del Festival de Sisalde. Sí, bo día. Por un lado, o tema da barra de Sisalde quedou deserto neste caso porque a licitadora que se presenta pois non cumplía as técnicas, entón por ese motivo non puido adxudicarse. En este momento estáse licitando outra vez. Hai dúas maneiras de licitar, unha en aberto e outra por un procedimento negociado, pero optamos polo aberto, con lo cual en breve teremos outra vez se se presenta alguén. Teño outra pregunta, a das escaleiras do campo da festa tamén. Entón, aquí o que fixemos... Que? Bueno, como queirades. Aquí o que temos é unha autorización de manial que a 4 anos depositan unha garantía. Ven ser o mismo que nos casos dos vados. Nos vados nos facemos unha cesión e pasan vehículos, e neste caso o que facemos é que a xente pasa andando por unhas escaleiras. Vale. Alberto, ¿tú quieres aclarar más de algo de lo del paso del Gallo de Oro? No. Sí, claro que é un decreto do ano 25, de noviembre do ano 25, que está resuelto. O que pasa é que deberon tardar bastante tempo en executar as obras, porque pasou, claro, de noviembre do 25, busquei a data do decreto, que, bueno, o que chamou a atención foi eso, de que viñera un pouquiño fora de tempo. O sea que... Vale. Alberto, respondes tú tamén en este caso as tubaxes do río Bolaños. A ver, aí había uns tubos inicialmente, 4 tubos en concreto na Avenida da Ponte de 600, que eran os que garantizaban a drenaxe dos terrenos hacia o río, non? Eses tubos tiñan un deterioro bastante importante e 3 deles sustituíense na súa integridade. Desde a carretera, o pase da carretera, hasta todas as parcelas hasta chegar ao río. O único que se fai aquí de cambio, mantense todo, de feito, quen ten que velar pola garantía da calidad da auga e todo eso é Augas de Galicia, informa favorablemente, porque se introduce unha mellora que é bastante importante, que é aumentar o diámetro, non? O cual, cando hai moita afluencia de auga, reduce a velocidade e ocasionas menos daños da entrega da auga ao caudal do río, a canal do río. A parte desas 3 tubaxes, encontraron que na Avenida da Ponte, chegando a Pescanova, había tamén o 4º tubo que non cambiaron porque aparentemente estaba en bo estado e recollía menos augas. Encontraron que está atascado debaixo da Avenida Ponte. Entonces pediron unha seguinte autorización para modificar tamén eso. Eso son deses tubos. O que falta é a integración paisaxística dentro a obra está sin terminar. O que falta é a integración paisaxística dentro do rego, non? Aí hai que facer o pedraplenado que lle corresponde, con vegetación, para que eso non chame tanto a atención e para que quede un poquinho máis integrado no que é no canal do río, non? O resto, o que é a obra civil e puramente técnica está feita, e a outra está ainda en fase. No puede haber vertidos, son pluviales puras y duras. Esas son as augas do nivel freático, a que chove, cando chove que ven dos canalóns, o sea, que son augas pluviales en todas as súas expresións, máis as augas de nivel freático, non? As augas de nivel freático, o sea, ali hai unha zona de fontes que ao facer obras, pois unhas van para as cimentacións, outras, bueno, e hai outras que van a esos tubos. Esos tubos son augas que pasan de ser augas subterráneas a augas superficiales e canalizan ao río. Sí, pasouse de 60 centímetros a 80 centímetros. Sí, de 600 a 800, justo. Y manteniendo el criterio con la autorización de Aguas de Galicia y sobre todo también de acuerdo con el vigilante de Aguas, que
ellos siempre, ya estaba anteriormente, el recubrimiento también con piedra para hacer el filtro para no ser el emboque directo, ¿no? Y luego también utilizan una envolvente de vegetación. Ellos van a mantener y restituir lo que son esos tubos en la misma situación que tenían antes, ahora con un poquito mayor diámetro. Vale, Peque, outeiro. No, eso contesta. Bueno, o outeiro penso que xa está acabado, o rogo eso xa está tapado o burato, non vai haber problema. Confirmo esta mesma mañán taparon o oco que había aí, entonces eso quedou subsanado. Venga, correcto. Eu rogo tamén do PSOE sobre a Marquesina, nada, en breve se vai vamos a facer a renovación. Penso que comentaba a carretera da Xunta, esa carretera é da Diputación, non é da Xunta. Pero nada, non ten nada que ver unha cousa ca outra, En breve vamos a renovar o que é a Marquesina. José, empieza primero por el aparcamiento sinfoniano, ¿vale? Bos días a todos. Bueno, no relativo ao aparcamento, o rogo do PSOE relativo ao rogo pedindo a creación do aparcamento anunciado ao lado da urbanización Urbis, na Avenida Finisterra, evidentemente estamos de acordo co rogo, estamos traballando xa para que eso sea unha realidade, non? Amén disto, creíamos convinte abordar o aparcamento de Sinforiano López de antes, a caído polas obras que estamos a cometer na travesía, vale? Para tratar de habilitar esos espacios de aparcamento e evitar que así as obras da travesía influíran nos espacios habilitados nesa zona. Dentro deste rogo tamén hai unha alusión a que se recolocan os contedores na rúa Sinforiano López para o risco dos peatóns que tal. Entonces, en ese sentido, xa manifestei no pleno anterior que, amén do aparcamento que se fixo en Sinforiano López, nos quedaban certas actuacións que imos facer a través dos distintos contratos de mantementos que temos dos distintos oficios. Un deles era a iluminación do parking, que xa está feito, e outro deles era a nivel urbanístico, garantizar un poquinho máis a seguridade nese entorno. Estos días pasados xa retiraron tamén as luminarias que había na acera de Sinforiano López para fomentar tamén a accesibilidade dentro dese tramo, e acto seguido o que vamos facer é facer as modificacións oportunas nesa acera para habilitar un paso de peóns que transite desde esa acera hasta xusto a base que está habilitada pos contenedores neste momento, e xerar pola parte de atrás deses contenedores tamén unha losa de formigón para que a xente poida cruzar con seguridade e tamén teña un espacio habilitado para depositar a basura dunha forma correcta e sin invadir a vía pública. Entonces, estas materias en breve quedarán resoltas. Procedo tamén a contestar ao rogo pedindo actuacións para garantir a vida e fauna no estanque do Parque de Arteixo. Citar que, se ben é certo, no pleno anterior xa veo algunha alusión acerca duns vertidos próximos á laguna. Seguimos, neste último mes, levamos a cabo tareas de inspección e non comprobamos que houvese novos vertidos nese sentido. Estamos, vixiantes co tema, pero, en principio, non houbo máis afeccións. E no relativo, digamos, a lámina de auga, insisto, xa anticipaba no pleno anterior, que estábamos tratando de baixar esa lámina todo posible para, acto seguido, acometer a limpieza da laguna, dos arrastres de áridos que durante o inverno chegaron á mesma, e todo elo dentro do proxecto Londra. Están neste momento feita a petición de ofertas, estamos esperando que nos las presenten, as empresas que se lle fixo a petición das mesmas tan pronto as presenten, axudicarase o contrato, acometeremos esas labores de sacar da laguna ese depósito de áridos tamén e algunha maleza que existe, vale? Tamén quero aproveitar este momento para indicar que nos próximos días, agora neste momento, dentro da barreira que fai ese esparcemento da auga na laguna, digamos, quitáronse 2 tramos para liberar. Vaise quitar o terceiro, polo que o caudal do auga ainda vai baixar un pouquiño máis. É o que necesitamos agora para poder meter as máquinas tamén. Entonces, vaise a percibir un pouquiño menos de auga tamén nese estanque. A partir de aí limpiaremos, sacaremos eses áridos, esa maleza, volveremos a cerrar esa represa e volverás a inundar e quedará todo en condicións
normales para o desarrollo da flora e da fauna da zona. Nada máis pola miña parte. Gracias. Mira, ya terminamos, no queda... sí que es verdad que los vertidos que van principalmente a la laguna no son vertidos por tema de fallo de saneamiento. Son vertidos que alguna vez han detectado que hay, vamos a decir, la gente echa en los registros de pluviales algo que no debe echar. Imagínate, pues están fregando el suelo y lo echan hacia pluviales, no dándose cuenta que esas pluviales sí que van al río. El otro día, pues las fotografías que un poco, en este caso decía Martín, son principalmente de eso. Indistintamente de que cuando llueve, a lo mejor hay una precipitación ahí sí que puede alguno de los pozos desbordar. Pero en este caso, las fotografías presentadas, y que otra vez pasara, que creo que también las habéis presentado, principalmente es eso, de vertidos, yo creo que algunos inocentes y alguno también malintencionado sobre ese tema. Y luego, lo que sí que se va a hacer ahora, un estudio a corto, medio, largo plazo, para la cuenca del río Bolaños, el saneamiento, renovarla completamente para quitar las pluviales que le van, en este caso, al saneamiento. Es la primera actuación que vamos a hacer de renovación, sobre todo de lo que es ese colector. Y aparte de, bueno, se está mejorando el Rañal, con la renovación estos días del cambio completo de la calderería, y seguramente también se va a hacer un sistema por parte también de limpieza de lo que es el ámbito del río, dentro de lo que es el tema de la vegetación por parte de EME. Bueno, sin más, levantamos la sesión.